Si Teresa di non, sí. Bueno, pois, bo día e saúde a todas e a todos os que estades aquí presentes no Consello da Cultura Galega e a todas as persoas que nos seguides no día de hoxe a través do streaming e en outros momentos cando collades o vídeo desta actividade e lle dediquedes un tempo a mergullarvos no tema. Son Elena Vázquez Endón, a secretaria do Consello da Cultura Galega e, ademais, a coordinadora da sección de Ciencia, Tecnoloxía, Natureza e Sociedade, que é tamén o marco no que se desenvolve, no que se propón esta actividade. Quero empezar simplemente excusando a presenza da presidenta do Consello, que lle encantaría estar aquí, pero hai un motivo que lle impide estar, pero nos desexa que sexa tamén un bo día, probablemente se incorpore posteriormente. E lle vou a ceder a palabra en primeiro lugar a Susana Ballo, a compañeira da sección, que ademais sea tecedora desta actividade, que vai a pasar a presentala e eu direi unhas palabriñas antes de empezar. Moitísimas grazas. Grazas, Elena. Moi bo día a todas e a todos. Eu quero dicir que estou moi emocionada, para mí hoxe é un día importante porque fai pouco que teño a honra de pertencer a esta sección e esta é a primeira xornada das que organizo. Agardo que sexan moitas e que podamos aprender moito destas cuestións, sobre todo no eido do cambio climático. O motivo desta actividade de hoxe, pois podemos velo dende unha perspectiva no tempo. Se miramos 6 meses atrás, Galicia, no verán pasado, rexistrou o verán máis cálido da serie histórica. É dicir, estamos falando dende 1961. Esa temperatura media foi 2 grados por riba do que debería ser habitual para a época do ano. Pero iso ten as súas consecuencias. Non é só que estemos falando de que fai calor, sino que se registraron en Galicia, asociadas a esa vaga de calor, 192 persoas falecidas, 198. Pois, se sumado a eso, vimos un pouquiño máis cerca no tempo, pois podemos ver o tren de borrascas que, dende que comezou o ano, pois non deixou a Galicia prácticamente ningún día sen chuvia. Dende principios de ano ata mediados de febreiro, somente subo un día no que non choveu e somente subo 4 días sen avisos meteorolóxicos en Galicia, pois polo vento, pola chuvia, pola intensidade de precipitacións. Cada vez os fenómenos meteorolóxicos son máis extremos. Xa non fai falta irse a moitos anos, sino que os estamos padecendo a día de hoxe e non fai falta darlle moitas voltas á cabeza para ver que están aí. E isto ten as súas consecuencias. E unha das consecuencias que ten moitos aspectos e moitos ámbitos da nosa vida é na nosa saúde. Sempre soemos decir que o máis importante é a saúde, que mentras teñamos saúde todo vai ben, non? E no noso rango de prioridades o que poñemos sempre primeiro, non? Pero resulta ser que cando o cambio climático nos afecta a saúde, pois é importante abordar esta cuestión. Como nos afecta? En que sentido? Temos precipitacións máis intensas, calor, e isto ten as súas consecuencias. Pois temos máis risco de mortandade e tamén o sufrimos moito máis, é dicir, afecta a nosa actividade cotiá. Por tanto, o poder ver, o poder reflexar o que acontece e como afecta na nosa actividade, na nosa vida diaria, aínda que moitos de nós xa o sabemos e xa o coñecemos, poderlle poñer nome ao que sucede da mans de expertos como temos hoxe aquí é unha oportunidade única. Porque, primeiro, tamén quero agradecer ás persoas que están hoxe aquí, cas súas apretadísimas axendas, facendo un oco para contar no que son especialistas, porque temos aquí hoxe a grandes especialistas na saúde, tanto na saúde física como tamén na saúde psicolóxica. Non podíamos deixar pasar de lado xusto no momento no que estamos, no que cada vez estamos dándolle máis peso a esa saúde mental, deixar de lado a importancia que ten o efecto do cambio climático non só na saúde dos nosos corpos, a física, as enfermidades propiamente ditas, sino tamén esas enfermidades psicolóxicas que están aí e que debemos abordar con total claridade, con total serenidade e tamén debemos saber como debemos facer fronte a elas. Por iso, hoxe aquí, no seo do Consello da Cultura, onde quizáis para Galicia é o seo da divulgación, abordamos este saúde nun clima que cambia. E para iso contamos, como os decía, con grandes ponentes, especialistas no seu campo, como Beatriz Cervella, que é xefa de Servicio de Relacións de Organismos Europeos da EMET,
Dominique Roller, investigador Ramón E. Cajal da Misión Biolóxica de Galicia, Cristina Gómez Román, que é profesora de Departamento de Psicoloxía Social Básica e Metodoloxía da Universidade de Santiago, e Ricardo García Mira, que non chegou, pero farao na próxima hora, catedrático de Psicoloxía Social da Universidade de Vigo. Estou segura de que con todos eles, pois... Da Coruña, perdón. É que vou tirando para casa, como son da Universidade de Vigo, vou tirando para casa. Da Universidade de Coruña, disculpa. Bueno, que estou segura que con todos eles pois, vamos a aprender moito máis e a poder falar entre nós, nos nosos círculos seguro, pois, con moita máis claridade, non, destas cuestións. Dicirvos que isto é un inicio tamén dunha serie de xornadas. Esta de hoxe Saúde nun clima que cambia, pero o próximo 17 de xuño continuaremos con esta serie que será Innovación nun clima que cambia. Aí abordaremos dende o ámbito tecnolóxico con persoas de referencia en Portugal e en outros centros de investigación de España e tamén de Galicia, por suposto, cale a innovación que se está levando a cabo para non só reducir os efectos do cambio climático, sino tamén adaptarnos a ela. Así que, sen máis, Elena, se che parece, pois, damos... damos... Profesora, moitísimas grazas. O profesor Susana. Eu agora quería comentar, bueno, para Susana é un día importante porque é certo que se estrea como membro da sección, entenderedes despois desta presentación e despois de diferente. Como é diferente, pois tamén temos que ser conscientes. Eu quero insistir, e a presentación das relatoras e dos relatores xa fixo moi ben Susana, na gratitude por parte do Consello, porque, ademais, é a primeira actividade neste ano da sección de Ciencias e sabemos que non é inmediato adaptar axendas porque hai que buscar a veces a persoas que están moi ocupadas para organizar estas cuestións, pero logo hai que, sobre todo, convivir con esas axendas e coa súa xenerosidade de estar hoxe aquí como se non tivesen outra cousa que facer e con moita felicidade. Entón, eu, en nome do Consello, quería dar as grazas por estas achegas, poñer en valor que sempre tratamos de que haxa diversidade nos participantes e diversidade nos coñecementos, porque unha das bondades do Consello é ser un punto de encontro. A veces nos movemos pois, nos nosos propios congresos de investigación, nas nosas áreas de coñecemento, pero o clima e a saúde o que nos di é que hai que sacar os muros, non? E hai que traballar colaborativamente e hai que sumar todos os saberes para facer ese saber colectivo e para ter esa saúde que redunda en cada unha e cada un de nós. Así que mil grazas a Beatriz, a Dominique, a Cristina e a Ricardo e, como non, a Susana por este punto de encontro. Insistir que a xente se pode ir conectando, o tema é tan importante que esta xornada non é efémera, non é só o que vivamos hoxe aquí,
que mirarnos os ollos vai a ser importante, pero pode ser o que podamos partillar, logo os vídeos estarán disponibles e entonces seguro que se utilizan tanto en centros de ensino medio como mellor en conversas, como enlaces que partillemos para dicir, oye, a xornada foi moi interesante, é normal que non podeses estar, era un xoves pola mañá, pero como vai haber moitos máis días de choiva, tamén podemos usar o clima para acadar máis coñecementos, non? E se non saímos da casa, pois nos enriquecemos na casa e esas pequenas pingas destos vídeos e destos coñecementos tan ben fornecidos seguro que nos sentan moi ben. Se ela está toda contenta porque está como nacendo na sección, eu estou moi orgullosa e moi agradecida porque estou medio de despedida, porque a miña contribución ao Consello vai rematar precisamente este ano, pero ver como queda a sección tan nutrida e tan saudable, pois tamén é un orgullo. A actividade de xuño seguro que tamén é unha oportunidade. Temos aí uns diálogos interxeracionais que xa gravamos no contexto da física, no contexto da enxeñería e o teremos no contexto da aeronáutica o mes que ven. Non sei se o saben vostedes, pero a primeira enxeñeira aeronáutica de España é unha galega. Entón, tamén misturar estos ingredientes das mulleres na ciencia e partillalo coa xente máis pequena, non vou facer spoiler, agarden o mes que ven, pero haberá un diálogo gravado e, ademais, hai unha empresa aeronáutica tamén situada cerca de Nigrán, que está liderada por unha muller e vai haber unha das primeiras estudantes de Enxeñería Aeronáutica de Ourense. A Universidade de Vigo vai estar representada tamén na sección, non hai ningún problema, porque o bo de Ricardo sea da Universidade da Coruña, que tamén vai a falar, e ese diálogo interxeracional entre as dúas primeiras, que ao mellor son tan impensables, a primeira enxeñeira aeronáutica de España e a primeira rapaza que rematou, bueno, unha das primeiras que rematou, pois eu creo que nos vai a dar tamén que pensar. Así que, bueno, agradecer tamén a todo o persoal do Consello que fai que isto viva hoxe e que tamén perdure. Non se cansen de preguntar, de apuntar ou de partillar o que hoxe imos seguro que aprender e que seguro que vai a revertir na nosa saúde, sobre todo na satisfacción de aplaudir a persoas tan senlleiras que están facendo ciencia e que están pensando ou aquí ou fan con un pé posto a nivel internacional, como é o caso de Bea Arbella, que ademais é unha compañeira do Instituto das Lagoas de Ourense, que sempre o decimos, porque eu creo que os centros de ensino medio tamén nos conforman e os nosos docentes de ensino medio tamén conforman as vocacións e a forma de facer as cousas. Así que moita saúde e moitas preguntas. Moitas grazas. Pasou pa aquí. Vale. Este home. Sí, no. Despois. Ok. Así está ben. Para pasar, simplemente aquí avanzar esta parte, xa está. Moitas grazas. Bueno, pues vamos con Beatriz Herbella. Primeiro, darlle as grazas por estar aquí. Sei que para Beatriz é especialmente a veces complicado estar nestas, sobre todo na divulgación, porque é unha persoa tremendamente ocupada, tamén unha persoa, teño que dicir, tremendamente responsable. Tremendamente responsable. E a verdade é que para min é un gusto que Beatriz este hoxe aquí,
Creo que vai ser moi positiva a súa conferencia. Eu xa tuve o gusto tamén de poder coñecer do que ela fala e demais. Vades, antes de presentar, vou dicir, vades a sentirvos moi reflexados en todo o que ela vai a contar, xa vos lo digo. E por falar dela, un pouco do seu currículum, Beatriz Cervella é licenciada en Ciencias Físicas pola Universidade de Santiago de Compostela. Ten xa 26 anos de experiencia profesional vinculadas á meteoroloxía. Destaca pois a súa creación e desenvolvemento de Meteo Galicia, tanto a elaboración como a presentación de información meteorolóxica tamén na televisión pública de Galicia, por iso quizáis vos sone un pouco máis tamén a súa cara. A súa experiencia tamén en investigación e modelación vinculado ao proxecto MEDEX de Ciclón do Mediterráneo da Organización Meteorolóxica Mundial, ou tamén, por que non dicilo, Bea tamén foi emprendedora e fundou a súa propia empresa meteorolóxica Catro Gotas, onde desenvolvía pronósticos biometeorolóxicos ou aplicacións móviles que interconectaban o tempo e a moda. No 2019 incorpórase á Axencia Estatal de Meteoroloxía, onde exerceu 4 anos como portavoz. En actualidade, traballa na área internacional. Dende ali traballou coa Organización Meteorolóxica Mundial, co Centro Europeo de Predición a Medio Prazo ou co EUMETSAT. E o que resulta máis interesante para este foro, ahora mismo, como coa Organización Mundial en temas relacionados, coa Organización Meteorolóxica Mundial en temas relacionados coa investigación en servizos de saúde e meteoroloxía. Por suposto, sempre se mantivo moi activa con divulgadora. Aquí está o seu esforzo tamén de estar persoal, de estar hoxe aquí. Así que, Bea, cando ti queiras, preguntas, pois, se queredes, ao final, facemos unha rolda de preguntas. Así que, adiante. Graciñas, Bea. Teño que darlle algo? Non, xa está funcionando. Perfecto. Bueno, pois, moitísimas grazas, Susana. Para min é un privilexio estar aquí para poder falar dun tema que é tremendamente interesante. É ben certo que ao longo da miña traxectoria profesional teño tratado temas moi diversos, pero de todos eles o que eu considero máis importante é este, porque como ben dicíades vos, a saúde, a vida vai nos nil. Entón, digamos que o que vou facer é establecer un pouquiño as bases, son a primeira que empeza esta locución, xustamente establecendo pois o máis básico do que despois se van ir desenrolando de xeito moito máis específico e máis axustado. Entón, nese senso, comezamos cunha charla que se titula Saúde e meteoroloxía nun contexto de cambio climático. E claro, como todas as charlas, o primeiro que hai que facer é dar contexto. É xustamente iso que imos facer. Ese contexto fala de cambio climático. Entón, Susana pediume que fixera como un pequeno repaso de que consiste o cambio climático por se aínda hai alguén que non o ten claro de todo. Entón, se facemos caso á Convención Marco das Nacións Unidas, que é o que temos que facerlle caso, a definición de cambio climático está aí escrita. É o cambio de clima atribuído directa ou indirectamente á actividade humana que altera a composición da atmosfera global e que se suma á variabilidade natural do clima observada durante períodos de tempo comparables. Se vos fixades, fala por unha banda dunha contribución humana e por outra banda dunha variabilidade natural. Ben, máis o concreto, que supón ese cambio climático? Pois a ciencia do cambio climático comezou, vou desgranar moi rapidamente, non vos preocupedes, no ano 1824, cando Fourier estableceu unha hipótese que había que despois demostrar, pero el comentou, explicou que pensaba que a atmosfera era quen de reter enerxía infravermella, radiación infravermella que emitía a Terra e que esa retención ia depender da actividade humana. Ben, pois, evidentemente, anos despois, conseguiuse demostrar esa hipótese e foi xustamente en 1856 unha muller, Eunice Newton Foote, que trato de reivindicala en todas as charlas que poido para darlle o seu lugar, porque a día de hoxe case todos os textos atribúese ese descubrimento, esa confirmación desa hipótese a John Tyndall, que ben certo que sí que tamén o demostrou, pero 3 anos despois de Eunice Foote. Eunice Foote o que fixo foi coller 2 tubos, no primeiro estableceu o baleiro e no segundo encheuno de 2 gases de efecto invernadoiro, vapor de auga e dióxido de carbono, expuxos á luz solar e viu como o que tiña os gases de efecto invernadoiro pois
quecíase moito máis. Estaba demostrando pois ese efecto invernadoiro. Ben, entón, que é o que pasa realmente co cambio climático? Chega a radiación do Sol, cando se atopa coa nosa atmosfera, parte dela reflexada, pero grande parte desa radiación entra na Terra, quece a Terra absorbe esa radiación, retena e despois volve a remitila cunha longura de onda máis larga, radiación infravermella, que debería sair ao espacio. Pero que sucede? Que xustamente na nosa atmosfera temos eses gases chamados de efecto invernadoiro que teñen a capacidade de quedarse con parte desa radiación que emite a Terra e volvela a redirixir cara a Terra. É dicir, que esa radiación que nos quentaba e que tiña que sair cara ao espacio, volve á Terra e por eso nos quentamos. Cantos máis gases de efecto invernadoiro temos, máis nos quecemos. É como botar unha manta máis na nosa cama, por dicilo de algún xeito. Gases de efecto invernadoiro, pois temos, por exemplo, vapor de auga, pero se falamos do máis importante, do que nós somos responsables na meirande parte, pois falaríamos do CO2, o dióxido de carbono. Este efecto invernadoiro, por outra banda, é o que fai ou facilita que a Terra teña unha temperatura media que axiliza a creación da vida, porque temos unha temperatura media na Terra en torno aos 15 grados, se non existise a atmosfera, o seu efecto invernadoiro, pois estaríamos falando de menos 18 graus de temperatura media. E moitas veces, que para min resulta como antiintuitivo, resultoume interesante sabelo, cando se analiza a temperatura dun planeta, por exemplo, no noso sistema solar, o mellor non é tan interesante que estea tan próximo ao Sol, senón pensar se ten atmosfera e, ademais, se ten efecto invernadoiro, porque, aínda que estea máis lonxe, co ese efecto invernadoiro, o mellor pode ter temperaturas moito máis elevadas do que intuitivamente nós poderíamos pensar pola súa distancia ao Sol. Ben, entón, falábamos dese principal gas de efecto invernadoiro do que nós somos máis responsables na súa emisión, que era o dióxido de carbono, en liñas xerais, o que quero é mostrarvos unha evolución do contido de dióxido de carbono e de temperatura media da Terra nos últimos 450.000 anos. E fixádevos, as gráficas, azul, vermella, azul é o CO2, a vermella é a temperatura, son moi similares. Hai unha correlación moi significativa entre elas. Pero que sucede? Que dende a Revolución Industrial, dende máis ou menos 1850, temos emitido moitísimos gases de efecto invernadoiro. Fixádevos, eso é unha evolución da gráfica da concentración de CO2 na atmosfera dende os últimos 800.000 anos ata ese non é o nivel actual porque non está actualizado, realmente agora estamos xa nos 420 máis ou menos partes por millón, pero bueno, fixádevos como ese CO2 comezou a incrementarse a partir da Revolución Industrial, a crecer escandalosamente e evidentemente, pois a temperatura vai seguir esa liña. Estamos subindo en temperatura e moito máis que imos seguir, porque en realidade a día de hoxe pódese dicir que a concentración de CO2 que estamos vivindo é territorio inexplorado para a humanidade. Temos que remontarnos, estímase que en torno a 3 millóns de anos cara atrás para atopar unha concentración na Terra de CO2 similar. Evidentemente, os homes non existían nesa época. A Terra é ben certo que viviu concentracións similares, pero o home non. Entón, estamos vivindo nunha atmosfera cunha composición que para nós é totalmente descoñecida. Ben, dito isto, ese quecemento podemos caer na tentación de pensar que por causas naturais. Ben, pois imos analizalo. Como? Comparando a anomalía da temperatura media observada, que sería a liña negra dende o ano 1880, xa sabedes a Revolución Industrial 1850, ata máis ou menos os nosos días. Fixádevos esa liña negra, como a anomalía foi crecendo, especialmente pois a partir dos anos 80, a curva da temperatura, a pendiente, é moito máis significativa. Ben, entón, o que se fixo foi simulacións para tratar de descubrir se con forzamentos naturais podíamos chegar a obter unha anomalía similar ou tendo en conta os forzamentos humanos. Os forzamentos naturais son os marcados pola liña azul. Como vedes,
Neste caso, os naturais non se asemellan ao observado, que é a liña negra. Se collemos os humanos, sería a liña vermella. Aproxímase moito máis, pero tampouco axusta del todo. Se sumamos ambas, é cando temos a laranxa, que é a que máis se aproxima, incluso se correlaciona coa negra. Mais en detalle, que entendemos por forzamentos naturais, por forzamentos antropolóxicos humanos? Bueno, pois os naturais pode ser a radiación solar. O ciclo do Sol é de 11 anos, entón entra cada 11 anos nun pico máximo de actividade, a aportación non é moi significativa. É ben certo que nós temos unha estrela específica que cada 1000 millóns de anos aumenta un 10% a súa intensidade radiativa, pero que evidentemente nestes períodos temporais non é significativo. Polo tanto, como vedes, a parte solar non aporta en exceso. Tamén temos parámetros orbitais, a excentricidade da nosa órbita. En algúns momentos podemos estar xirando como máis en forma de círculo alrededor do Sol, noutros momentos estamos máis en elipse, tamén a inclinación do eixe, a precesión dos equinoccios, pero tamén, como vedes, eses parámetros solares que na parte de arriba, a figura de arriba, a liña azul, tampouco se aproximan. E, bueno, neste caso, o máis significativo foi un pouco a actividade volcánica marcada en verde, e a suma delas é a liña amarela, que dista moito de explicar o resto da anomalía ata chegar á liña negra. Entón, temos que baixar a intervención humana, que é a gráfica de abaixo. Na intervención humana, o máis importante son os gases de efecto invernadoiro, que é unha liña violeta, vale, que está incluso por riba da liña negra, vale, pero que nós tamén contribuímos a refriando un pouquiño, nós o quecemos, porque emitimos aerosoles, por exemplo, eses aerosoles fan que a radiación se reflexe, rebote e, por tanto, non entre e a refríe un pouco. Tamén modificamos o uso do chan, cunha maior urbanización, coa perda de cultivos, etc., cambiamos o albedo, volvemos a facer que rebote máis enerxía e non penetre na terra, porque non estamos con terras cultivadas tan negras, estamos indo a cores máis claros, por dicirlo así moi sinxelo. E despois temos a aportación do ozono. Se sumamos todas as ilas, temos esa liña vermella. Polo tanto, está clarísimo que, aínda que hai un factor natural que vedes aí arriba, os principais causantes dese quecemento asociado ao cambio climático somos os humanos. Ben, isto era unha pequena introdución para que quedase claro, por se alguén non o tiña, o concepto do cambio climático. Pero agora imos ao concepto da charla. Entón, falamos do cambio climático, pero non o imos incorporar ata o final da charla, porque en realidade hai unha relación xa existente entre meteoroloxía e saúde. E para iso teño que presentarvos unha ciencia relativamente nova chamada biometeoroloxía, que é unha ciencia interdisciplinar que estuda as relacións entre a biosfera e os procesos atmosféricos. O xeólogo Trump dos Países Baixos foi o que fixo nos anos 60, estou falando de 1964, creo, esa subdivisión da biometeoroloxía en biometeoroloxía agrícola, animal e humana. A nos interesa-nos hoxe a humana, e dentro da humana temos a fisiolóxica, a social, a urbana e a patolóxica. A patolóxica ten que ver coas enfermidades, imos falar das enfermidades. É unha ciencia moi recente, non ten nin 100 anos, porque, como vedes, no 1956 foi cando se creou esa Sociedade Internacional de Biometeoroloxía, fundada exactamente por Trump e por algún máis. E a primeira mención na literatura médica ao cambio climático é incluso máis recente, do 1989, con Alexander Lev, profesor da Facultade de Medicina de Harvard, co seu paper Efectos potenciais sobre a saúde dos cambios climáticos e ambientais globais. Quero dicir que isto todo é moi recente. Ben, teño que explicarvos máis cousas contextuais para que entendades máis sobre a biometeoroloxía. Entón, imos ao concepto de meteoropatía. A meteoropatía enténdese por calquer trastorno psicoorgánico, calquera enfermidade, cunha relación ben demostrada estadística e epidemiolóxicamente con fenómenos meteorolóxicos. Ben, eu vou tratar de explicarvos un pouco o que hai detrás disto, pero hai que ter en conta que eu son física, non son médica, despois teremos probablemente persoal moito máis formado, entón
moitas veces as miñas comparacións son comparación grosas, despois os que veñan detrás poden apuntalar o que consideren, porque evidentemente eu non son médica. Ben? Entón, que mecanismo fisiolóxico está detrás de que nós teñamos unha relación entre a meteoroloxía e a saúde? Ben, pois o truco, a clave, máis ben máis que o truco, a clave está no hipotálamo. O hipotálamo está dentro do cerebro e é o noso mecanismo de termorregulación. É o que consegue manter a nosa temperatura corporal pase o que pase e ten que desencadear fenómenos fisiolóxicos para mantela. Todos somos moi conscientes de que cando temos frío moitas veces trememos. Convertimos esa enerxía mecánica en enerxía térmica que queda moi pegada á pel e por iso cando ven o vento sentimos moito máis frío porque é quen de arrincarnos esa pequena capiña que nós tiñamos xerado de enerxía térmica. Por iso, ás veces, empregamos o concepto de wind chill, sensación térmica, que non deixa de ser un índice biometeorolóxico, pero xa me estou adelantando. Pero quen é o que ordena o corpo que os músculos treman para xerar? Ese hipotálamo. Tamén o hipotálamo é o que se encarga, por exemplo, de vasodilatar as nosas arterias, as nosas venas, etc. Se temos moito calor e abrimos a vena, permitimos que con ese espacio perdase máis rapidamente, máis axiñamente esa calor e, por tanto, nos arrefriamos. E o efecto contrario, a vasoconstricción, cando temos moito frío, xa o veremos despois, enseguida podemos perder un pouco de fluxo sanguíneo nos nosos apéndices, que se quedan fríos, orellas, nariz, dedos, porque se van o importante, que son os órganos internos, e todo tarefa do hipotálamo. O mecanismo máis sinxelo, a suor, cando emitimos ese líquido, que claro, despois termina evaporándose, e para evaporarse, digamos que ten que pasar de líquido a gas, romper enlaces, pillar enerxía que acolle do noso corpo para facelo e arrefríanos. Ese tamén é un mecanismo que ten que establecer o hipotálamo. É moi interesante saber que iso é fácil de facelo cando non hai moita humidade exterior. Se hai moita humidade xa é moito máis difícil, entón o hipotálamo resíntese. Ben, o hipotálamo traballa moitísimo. Vouvos dar un exemplo. Supoñamos 70 kilogramos de peso, que é un peso medio, entre home e muller, cunha superficie corporal de 2 metros cadrados en repouso, despréndense 70.000 calorías por hora, que é un calor necesario para levar a ebulición un litro de auga dende unha temperatura inicial de 20 graus, e que se non se elimina, que eso sería a tarefa do hipotálamo, faría aumentar 1 grau por hora a temperatura corporal. Entón o hipotálamo está ali, veña, e dalle, e dalle. Entón, cal é o problema? Primeiro, cando o hipotálamo falla é cando empezan os problemas. Estaríamos falando de, por exemplo, hipotálamos que aínda non están del todo maduros, estamos falando de nenos moi pequenos, ou de hipotálamos que sobredimensionan calquera mínima resposta, estaríamos falando de persoas maiores. Nese caso, poderíamos falar como dunha meteoropatía como secundaria. Pero, o máis importante, o hipotálamo pode estar perfecto, nós podemos estar estupendos, pero claro, se chega unha situación meteorolóxica excesivamente anómala, vai estresar ese hipotálamo e non vai ser quen de activar os seus mecanismos fisiolóxicos. Entón, son esas condicións meteorolóxicas extremas as que fan que non funcione ben e aí empezan os problemas, porque o que pasa é que empeoran enfermidades denominadas meteorotrópicas. E cales son? Pois son xustamente as que empeoran baixo determinadas configuracións atmosféricas. Imos repasalas. Pois as enfermedades meteorotrópicas, como tal, son enfermedades respiratorias, como asma, gripe, alerxias. Seguramente, se tapo esa transparencia, xa tedes moitas en mente, pero isto é unha confirmación. Enfermidades cardiovasculares, como infartos, como ictus, como xaquecas, como hipertensión, enfermidades psíquicas como ansiedade, depresión, a diabetes, sen dúbida, neurodegenerativas, claramente, como Parkinson, Alzheimer, cólicos nefríticos, artritis e artrose. Non empeora a enfermidade, neste caso, só empeora a sintomatoloxía de dor, enfermedades dermatolóxicas, etc. Entón, agora, imos facer un repaso, pero dende o meu punto de vista. Non debería facerse así, pero cada quen o fai como en base ao que coñece, non? O normal sería coller unha enfermidade e empezar a dicir afecta isto, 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 e iso debería ser un pronóstico biometeorolóxico ben feito, pero ímolo facer ao revés.
Entón, todo isto que vos vou contar foi porque cando eu tiña a miña empresa hai anos, quería e fixen un pronóstico de avisos biometeorolóxicos para determinadas enfermidades, detallado por municipios da península e das freguesías de Portugal. Entón, tiven que buscar na literatura o que xa estaba como demostrado nos papers, etc. Entón, toda esa información condensada é o que vos presento aquí, que son un pouco as bases de xa hai uns anos, non? Pero, bueno, que se manteñen, obviamente. Probablemente haxa incluso avances, o que pasa que é un tema que vai rápido, pero que non termina de consolidarse despois en forma de pronósticos biometeorolóxicos, iso xa o veremos. Entón, o que se pode dicir resumidamente, así en forma de titulares, que as modificacións termodinámicas do aire son as que se adoitan asociar con alteracións orgánicas e os cambios eléctricos, cambios na ionización, vincúlase fundamentalmente coas modificacións psíquicas. Imos explicarlo así como un poquinho máis variable a variable e con calma. Entón, vale. Comezamos coa presión atmosférica. Ben, entón, a presión atmosférica afecta ás enfermidades respiratorias. Un aumento da presión atmosférica incrementa a viscosidade do aire respirado e favorece os broncoespasmos, que iso significa que os bronquios se estreitan máis en individuos predispostos e aí chegan os problemas. Despois temos que a presión atmosférica afecta as enfermidades cardiovasculares e tamén a sintomatoloxía de dor de artrite e artrose. Por qué? Porque cando cae a presión, aumenta o volume, ínchanse os tecidos e nós nas articulacións temos como unha especie de líquido sinovial que é como aceite que recubre as nosas articulacións para que funcionen ben, entón aumenta de tamaño, presiona as fibras nerviosas e ese sinal envíase como dor ao cerebro. Despois temos radiación solar, eu creo que xa todos somos conscientes do trastorno afectivo estacional, onde a falta de radiación ten certa correlación con impedimento da absorción da vitamina D e con certas características de depresión, etc. Enfermidades dermatolóxicas e enfermidades oculares. Despois, en humidade, enfermidades dermatolóxicas, especialmente peles atópicas, enfermidades respiratorias, especialmente alerxias, artrite e artrose, de novo, a sintomatoloxía de dor. Neste caso, co aumento da humidade, volvemos ao mesmo. Ínchanse, aumentan de volume eses tecidos que presionan as fibras nerviosas e transmiten a sensación de dor. Despois temos tamén, que isto parece así como un pouco esotérico, pero non o é, o campo eléctrico atmosférico, vinculado ao concepto de ionización positiva. Hai determinadas configuracións atmosféricas que favorecen esa ionización positiva e que se poden caracterizar, alo menos dentro do meu punto de vista, en tres moi claras. Seguramente hai máis, pero cando menos esas tres sí que o son. A primeira serían os ventos Foehn. Son ventos que se xeran na parte de atrás de cordilleiras. O vento ten que elevarse, vaise arrefriando, ascende a montaña e chega da parte de atrás da montaña sen humidade e moi requecido e moi quente e con moita ionización positiva. Iso altera moito, sobre todo do punto de vista psíquico, a xente e de feito era un eximente xudicial en Suíza non sei se mantén a día de hoxe cando sopraba ese vento Foehn procedente dos Alpes porque realmente alteraba está vinculado a descargas, non sei, non me matedes despois os médicos, pero o que eu lín é descargas serotonino-enerxéticas como unha fase de euforia seguido dunha caída moi significativa e importante. Entón, ten afectación. A segunda situación de ionización positiva sería coa chegada de temporais de neve, inda que pareza sorprendente, pero antes da chegada de temporais de neve, e outra que quizáis, pola vosa experiencia, digades, xusto antes dunha treboada. Sabes que cando a xente, o mellor está un pouco ou pode haber algunha discusión, a ver, que estou un pouco a vulgarizar e simplificar as cousas, pero mellor sí que dices, jolines, o mellor antes dunha treboada ou con pronóstico de treboada non compensa discutir. En fin, entón, afectación en enfermidades psíquicas como ansiedade e depresión, xa vos contei esa descarga serotonino-enerxética con subida despois baixada. Enfermidades respiratorias, especialmente alerxias e asma, hai moita literatura científica, sobre todo en Estados Unidos, relativa a crisis de asma moi potentes xusto antes da chegada de temporais de neve.
Bueno, como aquí tampouco temos tanto, pois é normal que o mellor non seamos moi conscientes, pero sí, en Estados Unidos é algo como moi tal. E despois, hipertensión e xaqueca. Cando falo de xaqueca, sempre é xaqueca vascular. Máis cousas. Contaminación atmosférica, tamén somos conscientes, non? Esas partículas que hai no aire e que poden chegar a afectarnos, enfermidades respiratorias, evidentemente porque se nos adentran no noso sistema respiratorio, pero tamén enfermidades cardiovasculares, porque cando son moi pequeniñas poden terminar adentrándose no torrente sanguíneo e causar problemas, evidentemente. Despois, esa contaminación atmosférica, pois tamén hai artigos que falan de problemas neonatais con nacementos antes de tempo e con menor peso vinculado a esa contaminación, problemas oculares, etc. Por exemplo, creo que hai aviso de partículas polutantes estes días, bueno, pois, máis aló diso, deberíamos empezar a concienciarnos de que non é un bo momento para sair a facer exercicio fora, máis aló da incomodidade dos coches, de que se embarre todo, despois se chove tal, sobre todo unha cuestión tamén de saúde. Non deberíamos expoñernos, non deberíamos facer exercicio físico cando se nos avisa desas interrupcións. Non é bo, sabes, a xente que sae a correr, pois ese día o mellor debería saltarse con ese momento de máxima irrupción de po no ambiente. Vale, despois deixei para o final a temperatura. Dominic vai nos falar da temperatura, entón só vou dar unhas pinceladas en xeral, porque el traballa moitísimo máis especificamente, pero así un pouquiño por riba, pois evidentemente a temperatura, que tamén é a máis traballada a día doxe, afecta a enfermidades respiratorias, a enfermidades cardiovasculares, especialmente infartos. A temperatura nos infartos é máis significativa que a presión. Os infartos non lle vai nada ben nin as temperaturas extremas, tanto por calor como por frío, pero se eu teño que decidir cal é a peor configuración posible para un infarto, serían bruscas caídas de temperatura, como de repente ir cara ao frío. Eso sería o peor para un infarto. Despois temos afectación bueno, aparte, por que afecta a temperatura? Por que afecta, por exemplo, ese frío? Pois o que dicíamos antes, porque moitas veces cando tes moito frío, a circulación periférica abandona esos apéndices que o corpo considera que non son indispensables, porque, mira, podes perder un dedo, pero non podes perder un corazón, entón a sangue concéntrase no abdomen para protexer os órganos internos que sí que o corpo considera indispensable, pero claro, esa acumulación tamén pode producir hipertensións, etc., e poden desencadearse problemas. Entón, por iso o frío non é un bo amigo do sistema cardiovascular. Bueno, a diabetes sábese que bruscas subidas de temperatura tamén ten afectación non positiva na enfermidade. Despois temos enfermidades renais, psiquiátricas, neurodexenerativas, a calor sentalle fatal, o Parkinson e Alzheimer. Calor, refírome a temperaturas extremas. Artrose e artrite, pois outra vez empeora a sintomatoloxía de dor, neste caso, sobre todo cando temos frío, cando vai frío, cando estamos falando de temperaturas anomalamente baixas, redúcese a extensibilidade do texido conectivo. Iso que, pois que, digamos, os tendóns, os músculos están máis ríxidos, cústalles estirar e nos notamos máis dor. Non é que empeore a enfermidade, seguimos co da sintomatoloxía de dor. Entón, imos falar moi rapidamente das temperaturas, porque, xa digo, Dominic vai nos contar todo moito mellor, pero é que é o exemplo no que se foi traballando, no que se foi iniciando ese concepto de imos facer pronósticos, sistemas de avisos biometeorolóxicos, ben, pois a día de hoxe estamos moi concentrados sobre todo nas temperaturas, non abordamos enfermidades, non abordamos en realidade outras variables, si un pouco contaminación atmosférica con calidade de aire, pero podería abarcarse en máis variables e ata agora nos imos concentrado na temperatura. Entón, deixo vos esos datos da Organización Mundial da Saúde do ano 24, que nos indica que entre 2000 e 2004, entre 2017 e 2021, a mortalidade relacionada coa calor nas persoas maiores de 65 anos incrementouse alrededor dun 85%. Estudos realizados entre 2000 e 2019 indicaron que cada ano falecen cerca de 500.000 persoas por mor da calor e que o 45% e o 36% desas defuncións ocorren en Asia e en Europa, respectivamente. Son os continentes máis afectados por esas ondas de calor, sobre primeiro Asia, pero segundo Europa, claramente. En Europa, no verán de 2022 e de 2023, rexistráronse en torno a 60.000 e 70.000 mortes por calor, respectivamente. Estamos falando dunhas cifras impresionantes.
E o exceso de mortalidade, por exemplo, na Federación Rusa no ano 2010 foi de 56.000 persoas, moitísimo, nunha onda de calor que durou 44 días. Quenes son os principais factores de vulnerabilidade a calor? Bueno, xa falamos un pouco diso. Os que teñen o hipotálamo aínda non moi desenvolvido, é dicir, as persoas, os bebés, os nenos pequenos, tamén os que sobredimensionan resposta, a xente maior, as persoas que teñen enfermidades crónicas, enfermidades previas, etc., as mulleres embarazadas, pero despois temos ese segundo factor, persoas que non deberían ter problemas co seu hipotálamo, que non presentan enfermidades, pero teñen que expoñerse obligatoriamente a situacións que van forzar o seu sistema a asumir situacións que poden poñer en jaque o seu hipotálamo, que sería pois traballadores que teñen que traballar no exterior, o exemplo típico é os que teñen que asfaltar as carreteiras en pleno verán, mi madriña, atletas que teñen que competir en exterior, e despois xente que ten problemas económicos e que probablemente pois non poda utilizar aire acondicionado, calefacción, a pobreza sempre é un factor de risco, evidentemente. Vale, entón, que medidas debería tomar a poboación? Ben, pois sempre contamos o mesmo, a verdade é que eu estou así un pouco cansa porque sempre dicimos o mesmo en plan de vale, non expoñerse a calor, son moi obvias, son moi lóxicas, non, moi de senso común, non? Expoñerse a calor, hidratarse, manter fresca a vivenda, protexer bebés. Eu penso que ás veces as tareas dos divulgadores é buscar como unha divulgación de impacto moito máis marcada polos datos, para que a xente sexa, non sei, pareceme, como dicía Elena, que o dato é o que manda, non? Entón, que se ves isto, entón gustoume moito este exemplo que atopei no que explicitan, por exemplo, que se ti tes un bebé, como deberías refrixeralo, porque é ben certo que ás veces ves os pais, as nais cos bebés, e ás veces coa calor os tapan con muselinas, etc., supongo que coa idea de que non lles dé a radiación solar, pero claro, é un verdadeiro problema. Entón, poñen a situación de un bebé con 37 graus de temperatura ambiente e como o que ti fas aumenta ou diminúe a sensación de calor. Entón, se lle metes unha muselina, estás aumentando, que non vexo. Igual se miras pa pantalla. Sí, casi coa pantalla mellor. Unha muselina está seca e o tapas, está lle aumentando case 2 graus máis a temperatura que sinte o pobre bebé, se lle metes unha franela, que xa a mi madriña son case 4 graus, mil gracias. En cambio, se lle metes unha muselina mollada, que tampouco é tan complicado, pois sí que estás conseguindo reducir 3 graus a temperatura que sinte, e se ainda por riba lle metes un ventilador destos que agora son super parralleiros e barateiros, tal, pois incluso chegas a baixarlle a temperatura a 5 graus. Un exemplo práctico, pragmático de como corresponsabilizarse co tema da calor con xente que está ao teu cargo, non de dicir en plan, hidrátate, non, tío, o sea, exemplo práctico, non? Entón temos que empezar a buscar exemplos, eu penso, máis orientados a impacto e máis pragmáticos e prácticos. Vale, entón, eu o que quero é como abrir un melón de sería ideal poder definir avisos biometeorolóxicos de todo tipo. Neste caso, imos falar das temperaturas, que xa o falará Dominique máis en detalle, pero o ideal sería como empezar a usar esa literatura que xa temos de demostración estadística de como determinadas enfermidades se ven afectadas e que iso se permee en forma de avisos biometeorolóxicos. No caso das temperaturas, que sírvenos un pouco de exemplo, de estudio piloto do que se está a facer, nun primeiro momento pensouse en como facer ese sistema de avisos. Bueno, pois temos a opción de cálculo de balance da calor que se produce no corpo humano con distintos índices. Pois temos o da sensación térmica, o wind chill, etc. Outra opción, que foi case a primeira que se pensou e que agora xa non se emprega, foi o cálculo das configuracións sinópticas e das masas de aire que tiñan lugar. Iso foi ao principio, os rusos, os cubanos, ian un pouco por aí. E despois outra opción é considerar o comportamento de algunhas variables ambientais combinadas. Por exemplo, con eses mapas de ondas de calor, que xa estamos acostumados a ver, mapas de fenoloxía, de alerxias, mapas de calidade do aire. En realidade non hai unha abordaxe única a día de hoxe. É algo que cada centro meteorolóxico está evoluindo e probablemente no futuro teñamos un consenso
Pero, bueno, eu quero ensinarvos algunhas opcións porque todas teñen cousas positivas, non? Entón, aquí temos un exemplo de índice biometeorolóxico e o Exis Heat Factor. Entón, este emprega dous componentes. Por unha banda, realiza a comparación da temperatura media diaria promedio de 3 días co percentil 95 dos meses de verán, pero por outro, compara esa temperatura acadada durante 3 días do pasado máis recente. Eu creo que este o empregaban en Meteo Galicia, non sei se o empregan xa agora. De todos os xeitos, tedes aí marcado como calculalo, está aí en plan, en ese artículo explican como calculalo. Gústame moitísimo a parte de comparación co que aconteceu outros días, porque eso normalmente en moitos casos non se fai e é moi importante, sobre todo co concepto de onda de calor, porque a primeira onda que chega, que normalmente pode chegar en maio, é moitísimo máis devastadora que as seguintes, porque fai un efeito colleita. É dicir, a xente que estaba un pouco feble, lamentablemente, acaba con ela. Bueno, terrible decir, pero así. Entón, hai que ser quen de ponderar esa intensidade para ter unha precaución se cabe máis extrema, porque non é o mesmo unha onda en maio cunha onda en xuño. Incluso a de xuño con temperaturas máis altas, o corpo xa está adaptado e pode resistila mellor. En cambio, a primeira que chega sempre é peor. Entón, este índice pode e axuda a ponderar iso e gústame esa parte. Despois temos este, por exemplo, xa non vou poñer máis, non? Que é o Universal Thermal Climate Index. Emprégase, por exemplo, na Organización Meteorolóxica Mundial, pero como un índice máis, non é de obligado cumprimento, nin moito menos, e este incorpora un modelado de resposta humana a calor, ten en conta a termorregulación dinámica que exerce o corpo. Esa parte tamén é superinteresante. Despois hai outros que empregan a definición de onda de calor, pero mellor no concepto están empregando temperatura, pero non están empregando humidade, e eu penso que a humidade é importante, polo que vos dicía, de que non é o mismo que a suor funcione se hai pouca humidade, que se hai moita humidade, que entón o mecanismo de termorregulación da suor non vai funcionar. Quero dicir, cada quen ten as súas partes positivas e todavía non temos definido algo así especificamente. Que? Como? Vale. Ai, Dios mío. Entón, o punto de inflexión en España foi no 2003, con esa onda de calor que matou 15.000 persoas en España asociadas a calor. Entón, tiveron que definir un sistema, e para iso o que tedes que ter claro é que se comparamos temperatura máxima con mortalidade a que lle quitamos a estacionalidades, sempre imos ter gráficas en forma de V, W e U nas latitudes medias. E iso significa que hai unha temperatura, fixaivos ao final, nesta parte, non sei isto se marca ou non marca, bueno, aquí, como a temperatura crece exponencialmente. Ese é o limiar que temos que atopar en cada zona para poder establecer os nosos límites de avisos. Vale? Entón, vou ir un pouco rápido. O Plan Nacional de Altas Temperaturas ten definidas 182 zonas climáticas cos seus limiares. En Galicia, esas zonas isoclimáticas coinciden coas zonas de alerta do Plan de Meteoalerta de AEMET. Coas estacións de AEMET calculáronse eses limiares e despois temos aí explicitado cal é o sistema de riscos que está baseado na superación deses limiares calculados de temperatura máxima, ponderado por un factor de corrección que a día de hoxe non se emprega, pero entendo que servirá, como veredes agora, para a adaptación, etc., e avaliado nun horizonte temporal de 3 días. Ben, iso é o que se fai a día de hoxe, coas temperaturas da EMET en previsión a 3 días e coas estacións calculáronse eses limiares. As conclusións que se obtiveron en varios estudios así moi xerais. A mortalidade diaria atribuída ao frío é maior que a da calor, pero temos menos episodios de frío que de calor. Os impactos de calor soen ser visibles a curto plazo e os de frío a máis longo prazo. E a mortandade en persoas xa maiores, por enriba dos 70 anos, 75, en mulleres, esa calor está máis asociada a accidentes cardiovasculares e en home a temas respiratorios. Pénsase por cuestións hormonais.
Entón, que pasa co cambio climático? O cambio climático non é que teñamos as medias con máis calor, é que o que temos é a mediana máis grande. Iso significa que os eventos extremos son máis probables. Imaxinaivos, eu estou a dicir que simplemente coa meteoroloxía máis ou menos normal temos problemas. Agora, co cambio climático imos ter máis extremos. Ese hipotálamo vaise ver máis sometido a estrés. Entón, imos ter máis problemas. Esa é a evolución do clima árido dende o ano máis ou menos 1980 ata o ano 2020. Cada 5 anos estímase que un tamaño como a da provincia de Málaga perde o seu clima temperado para ser árido. E iso supón, evidentemente, máis problemas. Entón, cal é a cuestión que temos que abordar? A adaptación. Como temos unha cultura do clima e agora nos cuidamos moito máis, en Ourense a xente xa está pensando en poñer aire acondicionado, cando antes o mellor era impensable, pois estamos conseguindo subir ese limiar de temperatura de aumento da mortandade. E se conseguimos subilo a máis velocidade da que sube a temperatura por culpa do cambio climático, estámonos adaptando. Entón, a xente do Carlos III, o Instituto Carlos III, fixe unha estimación e calculou que a suba por culpa do cambio climático da última década era de 0,41 graus, pero en media esa suba do umbral era de 0,61, polo tanto estábamos adaptando. Pero cada cidade ten o seu. Onde se estaban adaptando máis, sorprendentemente, nas cidades onde vai máis calor. En Córdoba vai moitísima calor, co cambio climático ainda hai máis, pero como hai moita cultura da calor, están máis protegidos. Pola contra, temperaturas moito máis baixas en Asturias, en Coruña, tal, o mellor poden producir máis sobremortalidade porque non estamos preparados. Paso contrario co frío. Co frío, temperaturas non excesivamente baixas, o mellor en Sevilla morren máis do que pode morrer en León, que están moito máis acostumbrados, ou en Burgos, ao frío. A todo isto engadimos enfermidades transmitidas por vectores, por suposto, con estes cambios das temperaturas, pois chega o Zika, o virus do Nilo Oriental, o dengue, o mosquito tigre, febre hemorráxica da Crimea-Congo, paludismo, que volva a ser autóctono en España, xa non me paro, pero xa tedes aí as carrachas e a enfermedade de Lyme, que agora temos que sair ben acondicionados ao campo porque temos problemas. Entón, remato xa. No resto do mundo tense observado, en azul escuro indica cun índice de fiabilidade moi alta, pois índice de fiabilidade moi alta de que os efectos do cambio climático foron malos, ben malos, en Europa, sobre todo no consignente, no referente á saúde mental. Pero a liña que está por debaixo correspóndese a América do Norte, que xa sei que non só Estados Unidos, pero bueno, pero Estados Unidos coas decisións que adoptou e fixaivos, a probabilidade, o sea, a fiabilidade é altísima de que a afectación foi completamente negativa nos 4 campos: saúde mental, desplazamentos, alimento e, en fin, que isto é observado. Está clarísimo que a afectación foi terrible. No futuro, os 4 asteriscos é a de maior fiabilidade. Entón, esa maior fiabilidade fálanos en Europa de que vai haber clara afectación por culpa do estrés de calor en saúde mental, especialmente en nenos, en adolescentes e no subgrupo específico das mulleres. E no resto do mundo, que é a segunda columna, pois ten afectación de todo tipo, pero volvemos a enfermidades transmitidas por vectores, que poden chegar aquí, enfermedades asociadas á mala calidade da auga, cólera, por suposto, estrés de calor, desplazamentos humanos, afectación por inhalación de fume de incendios, que somos moi conscientes, etc. Entón, hai moito por facer. Eu sempre digo que o cambio climático é, ante todo, sobre todo, un problema de saúde pública. E xa está. Grazas, Bea, un luxo, aparte, recorrer a noso corpo, non? Sobre todo, artritis e artrotis, que xa en determinadas idades xa empeza. Eu non sei se hai algunha pregunta, se alguén quere facer ten algunha cuestión, algunha pregunta, senón eu sí que teño algunha, Bea, e isto xa o temos falado ti máis eu, pero a pregunta é así moi directa, que é o primeiro que nos pode matar? Que sería a variable máis que se dispara dun xeito, digamos,
poñamos que temos todas aí no limbo, todas moi disparadas, pero hai unha que se sube máis que o resto é a que nos, digamos, a que nos fulmina, é dicir, porque temos sabido xente que ten sido fulminada, non, en casos de eventos extremos, pero de temperatura, sobre todo, estou a falar, pero cal sería a variable por excelencia? É unha pregunta moi complexa, porque unha cousa é a incidencia dunha variable, quero dicir, os golpes de calor son moi fulminantes, pero ocurren en moi pouca xente, e non ten tanta importancia. Pero eu penso que a variable é ter unha enfermidade previa. Quero dicir, esa é a variable peor. Se ti tes unha predisposición a enfermidades cardíacas, tes que ter moito coidado coa meteoroloxía. E máis que variable meteorolóxica é que ti teñas unha comorbilidade previa. Esa sería como o peor. En plan, e despois de entre ilas non podo destacar, non hai ningunha comparativa porque son cousas que aínda estamos niso, pero eu creo que o peor é ser un enfermo crónico de determinadas variables, sobre todo, sobre todo respiratorias e cardiovasculares. Aí deberías mirar a meteoroloxía con máis calma. Sí, algunha cuestión máis? Sí. Espera, Ai, que van traer o... que ilusión. Nada máis decir que me encantou a presentación e non sei se eu entendín ben, pero que vamos a poder dispoñer de un enlace para poder despois nos... Sí. Vale, pois entón xa me quedo encantada, porque xa eu podo repasar todos os detallitos con máis detenimiento. Moitísimas gracias. Non, gracias a ti que me acabas de facer moi feliz. Volvendo ao tema de justamente desas enfermedades crónicas, como tú decías, que quizás ese é o disparador máis elevado, crees que sanitariamente, xa estou falando na atención primaria, na sanitaria, non? Na que nese primeiro impacto que recibes, non? Que é por onde chega todo a sanidade, que na atención primaria, estamos preparados para abordar eso? É dicir, os profesionais da saúde teñen ferramentas a día de hoxe para decir por exemplo, ante unha vaga de calor, vale, pois eu sei que durante esta semana vou recibir ou vou ter que ter máis cuidado con estas persoas que pacientes meus que eu sei, pois, por exemplo, que teñen unha enfermedade cardiovascular ou demais. Eu creo que, por exemplo, vou cambiar un minuto en plan, en Cuba sí que se organizaba o sistema médico de urxencias tendo en conta pronósticos biometeorolóxicos. Un pouco así tal, pero sí que facían unha estruturación, sobre todo, de como podían ser as urxencias, que é algo que eu desexaría ver aquí en algún momento. Eu creo que os médicos poden ser máis susceptibles e conscientes, sobre todo no tocante ás temperaturas, porque xa hai protocolos, sanidade a que saca estes índices de risco e tal, pero hai moitas outras variables que lle son totalmente alleas. Eu sí que fixen presentacións no Hospital aquí de Santiago, no Hospital de Ourense, houbo xente que quería colaborar comigo, non me lembro ben, Xandre, que era un psicólogo, bueno, un psiquiatra en Ourense, quería colaborar. O problema é que eu tiña unha empresa, era unha cuestión privada, aunque para min isto era totalmente gratuito, era un pronóstico que se ofrecía gratuitamente, pero tiña que pasar un comité ético, a cousa era moi complexa para traballar, pero sí que había vontade por parte diles de profundizar, de investigar e de traballar. Pero, bueno, claro, o primeiro é, o mellor, sacar un pronóstico biometeorolóxico que recoñeza esas outras variables antes de pedirlle aos médicos que fagan un salto de fe e que se fíen do que eu conto. Claro, evidentemente, Claro. digamos que debería haber un protocolo, por así decirlo, Sí. biometeorolóxico que indicara pois esos Sí. marcadores para que eles puderan estar de algún xeito alerta e non fora unha cuestión que eles, pois hoxe pasa Sí. isto, vou ter isto, non? Intuitivamente eu penso que sí que son conscientes, sobre todo na parte, eu penso, de psiquiatría, paréceme que eles poden ser moi conscientes de que determina, igual que eu que sei, o cambio de estación, tal, pois poden saber que chega máis xente, pois eu entendo que saben que coa calor, bueno, que as temperaturas están máis controladas, pero outras variables eu creo que están un pouco a cegas, pero é algo no que se está a traballar nos servicios meteorolóxicos, alo menos de Europa, pero
Está costando arrancar e, sobre todo, está costando o que eu vexo ter unha concepción holística, porque, ao final, os meteorólogos traballando, pois estamos máis en plan, pois a presión afecta aquí, pois a presión tal, e o que deberíamos é sacar un pronóstico, bueno, como que fixen eu, claro, pero era como, que vou dicir, porque cada un ve como ve, pero que o que debería é sair un pronóstico por enfermidade. O paciente non pode estar pendente de a presión, a humidade, non, te tens que decir, infartos, vale, pois estás en vermello. Que máis ten se por a presión, se por a humidade, estás en vermello e punto. Non fai falta Entón, que sexan expertos eso- meteorolóxicos. Eso Efectivamente. non hai tantas cousas. Hai algunhas cousas en Xapón, en Estados Unidos, pero así un pouco. Ok. Se hai algunha preguntas, por favor. Aquí hai. Grazas. Bos días. Bueno, felicidades pola presentación, pero a pregunta miña é non se pode afinar un poquinho máis as cuestións de prevención, por exemplo, en relación á temperatura de disparo, porque acabo de ver aí que están a nivel provincial, non? A nivel provincial, por exemplo, a provincia de Lugo é totalmente diferente a situación do norte que a situación do sur. Mesmo podría decir que a división, a zonificación sanitaria de Lugo é máis acorde co que é a realidade que é unha división, que é unha unidade provincial única, non? Que agacha moitísimas variables, non? Entón, non sería posible de utilizar esa temperatura de disparo como referencia, pois hacer unha zonificación a grandes áreas, non de pequenas áreas para Galicia. E sobre todo hai unha cuestión tamén moi puntual pero moi importante, a diferencia entre o medio rural e o medio urbano. Totalmente. A illa de calor, por exemplo, en Santiago é de 2 grados por enriba da media do contorno, non? E, polo tanto, tamén distinguir, ainda que sexa só a nivel urbano do nivel rural, tamén sería importante dentro das prevencións que entendo que serían fundamentais, non? Que é un aspecto que a opinión pública sí responde ás veces, pero non é tan sensible como pode ser a outros problemas que son importantes, pero para min son menos, como é o da biodiversidade. Fálese moitísimo deso, que hai incluso cuestións a debatirse hasta que punto o cambio climático influi nun sentido ou outro na biodiversidade, pero neste caso concreto da saúde é clarísimo, non? Está perfectamente demostrado, pero non hai unha sensibilidade aínda suficiente, coido eu, nos medios de comunicación e na sociedade. Bueno, graciñas pola pregunta e moi ben o apunte. Paseino moi rápido e quizáis foi fallo meu non explicalo ben, pero dende hai 2 anos aproximadamente sí que se fixeron pequenas zonas máis reducidas e non se quedou a nivel provincial. Estamos falando de zonas isoclimáticas, mira, está aquí, zonas isoclimáticas que en Lugo teríamos 4. Esas zonas isoclimáticas enténdese que son zonas que comparten un clima similar. Entón, en Lugo, por exemplo, separouse ese limiar e hai un para a zona da Mariña, hai outro para o interior de Lugo, Lugo capital, tal, temos outro para os Ancares, Courel, tal, e despois temos outro para Monforte. Enténdese que son zonas que comparten clima. Entón, eso hai 2 anos que se subsanou. Tería que terse solucionado antes? Sí, pero xa está solucionado. E despois está moi ben o que vostede dixo de a diferenza entre o urbano e a cidade. Iso sería como unha mellora a considerar a posteriori. Entendo que pouco a pouco os plans hai que melloralos, pero eso sí que é un bo apuntamento, porque é ben certo que en Arins non é o mesmo que aquí. Entón, sí que é ben certo que eso habería que consideralo. En todo caso, sempre estaríades cubertos, os do rural, teríades unha sobrealarma, porque seguramente estaríades un poquinho máis frescos que os do interior, saltaríavos antes, non é problema, sería como sobrealarmados. Sempre estaríades cubertos, non? Quero dicir que o mellor estaríades alarmados máis do normal, pero bueno, é un bo apuntamento. As cousas van, o que pasa que van lentas, pero van. Pero bueno, graciñas. Seguinte pregunta, rapidamente. Creo que había outra, rapidamente, que temos Perdón, que cambiar perdón. Aí. Perdón, moitas gracias pola conferencia, ha sido brillantísima, vamos, gustoume moito, non? De verdad. De todas maneiras, quería comentar que desde o punto de vista de prevención, a mí me parece que non hai que delegar exclusivamente nos médicos. Nos médicos, posiblemente na especializada tengan pouco que fazer, máis doado estaría en la medicina primaria, Sí. que eu coido que é xa o fan, é dicir,
dar instruccións á poboación desde o punto de vista da hidratación, da cobertura da cabeza nos tempos de calor, en fin, eu creo que todas esas medidas, non solamente os médicos de primaria, eu creo que outras institucións, como pode ser o Cruz Vermella e tal, están difundiendo permanentemente información á poboación sobre eso. Pero a mí me parece que é importante incorporar outro montón de especialidades. Sobre todo, a mí me parece que las que ten que ver con el urbanismo en as cidades. Cara a desenvolver áreas de protección, espacios verdes, eu que sei. A mí me parece que por aí habría moito máis que por parte dos médicos. Non sei, bueno. Sí, está moi ben, está moi ben. Entra dentro do concepto da adaptación. A parte da adaptación, para conseguir baixar ese umbral é buscar medidas. O que vostede dicía, en plan, modificar un pouco o urbanismo, crear refuxios urbanos para os refuxios, perdón, climáticos. Todo eso o que vai facer é axudar a poboación a adaptarse mellor. Entón, coincido plenamente. E tamén ten razón en que se está difundindo moi ben todo por parte de Cruz Roxa, de primaria e tal, pero, sobre todo, só no referido a temperaturas extremas. O que pasa é que hai moita máis información. Imagina, se ti tes asma, estaría ben que souberas que cando vai haber un temporal de neve, o mellor tes problemas, e non creo que sexa algo que que se saiba aquí. Quero dicir, faltan cousiñas por incorporar que a min persoalmente me gustaría, pero bueno, sabes, pouco a pouco. Claro. Que a xente da atmosfera, estando en casa, son capaces de saber en que momento está entrando a néboa por la ría. Totalmente. Porque se me incrementa muchísimo. Vamos ca seguinte pregunta, última, porque temos que cambiar de ponente, que me están aquí apremiando. Sí, moi rápido. De acordo con unha intervención anterior, eu son dos que digo que o fenómeno do cambio climático está ben ter un marco xeral, pero as solucións non están no marco xeral, senón que están en cada territorio, en cada situación. Antes facías mención á importancia da adaptabilidade e facías unha comparación entre que, sorprendentemente, unha vaga de calor pode ter uns efectos para a saúde peores por unha cuestión de adaptación en Asturias ou Galicia que en Córdoba. Pero houve un pouco máis alá. Sendo eso certo, porque xa hai datos que o confirman, cando estamos falando de adaptabilidade, estamos falando da relación entre o cambio climático e a vida a través do proceso da saúde. Evidentemente, tamén creo que hai que poñer en riba da mesa ou pregúntoche, vai a ser a esperanza de vida relacionada cos fenómenos atmosféricos excesivos do cambio climático igual en Córdoba que en Galicia? Esa é a pregunta do millón. Esa é a pregunta do millón. Eu creo que va a haber territorios nos que vai ser difícil vivir, honestamente. Nos estamos nun territorio onde se pode establecer esa liña de non habitabilidade. Cando vos ensinaba que pasei moi rapidamente os territorios que se están convertindo en áridos, entón, a esperanza de vida claro que se vai ver resentida. Non temos hai tempo tiña unha gráfica que sí que a tiña, pero estaba como esperando a que houbera máis consenso en relación a iso, pero non hai posprocesado sobre iso, pero evidentemente a pregunta do millón é isa. Pero bueno, creo que vai haber territorios non habitables. Entón xa, nin esperanza de vida, nin nada. Ok, pois moitas gracias, Bea, por a túa intervención e por resolver estas cuestións. Graciñas. Nada, a vos. Pois continuamos con Dr. Dominique Roller. Un placer teros aquí a Dominique Roller, que é investigador en climatoloxía e actualmente científico Ramón y Cajal na Misión Biolóxica de Galicia, o CSIC. Anteriormente foi xefe de Ciencias de Datos na Fundación para a Investigación do Clima e investigador na Universidade de Santiago de Compostela. Originalmente é de Grevillens, vasme pedir disculpar. Dominique Roller ten un currículum curioso porque el licenciouse en Filoloxía Hispánica, non sendo nativo de aquí, tamén licenciouse en Filoloxía Hispánica e tamén en Xeografía.
O seu traballo céntrase na climatoloxía aplicada, na biometeoroloxía e nas interaccións entre o clima e a saúde, así como na xeografía física aplicada, cunha atención especial ao comportamento espacio-temporal das variables atmosféricas. É autor de máis de 100 publicacións científicas en revistas internacionais, incluindo Nature Climate Change, The Lancet Planetary Health, e a súa investigación integra métodos cuantitativos, análise espacial e ciencia de datos para comprender e anticipar os impactos do sistema climático na sociedade dos ecosistemas. Eu personalmente teño que decir que as súas imaxes son espectaculares e dun só vistazo non fai faltan palabras, é capaz de percibir, porque el ten unha maxia con eso especial, é capaz de percibir como a influencia desa determinada variable, dese determinado parámetro nunha vista de ollos. Así que mellor para contarvos todo eso que mesmo. Gracias, Dominique, por estar aquí. Muchas gracias. Muchas gracias por la invitación y buenos días a todos aquí presentes. Como veis, mi título ya es más específico, las múltiples facetas de los efectos de calor. Este título llevo ya una presentación realmente varias veces porque pensé que eso podía dar un poco una perspectiva diferente, porque muchas veces solo se me ve que la temperatura tiene un impacto, pero es que realmente no se ve que la temperatura tiene muchas facetas. Ya hemos hablado, por ejemplo, los cambios intradiarios, tenemos los números de días de olas de calor, tenemos muchísimas perspectivas sobre calor que tiene un efecto aditivo, o sea que existe este efecto a mayores nuevamente. Normalmente, a mí me gusta empezar, por ejemplo, con esta infografía, porque realmente es el cambio global, es que estamos en un cambio mucho más amplio de lo que es el cambio climático y no se puede separar realmente. Y además esta figura me gusta mucho, no sé si se ve desde allá. En el centro se pone bienestar, o sea que realmente nos jugamos nuestro bienestar, que es salud, en un término mucho más amplio. Y tenemos no solamente el cambio climático, sino tenemos también muchísimos más cambios ambientales. Pero no solamente eso, tenemos los cambios ambientales, pero también tenemos todos los cambios socioeconómicos que entre sí tienen unas conexiones muy importantes que dependen entre sí y claramente tenemos que ver todo esto en un conjunto de interacciones para poder realmente reducir nuestra vulnerabilidad que tenemos. Esta figura creo que ya está dicho, creo que por Beatriz, no voy a comentar nada más, pero al fin y al cabo la cuestión no es tanto que estamos subiendo la temperatura, sino más bien que el impacto de esa temperatura tiene en la frecuencia de eventos extremos, de la duración, de la intensidad, en muchos tipos de eventos extremos. Lo que a mí me gustaría hacer es un breve resumen realmente de los impactos que tiene el cambio climático, que tenemos por una parte, y por eso se hace bastante complejo cuando hablamos de salud y bienestar. Por una parte tenemos los factores de vulnerabilidad que son demográficos, geográficos, tenemos ahí personales, género, o sea que tenemos muchísimos tipos de factores de vulnerabilidad. Después tenemos los peligros realmente de salud, que son, por ejemplo, temperaturas extremas, pero también precipitaciones extremas. Tenemos muchísimos tipos de impactos, de peligros, digamos. Y después tenemos la exposición. Evidentemente, nosotros podemos estar expuestos a estos tipos de eventos extremos, pero también, y eso se suele dejar un poco de lado, es que también el sistema sanitario, por ejemplo, es una entidad que puede estar expuesto. Eso es lo que se vio justamente hace un poco más de un año en la Dana de la Valencia, porque el impacto fue que posteriormente, por ejemplo, toda la asistencia sanitaria primaria colapsó, porque no hubo. Y eso tiene un impacto después de forma indirecta en pacientes crónicos, por ejemplo. Entonces, ¿qué hace realmente el cambio climático? Agrava desigualdad existente y eso es lo más relevante, ¿no? Y aumenta vulnerabilidad. Después tenemos los efectos realmente de salud, como por ejemplo el aumento de enfermedades crónicas, respiratorios, cardiovasculares, accidentes,
bueno, en este caso, enfermedades transmitidas por vectores, por ejemplo, es algo que también es bastante ya extendido, sobre todo en el Mediterráneo, y mucho más efectos directos o indirectos. ¿Por qué indirectos? Porque, por ejemplo, no siempre necesariamente es, por ejemplo, una precipitación extrema con muchísima precipitación, inundaciones, pueden matar directamente o pueden provocar enfermedad directamente, pero también indirectamente. Por ejemplo, una sequía en Europa no suele tener un efecto directo. En el caso, por ejemplo, de otras zonas sí, en África, por ejemplo, sí, pero en general son efectos más indirectos, o sea que pueden aumentar, por ejemplo, las situaciones de contaminación atmosférica en Europa, pero en África, por ejemplo, también pueden aumentar la mortalidad por cuestiones de calidad de agua o incluso disponibilidad de alimentos. Estos son unos números que creo que chocan realmente siempre y a veces cuando se habla qué es el riesgo natural que más mortalidad tiene, es que realmente es la temperatura. La temperatura mata más. Como vemos aquí, 5 millones de personas por temperaturas no óptimas, significa frío y calor conjuntamente anualmente en todo el mundo. 5 millones. Como vemos, el porcentaje es unos 10% de todas las muertes que se pueden atribuir a temperaturas óptimas, no óptimas. Eso es importante también hablar de esto. Vamos a ver ahora qué son temperaturas óptimas y qué son las temperaturas donde realmente aumentan los riesgos. Y si nos vamos al año pasado, esto, por ejemplo, como vemos aquí, hay un enlace ahí abajo que es una aplicación que desarrollamos en el CSIC con otros compañeros donde realmente calculamos la mortalidad atribuible al calor en España a nivel provincial. No podemos bajar más simplemente porque las muestras observadas, digamos, recientes, tienen el mínimo, son provinciales y no podemos bajar más. Pero bueno, lo curioso del año pasado fue que realmente en conjunto, como vemos, muestras atribuibles por calor en verano del año pasado, o sea que solamente junio, julio, agosto, fueron casi 16.000 personas. Si separamos en calor extremo, pues tenemos unos 4.900, pero sobre todo mirando el calor moderado, que está debajo de los percentil de 95, o sea que no llega a ser un día súper extremo, pero sigue siendo suficiente. ¿Por qué? Y es muy relevante porque el número de 10.800 muertes atribuidas al calor moderado es incluso récord en los últimos años, o sea que es récord porque nunca ha habido tantas muertes por calor moderado, y eso porque hubo muchos, no fue un año tan extremo como el 2022, pero hubo muchos días que llegaban justamente a la umbral un poco debajo. Eso primero. Entonces, ¿qué es la diferencia? Pues si lo comparamos como una analogía con un veneno, si yo cojo una dosis letal directamente hoy, me lo tomo y muero, punto. Pero si cojo una dosis mínimamente mucho más menos, puedo pues día a día darla, pero no voy a morir ya, sino voy a morir a lo mejor semanas, meses después. O sea que eso es el efecto del calor moderado. También se habla ya del calor, realmente del calor crónico, es que estamos sufriendo un calor constante, bastante elevado, y eso también en suma mata, e incluso mata mucho más que el calor extremo. Pero claro, el calor extremo se concentra en mucho menos días. Entonces, claro, los pocos días atribuyen realmente mucho más relativamente que los días de calor moderado. Esto es muy importante porque los impactos realmente se distribuyen en lo que es la población afectada, o sea, cuántas personas pueden estar afectadas por estos impactos, y después la severidad. Evidentemente la mortalidad es lo peor que puede pasar, que es la muerte prematura, pero después tenemos todo tipo de efectos también realmente se refleja dónde podemos encontrarnos con datos, porque yo necesito un dato realmente para hacer análisis estadísticos. Entonces, claro, la mortalidad es un dato que está disponible en casi todo el mundo y es bastante fiable. Pero claro, también existen otros de morbilidad, o sea, de la enfermedad, que son, por ejemplo, ingresos hospitalarios, que es lo más grave después de la muerte, y después tenemos consultas en urgencias, llamadas a emergencias, y bajamos y va aumentando digamos, la población afectada.
Incluso los más jóvenes pueden estar afectados de forma puntual, una molestia, pero que no requiere ni atención en atención primaria, ni siquiera, a lo mejor, como mucho, a lo mejor algún medicamento puntual, pero ni siquiera es un medicamento con receta. Pues bien, si nos fijamos en esto aumenta un poco la perspectiva sobre cambio climático y salud y vemos mucho más distribuido realmente los componentes determinantes, determinantes que son los que ya hemos comentado, diferentes factores como pueden ser edad es un factor importante, pero también género, también diferentes variables socioeconómicas. Después tenemos justamente los peligros directos, como puede ser temperatura, pero después también tenemos los impactos indirectos directos. O sea que temperatura es directo, pero también hay muchos tipos que son indirectos. Esto es algo que ya hemos visto un poco indirectamente, aquí ya mucho más profundo. Para dar un matiz también a Beatriz, realmente lo más importante es el sistema cardiovascular, porque en el cerebro el hipotálamo realmente solamente manda el señal que tiene que cambiar la temperatura, pero realmente quien trabaja es el sistema cardiovascular. Y esto es lo que realmente después sufre. Entonces vimos justamente a la izquierda de esta imagen es justamente el resumen mucho más complejo de este balance energético entre lo que es el entorno y lo que es nuestro sistema, digamos, energético del cuerpo humano. Y a la derecha veis toda esa complejidad interna del sistema cardiovascular, sobre todo donde también evidentemente está el sistema respiratorio que es necesario también. Todos esos procesos es un estrés. Y este estrés, evidentemente, si tenemos enfermedades crónicas, si tenemos cualquier problema de salud, pues pueden llevar a la muerte o incluso a enfermedades o requerir, digamos, un ingreso hospitalario. Bueno, entonces, vamos a empezar ya a entrar en cuestiones más, yo diría, más estadísticas. Lo siento, pero es que... entonces, lo que veis aquí son dos gráficos que resumen realmente la relación que hablamos de exposición-respuesta. Significa qué es la exposición, en este caso la temperatura, y qué es la respuesta, en este caso es la mortalidad y los ingresos hospitalarios. Y vemos ahí en azul, eso es la línea de los ingresos hospitalarios, y la roja es la mortalidad. Y separamos aquí respiratorio cardiovascular. Realmente no es tan importante qué tipo, pero lo más importante es que lo que vemos es cuando juntamos esto, vemos una relación no lineal. Significa que no es con cada unidad de temperatura yo subo en la misma unidad en el riesgo de mortalidad o ingresos hospitalarios. Es más, vemos que a ver, nosotros expresamos esta relación después en riesgos relativos, pero eso no es tan importante. Simplemente hay un aumento, digamos, de mortalidad o de morbilidad. Aquí lo que comparamos son 52 capitales de provincias de España y lo juntamos todos. Y si os fijáis, abajo en el eje X ponemos porcentaje, percentiles. Eso es porque no podemos, en el modelo no podemos usar a temperatura absoluta, porque estamos combinando a Coruña, que no llega ni a 30 grados a lo mejor en verano, con 45 de Sevilla. Es imposible. Y como sabemos que la población se adapta localmente, pues tenemos que usar unas unidades relativas. Si os fijáis bien en las curvas, hay una diferencia importante entre lo que es ingresos y lo que son mortalidades. Hay un efecto claramente de calor extremo y frío, digamos, para mortalidad. Pero, por ejemplo, en el azul se ve que no existe. Realmente va subiendo lentamente hacia más frío. Eso es muy característico para ingresos hospitalarios, que en principio no existe un efecto por calor. ¿Por qué? Porque normalmente el calor mata de golpe, o sea que mata en el mismo día, mata 2 días después y fin. Y no se llega a salvar estas personas nuevamente. En el caso de los ingresos hospitalarios, y el frío es diferente, porque el frío es mucho más complejo. No solamente es el frío más enfermedades infecciosas. En enfermedades infecciosas tienen
retardos, tienen 7, 8 o incluso semanas de retraso y después sí tiene un efecto después y aumenta el riesgo de ingreso. Eso es lo que vemos aquí. Y hay unos conceptos muy importantes porque, primero, el calor, como he dicho, es directo, o sea que el mismo día, pocos días después, y en el caso de frío puede ser semanas. Eso es una de las características cuando miramos la exposición-respuesta de temperatura y mortalidad o morbilidad. Y después tenemos los efectos que normalmente son no lineales, significa que no es una relación simple de en la misma unidad, sube en la temperatura o sube en la respuesta. Y una cosa más, que se habla de la temperatura mínima mortalidad. Eso significa que nosotros calculamos dónde, en qué momento de temperatura alcanzamos el riesgo mínimo. Y eso es nuestra referencia. Por cierto, la temperatura de disparo es algo que hoy en día ya no se usa, es un concepto ya anticuado. ¿Por qué? Por cierto, porque si os fijáis, por ejemplo, en respiratorio, o sea, que el panel a la derecha, veis que la curva es casi exponencial, realmente casi no existe un punto donde se dispara, simplemente es que sigue creciendo de forma constante hacia más temperatura. Aunque se puede intuir algo, pero eso no es verdad. O sea que este punto ahí, esta curva, realmente depende mucho de la forma de suavizar este punto. Y en la izquierda, por ejemplo, no sé, no existe, simplemente de repente más o menos va subiendo con más temperatura. He dicho que en enfermedades, o sea, que en ingresos hospitalarios no existe un efecto por calor, y eso no es verdad realmente, o sea que no es de todo correcto. Eso tiene que ver que dentro de las enfermedades respiratorias o cardiovasculares es que tenemos muchísimas patologías. Y hay patologías que tienen una señal positiva, o sea que sí que tienen un efecto por calor y otros no. Entonces, si cogemos todos juntos, pues el efecto desaparece. Y esto es un estudio, por ejemplo, de unos compañeros del IS Global que hicieron justamente este ejercicio mirando por diferentes patologías más específicas cómo es, si existe realmente un efecto por calor o por frío y cómo se cuantifica. Y se ve, no voy a entrar en todos los tipos, sino simplemente mostrar que existen unos cuantos que tienen un efecto por calor, para mostrar que sí existe. Lo que pasa es que depende de la enfermedad concreta, lo que complica mucho esta relación. Y si nos vamos, por ejemplo, estos ingresos hospitalarios, si vamos a la mortalidad, vemos algo similar. O sea que las curvas de exposición-respuesta, por ejemplo, van cambiando según el tipo de patología que tengo. La curva no siempre es igual. A veces es un V, a veces es un U, a veces es más aplanada, a veces es más, a veces tiene un efecto mayor en calor, menos en frío. Y lo que veis aquí, eso lo veis, por cierto, en las curvas que tienen color azul y rojo, y después tenéis una fila más que es gris, que os indica cuánta estacionalidad tiene realmente esa enfermedad en el año. Y veis, por ejemplo, las clásicas respiratorias que tienen evidentemente una estacionalidad importante, pero por ejemplo otras enfermedades no la tienen. Una de las cosas que más suele aparecer en los últimos años, sobre todo por el cambio climático, sobre todo por los negacionistas, es que, claro, es que muere más gente por frío que por calor. Bueno, pues es un hecho, yo no lo voy a negar, es así. Pero tiene muchos matices o más bien explicaciones. Si os fijáis aquí a la derecha tenéis una curva en el panel 1 justamente de exposición-respuesta de mortalidad. Si os fijáis, primero el riesgo realmente para calor, ya en este caso concreto ya son mayores que el frío. Pero si os fijáis un poco que el rango de temperaturas donde está la curva es mucho más pequeño en calor que en frío. El frío es mucho más amplio. Entonces, evidentemente, si tengo un rango de temperaturas para frío mucho más grande, si después acumulo todos los muertes atribuibles, pues voy a aumentar mucho más el número respecto a lo que es el calor. Es más, si os fijáis en el panel 2, veis que el área debajo de la curva es justamente que nos da el número atribuible de muertes. Y veis justamente, evidentemente, hay más en frío que en calor. Pero el problema es que si nos fijamos en el panel 3,
¿Cuántos días atribuyen, por ejemplo, al calor? A la poca parte que es mortalidad atribuible al calor, es que son pocos días. Pocos días atribuyen a muchísimo más, realmente, relativamente, que todos los días, porque hay muchos más días fríos, digamos, que calor. Pero el problema es que, y ahí está la clave, como veis ahí en el frío, es que la curva no es tan exponencial, es bastante lineal, bastante, bueno, suavemente va subiendo. Pero en el caso de calor no. Ahí, por ejemplo, subimos un decimal de grado, pues eso es importante reducir cada decimal de grado. Si subimos uno, es que no linealmente aumentamos el riesgo, sino podemos cuatriplicar o más incluso. O sea, porque es exponencial, es que es una función exponencial. Y además, en el cuarto panel veis qué va a pasar en el futuro. Si miramos, si seguimos esta curva, pues casi se pone vertical. Vamos a cambiando un poco y vemos aquí, por ejemplo, un análisis más específico para enfermedades cardiovasculares. Y ahí lo que más interesante no sé si se va bien, en el caso de ictus, que es stroke, que es este panel aquí a la derecha, o sea que en la primera fila a la derecha, ahí se compara, porque se puede comparar, eso es un estudio global, se compara países con un BIP bajo con un BIP alto. Y claro, en ictus sí tiene un efecto importante. Claro, si tiene un BIP bajo, el sistema sanitario no tiene la misma velocidad o la capacidad para atender a una persona con ictus, porque en ictus el tiempo corre. Y ahí, cualquier minuto más o menos, pues tiene un resultado. Entonces vemos aquí, por ejemplo, las dos curvas, y la curva más alta, digamos, es la que corresponde a países con un BIP mucho más bajo. Entonces, ahí, por ejemplo, vemos diferencias incluso o explicaciones por qué los riesgos en ciertas zonas o países son más elevados por ejemplo, esta razón. Pero no solamente podemos calcular muertes, también podemos hacer incluso, y es un ejercicio sobre todo a cara de la administración, de los políticos o incluso a cara de la economía o las empresas, podemos hacer cálculos de pérdidas económicas, porque los muertes o los ingresos podemos transformar en pérdida económica, ¿no? en dinero. Y aquí lo hicimos para Latinoamérica y vemos, ahora mismo es que la tabla es un poco más pequeña, pero no la puedo descifrar desde aquí, pero la cuestión es que hay unos cuantos países que tienen evidentemente un impacto económico importante, es dinero y la gente no lo ve, a lo mejor así sí lo ve, que si yo no hago nada para reducir la temperatura, pues con el cambio climático o ya en el presente, pues voy a empezar a perder económicamente valor. Eso me lleva al cambio climático en sí, porque si nos ponemos en el escenario, en este caso el 3.7, que es ahora mismo que estamos realmente en el camino, es el más probable. No es el peor, pero tampoco es que sea el mejor. Vemos que hay estudios que proyectan para Europa un aumento de mortalidad del 50%. O sea que duplicamos realmente la muerte atribuible. En 2022, creo que el número ya lo he visto, creo que en una diapositiva de Beatriz, pero por ejemplo 61.000 personas murieron en 2022. Y lo más importante, este número es lo que realmente quiero resaltar, ese 56% de estas muertes son atribuidas al cambio climático. O sea que la mitad, más de la mitad, eran evitables. Por haber calentado la atmósfera, pues esta gente ha muerto. Y ahora algo que a lo mejor a algunos va a asustar, si miramos al futuro, y sobre todo si miramos al futuro, pero no solamente climáticamente, sino también demográficamente, vemos, por ejemplo, que 1 cada 5 muertes relacionadas con el calor en el futuro se debe al envejecimiento. Significa que tenemos un factor multiplicador, que es nuestro envejecimiento de nuestra población, y con el calor que existe, pues esta gente muere realmente por ahí, no por cuestiones climáticas.
Si minamos, por ejemplo, en España, hay casi un 5% de aumento, por ejemplo, de muertes por calor, con un aumento de 3 grados de aumento, que es un poco el escenario, no el pesimista, pero uno de los más altos. Y si minamos por el frío, porque después dicen, justamente los neurologistas normalmente dicen, ya, pero es que el frío va a disminuir. Sí, pero el problema es que el envejecimiento de la población lo balancea, o sea que lo mantiene casi igual. Entonces vemos que, por ejemplo, en España el frío, las muertes relacionadas con el frío bajan un 0,3, pero realmente no es significativo, realmente es 0. Pero si quitamos, por ejemplo, el envejecimiento, dejamos esto fuera, podría reducirse casi un menos 1,6. Ya. Sigue siendo bastante poco respecto a lo que aumenta por calor. Eso es lo que también vimos en este gráfico, donde se puede comparar diferentes escenarios y qué pasa con la estacionalidad. O sea, que sabemos que en invierno hay más muertes que en verano, y eso se ve claramente en estas curvas. Y en España, por ejemplo, se proyecta para el peor escenario un aumento del 70% de muertes por calor en verano. Pero, por ejemplo, en invierno solamente se reduce unos 7,5%. Significa que no recompensan ni de lejos estos cambios en invierno y verano. Es más, se ve perfectamente en esas curvas, porque arriba pasa para enero, para diciembre, se ve que cambia, pero cambia poco. Pero si vamos al verano, vemos que las curvas empiezan a ser cada vez más grandes, porque aumenta justamente los riesgos. Si nos fijamos en las olas de calor, que es súper interesante, también están cambiando, no solamente que el número de la frecuencia está aumentando. Si nos ponemos una ola de calor de 2000, ¿qué pasa con esas olas de calor de 2000 en 2020 y qué pasa con un aumento de temperatura de 2 grados, por ejemplo? Eso es lo que vimos aquí en esos dos mapas arriba. Vemos la referencia en 2020 y después en un mundo con 2 grados. Y vemos cómo, por ejemplo, el periodo de retorno, o sea, qué frecuencia va a tener, baja ya en 2020 a unos 20, 30 años. Cada 30 años vamos a tener una ola de calor que antes ocurría uno cada 100 años, en 2000. Después, si vamos a un mundo de 2 grados, ya en Galicia, por ejemplo, son cada 3, cada 4 años, y en el Mediterráneo cada año. Cada 2, con mucho. Significa que aumentamos, que tenemos olas de calor que antes eran cada 100 años, vamos a tener casi cada año en muchos sitios. Pero tenéis que pensar que eso implica que hay otras olas de calor que son cada 100 años, que son peores que estas del año 2000. Y si nos ponemos en la segunda fila, esos son los mismos mapas, pero ahí se ve el aumento de la atribución de mortalidad. Vemos que pasamos de unos 3-4% en 2020 a unos 12-13% en el mundo con 2 grados de aumento de temperatura. Volvemos un momento a lo que es la atribución a cambio climático, que eso fue realmente el número que di antes. Es a raíz de este estudio que ya fue hace unos años, donde realmente hicimos un cálculo global para todo el mundo, donde dijimos, a ver, ¿cuántas muertes realmente se deben ya al cambio climático en todo el mundo? Hasta 2018, creo que fue el periodo que tuvimos en cuenta. Entonces vimos en estas 732 ciudades, el 37% se debe al cambio climático. Significa que en todas estas décadas ya han muerto casi 37% por el cambio climático, que podían haber vivido más años. El cambio climático, que también es una cuestión no sé si... sí, ahora sí. Eso es Barcelona, eso es una perspectiva, una faceta diferente, que es en este caso el calor nocturno, o sea que las mínimas, y vemos, por ejemplo, como en función del escenario, el peor escenario es ese último, podemos ver que en Barcelona, por ejemplo, podemos tener 3 meses de 25 grados mínima durante 3 meses todos los días. Pero en todo el verano podemos tener temperaturas de 20 grados casi 6 meses constantes. Y eso me lleva a este estudio que publicamos el año pasado y donde minamos realmente
el exceso nocturno de calor, cómo se comporta respecto a lo que es la mortalidad. Entonces, el resultado es que vemos que el exceso nocturno, o sea que basado en datos horarios, aumenta el riesgo de mortalidad. No solo el exceso de calor nocturno, sino incluso la duración, o sea que cuánto dura este exceso durante la noche. Y además este modelo estadístico tiene en cuenta que quitamos el efecto del día, o sea que quitamos este efecto diurno que tiene y nos quedamos solamente con lo que puede pasar de noche. Y vemos que sigue habiendo un efecto importante, aumento de riesgo de mortalidad. Y vemos a la derecha este gráfico con las líneas. Esto es un gráfico que muestra para cada retado, o sea que el mismo día o 2 días después vemos que existe un efecto, pero después el tercer ya desaparece, ya no existe. Es algo, por ejemplo, muy típico para calor, y calor extremo, como puede ser el calor nocturno, se refleja ahí. Si vamos a nivel internacional, vemos dónde está el hotspot. El hotspot está sobre todo en Mediterráneo y España. Es la zona más importante que mayor impacto tiene, donde más ciudades están impactadas por este exceso de calor. Pero no solo eso. Si vamos a otros estudios que han hecho compañeros, por ejemplo, vemos que el aumento de mortalidad, un 45% está relacionado con la isla de calor. O sea que no solamente es las emisiones que hemos hecho, sino incluso nuestras formas, como hemos construido las ciudades, que ahora contribuye, incluso aumenta nuestra vulnerabilidad, nuestros riesgos de mortalidad en las ciudades. Pero también hay cosas positivas. Por ejemplo, lo que se puede hacer con estos modelos estadísticos es ver, oye, cómo se comporta, por ejemplo, las zonas verdes respecto a los riesgos de calor. Pues vemos aquí, por ejemplo, que si aumentamos un 20% en espacios verdes, se reduce el 10% de mortalidad debido al calor. Significa que sabemos ya es bastante evidente que podemos... hay evidencia suficiente para empezar a actuar y poder cambiar estos riesgos. Pero no solamente es la temperatura. Yo quería también poner en el foco también que existe la posibilidad de mirar qué pasa con precipitaciones extremas, por ejemplo. Hemos visto en Valencia, y ahí, por ejemplo, 2 semanas después de un evento de precipitaciones extremas, existe un aumento de mortalidad de 8%, de 5% en cardiovascular y en todas las causas. ¿Y por qué? Porque hay una interrupción justamente de recursos críticos, que lo que expliqué antes, por ejemplo, en el caso de Valencia. Pero también efectos fisiológicos, o sea que patógenos, alergias o indirectos, como por ejemplo caídas, salud mental y más enfermedades o efectos, ¿no? En este caso eso por ejemplo es precipitaciones también, pero en este caso es más para diarrea, por ejemplo. Eso es una enfermedad, no es, en este caso no es mortal, es simplemente una enfermedad. Y lo interesante es que aquí también vimos en ciertos momentos de temperaturas extremas, claramente un aumento después de enfermedades como diarrea, que evidentemente por la calidad del agua y sobre todo en ciertas zonas del mundo esto es un riesgo. También es un riesgo en España, no se crea. Incluso podemos hacer cuantificaciones, por ejemplo, en el caso de ciclones tropicales como hurricanes en el mundo, y vemos que casi 97.000 personas globalmente mueren al año por los pasos de ciclones, que no solamente es la temperatura o la precipitación, sino incluso el viento o otros efectos que pueda haber cuando haya pasado un ciclón tropical. Y esto me lleva ya a una cuestión que se ha tocado ya en la presentación anterior, y es que la temperatura está bien, pero claro, la temperatura ocurre siempre con otras cosas, como por ejemplo puede ser la contaminación. Y la contaminación combinada con contaminación alta, combinada con temperaturas altas, pues es un riesgo. Es que por separado son riesgos, pero también conjuntamente incluso son riesgos mayores.
Y eso es lo que vemos aquí, por ejemplo. Vemos aquí diferentes, contaminantes y respecto a la temperatura. Y vemos justamente para altas temperaturas, justamente cada contaminante pues, se dispara el riesgo, y eso es justamente este efecto conjunto que tiene si combinamos estas situaciones de altas temperaturas y contaminantes, que es bastante habitual. Esto es, por ejemplo, solamente para explicar un poco, esto, por ejemplo, esto es la curva expuesta, en este caso no para temperatura, sino para contaminantes, y en este caso es PM2,5, o sea que son partículas de 2,5 diámetro. Y hay algo creo que importante que debemos saber. Cuando ya hace 25 años más o menos se empezó a ver que epidemiológicamente existe un efecto, por ejemplo, en el sistema cardiovascular de contaminantes, muchos pensaban, no entendían por qué. Porque no se entendía cómo es posible que realmente que aumentan problemas cardiovasculares con la interacción de partículas. Hasta que se entendió que cuando se tratan de PM2,5 o menos, o incluso los ultrafinas, que son capaces de penetrar tan profundamente, no solo penetrar hasta las profundidades del pulmón, sino incluso pasar la barrera para entrar en la circulación sanguínea, y con esto ya provoca inflamación, oxidación o muchos procesos de este tipo. ¿Qué tiene que ver eso con el cambio climático? Pues que tenemos aumento de olas de calor, tenemos más incendios forestales, tenemos más contaminación en general, más ozono, o sea que todo esto está vinculado también al cambio climático. Por ejemplo, incendios forestales, que la gente cree que el incendio forestal tiene que estar cerca, no tiene que estar cerca. Un incendio forestal en Canadá también nos afecta, porque toda esta toxicidad, toda esta contaminación puede llegar a España fácilmente, y ha llegado ya varias veces, y puede aumentar aquí los riesgos. Por ejemplo, en España este estudio intentó separar lo que son los contaminantes de incendios forestales respecto a contaminantes más urbanos, y después cuantificamos unos 230 personas que mueren al año en España por incendios forestales, no sé qué partículas que tienen ese origen, ¿no? ¿Por qué es así? Porque las fracciones son más altas, son más complejas, son más pequeñas y son sobre todo más tóxicas, incluso más tóxicas que las de urbana. Estoy casi terminando, y aquí es algo que por una parte es positivo, porque los niveles de contaminantes en la atmósfera están disminuyendo. Genial, perfecto. Pero curiosamente, si vemos aquí los dos gráficos, los riesgos están aumentando. Significa que hay un problema, porque en general hay una tendencia a menos. Por cierto, respecto a la temperatura tiene una zona óptima, que es la temperatura, porque sin temperatura no existe. Entonces, pero en este caso sí existe contaminante cero, o sea que eso es el punto neutro, digamos, óptimo. Entonces, ¿qué está pasando? Que la tendencia, o sea, que los riesgos están aumentando simplemente no tanto porque por la complejidad de los contaminantes, son más complejos, son más tóxicos. Significa que aunque estamos disminuyendo muchos contaminantes, al mismo tiempo los que quedan, los que están ahí, son más tóxicos. Y eso es un poco la explicación, o sea que la composición es diferente, la toxicidad es diferente, la fuente de la contaminación es diferente. Eso me lleva un poco ya más a estrategias de adaptación, justamente por la DANA de Valencia se hizo una conferencia específica para ver qué podemos hacer, no solamente específicamente para Valencia, sino en general para el Mediterráneo. Y hay que decir claramente los riesgos para la salud pueden prevenirse. Es que riesgos naturales en sí siempre son prevenibles. Pero lo que necesitamos son una salud pública, un sistema sanitario resiliente. Necesitamos prepararnos, tener claramente respuestas de recuperación.
lo que asusta, por ejemplo, que solamente 30% de las ciudades y 67% de las regiones tienen planes de adaptación. Después, debemos también evitar la mala adaptación. Es curioso que recientemente estuve en un workshop de física urbana y salieron estudios donde mostraron que poner un toldo en la ciudad puede provocar el efecto contrario. Porque depende mucho en qué altura lo pongo, qué tipo de material uso y muchos más factores. O sea, que no es simplemente poner todo y ya tengo una medida y ya funciona. No. Y a lo mejor funciona en Sevilla, pero no funciona aquí. O sea que no es tan sencillo. Entonces hay una conceptualización que es la mala adaptación, que significa que yo llevo a cabo una medida. Primero no la monitorizo y después lo que puede hacer es aumentar la vulnerabilidad e incluso disminuir el bienestar, o sea, más mal que bien. Por eso el seguimiento y monitorización es súper esencial. Después, lo que ha dicho, todas las estrategias, no todas las estrategias son aplicables de forma uniforme. No podemos pretender lo que funciona en un lugar, podemos hacer en el pueblo al lado o en el norte o en el sur. Hay que mirar caso por caso. Una de las medidas que yo veo que es la mayor arma que tenemos realmente es reducir la desigualdad, porque realmente es donde más problemas tenemos. Si la reducimos, también reducimos los impactos con el cambio climático, no solo lo que ahora, reducimos también otros efectos, pero eso es lo que también nos permite aumentar la resiliencia social y bueno, estos más o menos son los 5 grandes bloques que propusimos en este caso, que tienen que ver con salud y bienestar y aspectos sociales. Significa que tenemos que mejorar el conocimiento y la formación respecto al cambio climático, justamente esta iniciativa. Desde una perspectiva sobre todo de salud y bienestar, porque al fin y al cabo nos jugamos nuestro bienestar y salud. Es que es así, hay que reducirlo hasta ahí, este punto. Tenemos que reforzar el macro multinivel. No es suficiente trabajar a nivel nacional o autonómico, hay que ir hasta lo local y justamente lo que dije antes, que muchos municipios no tienen planes de adaptación, pero es que también es que no es su culpa porque muchas veces no tienen ni siquiera los medios técnicos para llevarlo a cabo o el conocimiento. Pues esto es algo que, por ejemplo, pasa con los refugios climáticos, que es también un problema. Entonces, potenciar, por ejemplo, medidas de salud y seguridad ciudadana, sobre todo implicar, digamos, la salud, digamos, la epidemiología, la salud pública en las emergencias, porque es algo que pasó en Valencia realmente, que se activó el CSIC después, pero en algunos casos la parte de la perspectiva de salud pública llegó muy tarde. Y después, oye, vamos a tener un problema de calidad de agua porque empiezan a aparecer enfermedades infecciosas y es un problema, hay que monitorizarlo. Y también, como dije, que necesitamos esta perspectiva de salud en la adaptación de edificación, o sea que tenemos que hacer mucho más. Por ejemplo, en Portugal es incluso peor realmente aquí en Galicia, por ejemplo, que donde no hay calefacción en invierno realmente. Es un ejemplo donde tenemos que trabajar. Y con esto ya, como algo más positivo, pues ya despido. Gracias. Muchas gracias, Dominic, por esta reflexión, sobre todo desde o punto de vista non só da temperatura, sino das precipitacións. Non sei se temos algunha pregunta, algunha cuestión. Eu sí que teño, e é que a min paréceme que moitas veces, sobre todo en Galicia, cando estamos ante unha vaga de calor, eu que vivo en Ourense, que eu sei que te coñeces moi ben Ourense por moitas razóns, despistámonos un pouco da parte da nocturnidade. É dicir, asumimos que polo día fai calor e
xa estamos máis ou menos preparados para ese calor, é dicir, bueno, pois xa os obrensas ata 6 da tarde non se nos ocurre botar un pé fora, etcétera, etcétera. Pero eu teño a sensación moito de que o calor nocturno non se lle fai o caso debido. E con esa sensación a pregunta é, según o que tes visto tú de datos, que é máis relevante en canto a mortalidade? Ese calor nocturno ou ese calor diurno? Supoño que me vas decir que depende, pero en xeral, en Galicia, que é máis relevante? Sinceramente, ahora mismo no lo sé, porque realmente estamos estudiando justamente esto. Realmente publicamos ahora Sí. la perspectiva Entonces más de pon aí. nocturna y ahora mismo estamos ya haciendo los modelos para el día y después vamos a ver Balancearéis. qué tiene realmente más peso. Yo creo que estoy más que el calor nocturno es más relevante, simplemente por un hecho bastante también más fisiológico. ¿Por qué? Tú puedes estar, y en Galicia suele pasar más, que tenemos 40 grados de día, pero después en la noche refresca y te descansas y te recuperas. Aunque tengas un día más de 40 grados, da igual. Tú si en la noche te recuperas, puedes enfriar, puedes estar descansando. Es diferente a tener, digamos, de noche en Barcelona 29 grados y no llegas a dormir. Entonces, yo creo que ahí está un poco el punto importante, porque además, evidentemente, nuestros estudios muestran mayores riesgos de mortalidad, pero si vamos abajo, los riesgos ya empiezan que el rendimiento escolar, el rendimiento de trabajo ya disminuye automáticamente si tú no descansas correctamente. Hay estudios que muestran, por ejemplo, que las primeras horas son relevantes. Por ejemplo, normalmente nos ha pasado a todos que vamos a la cama, intentamos dormir, no lo conseguimos, pero en un momento dormimos. ¿Por qué dormimos? Porque el cuerpo tiene un botón que dice emergencias y se apaga. Pero el forma de sueño no es recuperado, es que no es una recuperación eficiente ni correcta. Entonces, al fin y al cabo, no funciona. Y en personas, por ejemplo, vulnerables, sobre todo personas primero, socioeconómicamente desfavorables, yo conozco casos en Barcelona donde la gente en ciertos barrios es que no consigue dormir y en esos días trabajar es para ellos un infierno. Pero la cuestión es que para personas, por ejemplo, con enfermedades cardiovasculares, sobre todo, es súper un estrés térmico prolongado, porque tú ya tienes durante el día el estrés y en la noche se sigue con el estrés, aunque de otra forma, otra dimensión, pero claro, tenemos que tener en cuenta que nos pasa a todos, si vamos a la cama, no dormimos al instante, sobre todo si estamos acelerados. O sea y realmente la termorregulación lo que hace es que hace trabajar todo el organismo, sobre todo el sistema cardiovascular, para perder calor. Y mientras que pasa esto, tienes una pulsación bastante alta y eso impide simplemente dormir, entrar en fases REM o de descanso. Ok. Pois a verdade é que o tema que entonces a pregunta iba moi ben encaminhada porque vamos ter aí artigo científico no preparado, así que pois estupendo. Non sei se hai algunha outra pregunta, se non, pois facemos un descansiño pequeno de 5 minutos e damos paso a Cristina. Gracias, Dominique.
Despois deste pequeniño descanso vamos a continuar con Cristina Gómez Román. O meu ámbito de coñecemento no cambio climático vai máis pola parte cuantificativa, non? Como física, en tema de atmósfera. E para min eu persoalmente e moita xente que eu coñecíamos teñemos un gran descoñecemento da parte máis psicolóxica, é dicir, saúde, por unha parte, máis de carácter físico, como vimos ata agora, pero non quería deixar pasar de lado nesta rolda non de comunicacións, de pasar de lado a parte psicolóxica. Entón, eu teño que contar aquí que eu a Cristina non a coñecía, que estou encantadísima de que este aquí porque creo que é unha excelente profesional no seu campo e desesperadamente empecé a buscar unha persoa que me falara no cambio climático desde un punto de vista psicolóxico, porque é moi importante e creo que é moi importante coñecer por que a nosa resposta é así a moitas cousas e porque tamén reaccionamos así e porque moitas veces incluso non tomamos medidas cando vemos o perigo en fronte, é dicir, canto perigo temos que ver, canto punto de inflexión temos que acadar, non? E creo que Cristina Gómez Román hoxe vai nos responder un pouquiño a esas cuestións que, sen dúbida, son moi importantes e moi interesantes falando de saúde nun clima que cambia. Cristina Gómez Román é investigadora no CRETUS e profesora de Psicoloxía Social da Universidade de Santiago de Compostela, onde coordina o máster de Psicoloxía e secretaria da Sociedade Científica Española de Psicoloxía Social. Foi recoñecida no ano 2025, o sea, o ano pasado, co premio a mellor investigadora nova en Ciencias Sociais da Real Academia Galega de Ciencias. Desenvolveu parte da súa traxectoria na Brygge University de Ámsterdam, non sei se o pronuncie ben, no ISTE-UL de Lisboa e na Universidade de Groningen. A súa investigación céntrase nos procesos psicosociais implicados na aceptación social de tecnoloxías sostibles con especial interese na xestión da auga e a economía circular. Cristina, grazas por estar hoxe aquí. Vale, pois moitísimas gracias ao Consello da Cultura Galega, gracias a Elena e a Susana por permitirme participar nunha xornada. Comentabades dicindo non que as axendas son apretadas e demais, e é verdade que é difícil atopar o tempo, pero unha vez que estás aquí agradecese un montón reservar estes espacios pois para compartir reflexións e ter unha ollada diferente, o decía Elena na presentación, non? Tendemos a focalizarnos moito a partillar esta información con xente que está traballando no mismo que nós, ca mesma perspectiva que a nós. E iso, ao final, tennos unha visión túnel cando sabemos que estas problemáticas son holísticas. É dicir, a aproximación ten que ser holística se realmente queremos responder ante este problema. Cando Susana me chamou por teléfono e me comentou si podería participar e dar esta vista, digamos, da saúde mental, digamos, non? Claro, eu son psicóloga. E moita xente, cando pensa en psicólogos e psicólogas, o que se imagina é o terapeuta que atende problemas clínicos, non? Pero a psicoloxía é a ciencia que estudia o comportamento humano. Esa é a definición da psicoloxía, a ciencia que estudia o comportamento humano. Non só o patolóxico. Entonces, a psicoloxía intenta explicar por que a xente se comporta do xeito que o fai, é dicir, por que respondemos da forma en que facemos. E eu, particularmente, son psicóloga social, que o que intenta analizar é como o entorno influe nas persoas, pero tamén como as persoas influímos no noso entorno. Entón, claro, a psicoloxía social ten moito que aportar a esta visión do cambio climático, porque como ben nos puxo a definición B ao inicio desta sesión, nós somos quenes estamos favorecendo este cambio climático, non? Con noso comportamento, non? Entonces, parte de facer unha, xa non digo mitigación, porque a mitigación xa non saleu na mesa, xa non falamos de mitigación, xa falamos de adaptación, é dicir, estamos nun punto non que é verdad que temos que seguir facendo esforzos por mitigar, pero temos que pensar xa en adaptarnos, porque o cambio climático xa está aquí, xa estamos vendo as súas consecuencias, e isto evidentemente está tendo un efecto sobre o comportamento das persoas. Entón, eu quería falarvos desta cuestión de coansiedade porque é un termo que foi collendo un pouco máis de popularidade nos últimos tempos. Vai por diante, e isto vou enfatizar en varios momentos da presentación, a coansiedade non é unha patoloxía, vale? Non aparece recollida así no DSM-5 e é importante que non patoloxicemos estas cuestións, vale? É un problema de saúde mental, pero non é unha patoloxía.
Vale? E entón a abordaxe non ten por que ser unha abordaxe clínica. E eu abogo por facer unha abordaxe dende a psicoloxía social, vale? É dicir, que basicamente como afrontamos as persoas determinados momentos estresantes do noso entorno. Entón, simplemente por afondar un pouco máis do que xa se veu falando polos meus compañeiros antes de mesa, por dar algúns datos que eu creo que xa todos estamos como moi pendientes e senón non estaríamos nesta xornada, se non estuveramos concienciados sobre isto, pero a crise climática ten datos, non? E cada vez o vemos máis claro. Estamos xa nun punto de non retorno. Falábamos que tiñamos que evitar o grao e medio, pois xa chegamos ao grao e medio. O decía antes o compañeiro, co tema da contaminación que subimos e non sabemos que vai pasar, pois con este ascenso da temperatura estamos vendo que está tendo unhas consecuencias, pero ten consecuencias nas persoas. E agora mismo, todavía non se falou na mesa, e eu quero traer eu agora mismo, isto ten un efecto tamén sobre a mobilidade das persoas, sobre a migración. Hai moitos desplazados xa como consecuencia do cambio climático. E o comentaban os meus compañeiros antes, claro, o aumento da temperatura afecta ao benestar. Hai moita xente que non pode seguir vivindo onde vivía ou que, debido a un desastre climático, vese obligado a mudarse de país. Según datos que están recollidos por la Organización de Nacións Unidas, 124 millóns de persoas se ven afectadas por desastres climáticos cada ano. E nós aquí empezamos a ser cada vez máis conscientes porque cada vez nos vai tocando máis cerca. É dicir, eso que había hai anos de todos con Haití, agora vímolo recientemente cada ano ou agora mesmo con Andalucía cas fortes choivas. É dicir, que é un tema que cada vez se vai acercando máis. Vale? Entonces, a crise climática non é unha crise só ambiental, porque ao final o que está facendo é cuestionar a nosa forma de vida. É dicir, ata que punto estamos dispostas a cambiar a forma que temos de consumir, de producir e de relacionarnos coa natureza, porque ata agora tiñamos unha visión egocéntrica na nosa relación ca natureza. É dicir, nós expropiamos da natureza como se fora nosa. É dicir, nós non formamos parte do entorno. Usamos o entorno, considerámonos por encima de todas as demais especies e en poder decidir que usamos e que non usamos, máis que tratar de ser parte dese entorno. E nos estamos encontrando con consecuencias. Abusamos dos recursos que tiñamos e estamos empezando a sufrir esas consecuencias. E todo isto ten unha serie de ameazas na saúde e, efectivamente, no benestar. Claro, falouse xa aquí moito do dato directo que máis nos pode impactar, non? A cantidade de mortes que se producen ao ano relacionadas co cambio climático que teñen que ver xa non só cos efectos dos desastres que vemos nas noticias e demais, senón porque ese aumento de temperaturas conleva que aumente o número de mosquitos, os mosquitos poden transferir máis enfermedades, etc. Non? Entón, aquí temos tamén unha serie de datos que veñen a marcar esta información, pero, aínda estando de acordo ca idea de que o dato mata relato, creo que é moi importante que haxa relato para entender o dato. E moitas veces, cando falamos de grandes números, dende psicología sabemos que os números despersonalizan. Entón, os grandes números, é dicir, canto máis grande o número, máis difícil é que a xente coñeza a ubicación. Por eso, moitas veces, a xente que se dedica á comunicación intenta dar exemplos que permitan ubicar a dimensión dos grandes números. Porque se a ti che dicen que morreu Fernanda González a consecuencia dun golpe de calor e era unha persona que tiña 2 fillos e que estaba traballando, é dicir, ti empatizas moito máis con esa situación que cando son 10, 15, 20, 20.000 personas, 40.000, 150.000, é dicir, eso xenera unha distancia psicolóxica co problema. E esta distancia psicolóxica non é só cos números, sino tamén co lugar onde acontecen estas cuestións. Unha situación que temos vivido co cambio climático é que é moi difícil concretala. Entón, cando falamos en termos abstractos, eu si podo identificar que pode ter un efecto directo sobre min, pero falouse moito tempo sobre o cambio climático como algo que nos iba a afectar, pero non estaba moi claro como nos iba a afectar, e isto xenera moita incerteza entre as persoas. Entón,
O tema da saúde mental, comentaba agora Susana que ela lle preocupaba moito incluílo tamén nesta charla, pero é algo que está aparecendo recientemente. De feito, o panel intergubernamental polo cambio climático empeza a incorporar o tema da saúde mental no 2022. Ata entón, o panel intergubernamental só tiña en conta os efectos na saúde física, vale? O tema da saúde mental e o impacto que pode ter o cambio climático na saúde mental das persoas é algo relativamente reciente, vale? Entonces, os eventos climáticos extremos, eu, cando falei con Susana, a miña idea era facer un mentímeter que vos vou lanzando preguntas, pero ao final, como somos pouquiños, as vou a lanzar así, non? Cando pensades nunha emerxencia, que imaxe tedes do que é unha emerxencia? Gracias. Efectivamente, unha ambulancia, sireas, unha acción inmediata, vale? Pero nós realmente estamos vivindo un momento de emerxencia climática e non o percibimos así. Non estamos percibindo a amenaza porque non a podemos concretar ata que non pasa algo dramático, vale? Entonces, sin embargo, moitas veces, cando se falou do tema do cambio climático, se fixo nuns termos que buscaban concienciar a través do dato que xeneraba moita tensión. Isto é terrible, nos enfrentamos a algo horrible, se non cambiamos o que estamos facendo, vamos a morir todos. Entón, claro, non había alternativa. Vale, e entón, que podemos facer? Entón, as mensaxes eran, sobre todo, problematizar, que a xente fora consciente do problema, pero sin alternativa. É dicir, que podo facer? E entón, isto a onde nos leva? E iso un pouco que a visión que dende a psicoloxía social queremos aportar a este tema. Que ao final esa percepción constante de amenaza, pero sin saber a que lle temos medo, é un inhibidor ou pode ser un inhibidor de que tomemos decisións. Simplemente por darvos xa algunha concreción máis. Aparece o termo ecoansiedade referido a isto. É dicir, nos medios de comunicación en moitos lugares empezouse a falar de cambio climático, de consecuencias do cambio climático, consecuencias a futuro, e empezaron a surdir, seguro que a coñecedes, persoeiros como Greta Thunberg, os Fridays for Future, e este grupo de adolescentes, de xente nova, que estaba dicindo basta, basta. É dicir, estades acabando co planeta, estades acabando co noso futuro. E entón empezouse a falar de que esta xente sufría un montón, porque estaban empezando a experimentar unha sensación de medo e non sabían que podía pasar. É dicir, o medo é unha emoción adaptativa, pero empeza a ser desadaptativa se non sabes que facer con ese medo, se non sabes como actuar ante esa amenaza. Entón, esta ansiedade empeza a surdir, digamos, un pouco na opinión pública e empezas a buscar unha definición que podería ser esta idea de que é un medo crónico á destrucción ambiental. Pero claro, esta exposición a desastres climáticos afecta á regulación emocional e pode xerar dificultades de moito tipo relacionadas con temas de estrés, de resposta ante situacións de estrés e demais. O que sabemos ata agora de ecoansiedade, e por eso enfatizo moito aquí, non é patolóxica, vale? Eu, cando se fala de emocións, moitas veces dicimos hai emocións positivas e hai emocións negativas. E é verdad porque nos sirve para simplificar, vale? Se estás triste, pois iso non é bon, vale? Se tes medo, pois non é bon. Pero ao final as emocións son adaptativas e teñen unha función adaptativa. Entón, ter medo non é que sea unha emoción negativa, é que se ti te enfrentas a un tigre e non tes medo, non estás sendo adaptativo, vale? Cal é o problema? Cando esa resposta emocional ten unha intensidade demasiado amplia que non che permite reaccionar da forma correcta, vale? Entonces, é unha resposta emocional, esta ecoansiedade é unha resposta emocional racional ante unha serie de mensajes en unha situación de emerxencia, porque sí, estamos nunha situación de emerxencia, na que temos que intentar facer algo, vale, para mudar esta situación. Entonces, cal é o problema cando se falaba de ecoansiedade e cando eu empecé a traballar sobre este tema, sobre todo focalizado con persoas adolescentes, vale? A ecoansiedade, como emoción, digamos, pode ter un efecto inhibidor. É dicir, se eu sinto moito medo, me pode levar á parálise, vale? Pero sabemos que o medo, ou esa emoción, tamén pode ser un activador da conducta. É dicir, se eu non percibo que existe unha amenaza, se eu non percibo que hai un problema, eu non vou facer nada. Por que? Para que vou a mudar algo que funciona.
Para que vou a cambiar a forma que eu teño de vivir e de interactuar co meu entorno se non existe ningún problema? Que pasa? Que ahora mesmo ti preguntas de a xente e lle preguntas canto lle preocupa o cambio climático e digamos que hai xa unha crenza extendida de que efectivamente pois estamos preocupados polo cambio climático e cando se fan as enquisas europeas e cando se pregunta dende o CIS sobre o cambio climático, claro, casi o 90% da poboación española dice si estou preocupado polo cambio climático. Sin embargo, cando tú lle preguntas en pregunta aberta que lle preocupa, a ninguén lle preocupa o cambio climático. É dicir, non che sale espontaneamente dicir estou preocupadísimo polo cambio climático, non? Estamos máis preocupados seguramente polo que está facendo Trump, estamos máis preocupados polo que está pasando pois, no goberno central, estamos máis preocupados polas próximas eleccións. É dicir, hai unha serie de preocupacións que son máis inmediatas que o cambio climático. E o cambio climático é algo transversal que está aí, que vai afectar a todo, pero que é máis difícil de concretar. Entonces, digamos que temos que empezar a empregar unha forma de comunicación que active a resposta e non a inhibición. Non? Entón, cando analizamos dende a psicoloxía social o tema da ansiedade e como pode fomentar ou inhibir a acción, hai unha serie de elementos que inhiben a acción. É dicir, por que a xente decide reciclar? Por que a xente decide optar máis por transporte público e menos por transporte privado, por opcións máis sostibles de habitar este planeta, non? E porque hai outras persoas que non. É dicir, porque hai xente que sí quere responder ante o cambio climático, se preocupa por buscar unha resposta, por facer algo ao respecto, e hai outra que, pois, continúa sin prestarlle máis atención. Bueno, un dos temas é o que vos comentaba, non? O exceso de exposición. Cando temos moitas mensaxes alarmantes, pero que non somos capaces de concretar en nada, todos somos moi conscientes de que nos falta auga cando chega o verán e vemos os embalses. Vale? Entón decimos, teño que pechar a villa, igual non deberíamos ter tanta piscina, pero isto en febreiro, despois do que leva chovido, non o pensamos. É dicir, acordámonos, digamos, do problema cando temos xa na porta. Vale, entonces é importante deseñar as mensaxes de forma que a xente entenda as consecuencias deso e expoñelas nunha escala de valores que permita que as persoas o podan ubicar mellor. Non? O que comentaba antes da distancia psicolóxica. Canto máis lonxe cae o problema, é dicir, cando hai un desastre a consecuencia do cambio climático, e o estamos vendo, en Europa os efectos do cambio climático estánse dando, pero non se dan ca dimensión que se dan, por exemplo, en países de Latinoamérica. Vale? Entón, canto máis lonxe nos queda o problema, menos somos capaces de regular o impacto que iso ten. Agora que empezamos a ver as consecuencias que ten, por exemplo, ca Dana, non? Que xa foi aquí en Valencia, que xa foi en España, que xa é xente que a que nos identificamos máis, nos achega un pouco máis. Non? Entón, empezamos a ser como un pouco máis conscientes de que, ollo, que nos levaban avisando moito tempo que viña o coco e o coco xa está aquí. Vale? Entón, é importante trasladar a información de feito que a xente o poda aterrar en cousas máis concretas, non en termos tan abstractos, que non permitan que a xente se poda distanciar dese problema. Non? E despois o que vos dicía, unha cousa que paraliza moito a acción das persoas e que inhibe os comportamentos é sentir que non podemos facer nada. É dicir, percibir que existe unha amenaza, que viene el coco, pero non sei por onde ven e non sei que podo facer para solucionalo, o que me xenera é indefensión. Vale? Entón, como non sei como responder, quedome nun estado como de parálise. Vale? Entón, é importante, e o comentarei despois, que non só falemos do problema, sino tamén da solución. Mira, que non podes comer sal. Vale, entón vou a comer fatal, porque as cousas non saben ben se non levan sal. Bueno, pero probaches ao mellor a botarlle allo e tomillo? Bueno, ahora xa me sabe algo mellor isto, xa non me parece tan mala a perspectiva. É dicir, non é só identificar o problema, sino dar unha posible solución. E unha posible solución que sea asumible para as persoas. Non? A atribución externa de responsabilidade. Isto vese clarísimo na ansiedade en adolescentes, que é como, nós acabamos de chegar a este planeta, e os que estuveron abusando del, agora nos dicen que nós temos que facer algo. E como, non. Teñan feito algo ustedes antes. Eu tamén quero disfrutar da vida. O sea, vostedes duchábanse 10 minutos sin pechar a villa e eu agora xa só me podo permitir 2 minutos de ducha. Pois non me parece xusto.
non? Entonces, a quen lle botamos a culpa? Claro, eu estou aquí, indo ao supermercado, ca miña bolsiña de plástico, e despois chega Taylor Swift e se vai de Nueva York a Washington no seu avión privado. Que contamina máis? Eu ca miña bolsiña de plástico ou esta señora collendo o seu avión? Claro, ese tipo de dimensionalidade e a quen lle botamos a culpa do que está pasando é moi importante, vale? Despois, o fatalismo. Claro, se xa superamos o grado e medio, se isto xa vai ter consecuencias irreparables, pois já de perdidos al río, non? Porque me queda no convento, perdonade que eu a veces sou así moi de terra, non? Pero é a forma de que o vexamos, non? É dicir, se xa non hai nada que facer, entro nunha situación de fatalismo. Bueno, pois entonces, se xa non temos nada que facer, se xa cruzamos tantas líneas, para que me vou a sacrificar agora? Non merece a pena, non? Vamos a xa ahora calzón quitao, non? E despois, hai un término en psicoloxía, unha das teorías máis coñecidas dentro da psicoloxía que propoñía Festinger, que é o termo da disonancia cognitiva. E este termo que dice que as persoas experimentamos malestar cando o que pensamos non se corresponde co que facemos. É dicir, que eso nos xenera que nos gusta ser coherentes, que nos gusta ser consistentes. E cando non se mantén esa consistencia, isto xenera malestar, vale? Entonces, temos dúas formas de resolver este malestar. Por un lado, ben podemos decir cambio a miña conducta, é dicir, sei que fumar é malo e eu fumo, entón deixo de fumar e resolvo a disonancia, ou cambio a actitude, é dicir, como non son capaz de deixar de fumar, sei que fumar é malo e isto me genera malestar, o que fago é cambiar o discurso, cambio a miña actitude. Bueno, eu conozco a un señor que viveu estes 95 anos fumando, pois de algo hai que morrer, pois... Vale? Entón, como non podo cambiar o meu comportamento, intento cambiar a mentalidade. E isto é unha cousa que podemos empezar a ver. É dicir, se eu non podo frenar o cambio climático, se non hai nada que poda reducir, o que vou intentar é cambiar o discurso para non sentirme mal por seguir contribuindo ao cambio climático, non? Pero esta ansiedade ou este malestar que nos xenera o cambio climático tamén, enmarcado da forma correcta, pode facer que a xente queira levar a cabo cambios, vale? Porque ao final, insisto, somos causantes do que está pasando co noso comportamento, co cal tamén co noso comportamento podemos contribuir á solución, non? Entón, un nivel moderado de preocupación, de ecoansiedade, é útil. Volvo ao que mesmo que decía antes, se algo non me preocupa, non me vou a mobilizar para cambiarlo. Entón, o primeiro que teño que facer é que me preocupe, pero nuns niveles intermedios que non me paralicen. Vale? Un nivel de ansiedade relativo que me permita querer cambiar esa situación. Vale? Eu, se vexo que podo sufrir un infarto, igual me compensa salir a pasear todos os días para tratar de reducir ese nivel, pero se xa penso que non hai nada que facer, pois non fago nada. Non? Entón, ese nivel intermedio. Esa percepción de autoeficacia, é dicir, sentir que realmente o que fagamos sí pode ter un impacto. Isto é fundamental. Sentir que temos control. Vale? Fishbein e Azen chamabanlle control percibido. É dicir, hasta que punto teño a capacidade, os medios, os mecanismos para resolver esta situación. Se eu percibo que hai algo que eu podo facer para cambiar esta situación, é máis probable que o faga que se sinto que estou al albur de los acontecimientos, vale? Pero tamén é moi importante a percepción de eficacia colectiva. É dicir, isto é complicado na sociedade actual na que vivimos onde se promulga moito o individualismo, vale? Pero a realidade é que se seguimos sobrevivindo como especie é porque fomos capaces de traballar conxuntamente. É dicir, as persoas individualmente non somos nada. O sea, somos o que somos gracias a xuntarnos con outras persoas e contribuir colectivamente aos problemas, non? Entón, se percibimos que un cambio colectivo pode facer a diferencia, quereremos formar parte dese cambio. Deixarémonos influir un pouco máis por ese cambio. Pero non todo vale. Poñevos antes o exemplo da bolsa de plástico. É dicir, claro, hasta que punto eu creo que a solución vai a ter realmente un impacto. Vale, se eu percibo que a solución que me están propoñendo vai a servir para contribuir de alguma maneira, entón eu vou a facer, porque senón vou a pensar que é unha perda de tempo. ¿Sí? Entón, hai moitos discursos neste sentido que tratan de descargar de responsabilidade individual
botándolle a culpa que son as grandes compañías, etc. Claro, pero os grandes cambios non se teñen logrado porque quen manda decidiu cambiar o status quo. É dicir, as cousas cambian porque hai unha movilización social que reclama esos cambios. Eu estou falando hoxe aquí porque houve mulleres que hai 100 anos se expuxeron a solicitar que as mulleres tuéramos un papel máis protagonista. Non saleu das autoridades do momento que as mulleres tuéramos que ser máis protagonistas, non? Entonces, ten que haber esa idea de que xuntos podemos cambiar e de que esos cambios van a ter algún tipo de impacto. O tema da identidade colectiva, a identidade, o quenes somos ou como nos sentimos formando parte do mundo, é importante tamén para motivarnos a comportarnos de diferentes maneiras. Non? Moitas veces cando se fala de cambio climático, ou moitas campañas que houve de cambio climático, nos poñían a imaxen do oso pardo, do oso polar, ali no Ártico, que se iba no iceberg e tal, que está ben, é dicir, hai determinados animalitos que nos inspiran máis gusto, non, que outros, non? Funciona mellor un oso polar que unha cucaracha. Pero realmente como galegos que nos falen dun oso polar, é dicir, que o cambio climático está afectando un oso polar, volvo ao mismo de antes, xenera moita distancia. Entón, canto máis o atraigas a cultura e a identidade ao que queres falar, é dicir, creo que o comentabades antes por aí nunha das preguntas, non? Non podemos tomar os números máis cercanos, non é o mismo o norte de Lugo que o sur, non é o mismo. Si somos capaces de utilizar esta identidade colectiva, esta identidade dos lugares, non? Para lanzar estas mensaxes, estamos aterrizando moito máis o problema. Oye, ti gustache salir a pasear pola praia no mes de xuño e disfrutar deste entorno? Bueno, pois, se non se cuida ou se non toma as medidas, esta praia vai a desaparecer. Entón, xa non estamos falando do oso polar no Ártico. Estamos falando de que ti queres ir a Foz e o mellor a praia na que ti vas a Foz todos os anos xa non vai existir como tal, por a consecuencia desto, non? Entón, é xogar un pouco con esa identidade que temos, non? E sobre todo aquí estando no Consello da Cultura Galega, aproveitar o que queremos protexer para que a xente queira implicarse en mudar as cousas. E o que derivaría no que é unha disonancia cognitiva productiva. É dicir, que o meu malestar por non estar defendendo o que me preocupa me leva realmente a defender o que me preocupa. Non? Que eu me implique realmente e resolva ese malestar actuando, non cambiando o discurso. Entón, propostas que se poden facer, e isto eu focalicei-no sobre todo pensando en poboación adolescente, non? Porque ao final van a ser os que hereden esta situación e os que teñan na súa man que medidas adoptar ou non adoptar de cara a futuro. Non? É importante seguir enfatizando a urxencia climática. Estamos vivindo unha emerxencia. Isto non hai as ambulancias na rúa, que decía Jorge, pero sí que é unha emerxencia. Vale? Entón, necesitamos seguir problematizando esta cuestión, pero dando alternativas de solución. É dicir, que podo facer eu para resolver este problema? Bueno, pois, dando alternativas concretas para resolver esta situación é unha forma de axudar. Volver a conectarnos ca natureza, vos lo dicía antes, esta visión egocéntrica do mundo ten que pasar a ser unha visión ecocéntrica, é dicir, nós somos parte dun todo máis grande que está todo conectado, non? E entón, unha forma de reconectarnos con eso é ser conscientes do que podemos perder se non o facemos. E antes, nunha pregunta, alguén o comentaba, non? Temas de deseño, de urbanismo. Efectivamente, dicir, volver a conectar as persoas cas árbores, cas plantas, que teñamos espacios máis verdes, que non nos desconectemos solo con cemento e asfalto, non? Está demostrado que conectar ou ter experiencias en ambientes naturais permite favorecer valores biosféricos. Digamos que cando falamos de valores, pois temos os valores que buscan a protección, os valores que buscan a satisfacción individual, e hai uns valores que son os biosféricos que teñen en conta esta naturaleza e esta riqueza dos ecosistemas. Non? Canto máis interactuamos no entorno, en espazos naturais e demais, máis recuperamos esa esencia de valores biosféricos que nos impelen a protexer o entorno e os espazos cos que contamos. Despois, é importante implicar a xente.
É verdade, e eu digo sempre, a persuasión funciona, vale? Por iso hai tantas campañas de concienciación e demais. Pero tamén funciona obligarlle a xente a facelo. É dicir, cando hai unha lei e hai unha posible multa detrás, isto é un potente motivador das persoas, vale? A motivación extrínseca de que che podan castigar ou premiar por comportarte dunha maneira é importante, vale? Entonces, se cadra para facer ese cambio, teñamos que ir en parte por aí. Que pasa? Que cando ti vas frontalmente, te encontras un muro. Cando as persoas sentimos que nos están obligando a facer algo que non queremos, opoñemos resistencia. Vale? Entón, eu traballo no Cretus, que é un centro singular de investigación onde diseñan tecnoloxías ambientais. Non? Entón, encontran que moitas veces hai moitos proxectos que poden fallar porque técnicamente funcionan, pero a xente non os quere. Entonces, temos unha solución técnica que funciona, pero que non ten en conta as persoas que a teñen que empregar ou que a teñen que utilizar. Entonces, implicar a xente na toma de decisións é unha fórmula, é dicir, que non se sinta como unha imposición. Vale, sí que é verdad que non podes falar con todo o mundo todo o tempo, vale? Pero as decisións que se toman de arriba a baixo, volvo ao mismo que antes, os grandes cambios non se producen de arriba a baixo. Prodúcense de baixo a arriba. É dicir, porque hai xente que demanda que se produzca ese cambio. Entón, é importante que isto se teña en conta, non? E, por exemplo, pensando en adolescentes, non? Se eles se implican en accións comunitarias, digamos, eses proxectos que se levaron a cabo en Galicia en moitos lugares, por exemplo, nas escolas, as hortas nas escolas, e de repente darse conta de que se eles plantan esta semilla, iso vai ter unhas consecuencias, interactúan con ela, que as verduras non crecen no frigorífico, vale? Este tipo de accións permiten ser moito máis conscientes dese entorno e de que nós tamén formamos parte dese entorno, non? E lles permite recuperar ese sentimento de eficacia, de autoeficacia, de que eles están facendo, e normalmente cando nos implican algo, cuidámolo máis. É dicir, cando nós, é o que lle chaman o efecto IKEA. Ti cando compras un mueble, che gusta moito, vale? E está aí montado fantástico, pero cando ti tes que montar o mueble, ese mueble é o máis bonito da casa, porque o montache ti, vale? O teu esfuerzo está posto aí, vale? Entón, isto é un potente motivador, facer parte a xente que o sinta seu, porque así o vai a querer protexer máis. Vos lo comentaba tamén, hai que intentar promover esos valores biosféricos, esa identidade ecolóxica, que non sintamos a natureza como algo externo, que non sintamos que non somos algo alleo, sino que nós somos parte desa natureza, somos parte dese ecosistema. Non é que nós nos alimentemos e vayamos ali como quen vai ao canxón a coller o que necesita. Non, é que tú tes que devolver, porque ti tamén eres parte dese sistema e moitas veces nos olvidamos. Despois, o que fan os demais nos afecta moito. Vale? O que lle chaman as normas sociais e a influencia dos demais. Temos refraneiro popular básico que recupera esta idea de a donde vas Vicente, donde va la gente e donde fueres haz lo que vieres. Por qué? Porque funcionamos así. As persoas observamos o noso entorno, observamos que fan os demais e o que é a norma o reproducimos. Que está mellor valorado socialmente? Entón, se conseguimos que socialmente se valore unha conducta máis responsable, a xente quererá facer este tipo de conductas. Se o que estamos promovendo é todo o contrario, o éxito individual, o éxito personal por encima de todo, a xente o que vai a querer é aspirar a eso. Entón, é importante recuperar esta idea de que comportarse responsable de forma sostible é algo atractivo, é algo que ti queres facer porque o están facendo os demais. Isto na adolescencia funciona muchísimo. Muchísimo. É dicir, que fan os meus compañeiros? Porque eu non quero ser diferente. Eu quero ser como os demais. Presumimos moito de que queremos ser únicos, pero non tanto. Queremos facer o que fai o resto, non? Entón, xoguemos con esta información, non? Demos datos reais de accións que se están levando a cabo que teñen un efecto que a xente queira imitar, vale? Porque nos gusta imitar. Oye, pois queremos ser como os holandeses, que son como un exemplo de sostenibilidade, porque nos queremos parecer a eles, porque queremos que se nos recolla desa maneira. Entón, por cumplir con esa idea, nós tamén queremos aspirar a eso. E vamos a facer isto porque queremos que nos vexan así os demais, non? Pero sí que é importante, e eu creo que isto xa é crítico e é difícil de xestionar, é minimizar o que nós chamamos efecto free rider. O free rider son esas persoas
que non fan nada porque saben que, por moito que fagan, como van a facer o resto, xa eles se van a beneficiar. A forma máis fácil de velo, isto é cando hai unha folga e ti non vas á folga porque non queres deixar ganar os cartos, porque dices, bueno, xa como se mobilizan os demais, se se consigue esa medida, eu tamén me vou beneficiar. Entón, eu non me sacrifico, pero xa hai outros que se van a sacrificar. E isto é peligrosísimo porque ten unha consecuencia sobre aqueles que sí queren facer algo, que é a sensación de sentirse estúpidos. De decir que están abusando de ti. O sea, por que me vou a sacrificar eu si quen é realmente responsable non está facendo nada? Entón, hai que ter moito cuidado porque se non conseguimos que se vexa como algo eficaz, que ten algún tipo de recompensa, o que vamos a provocar é o efecto contrario. É dicir, que se desmovilice xente que estaba mobilizada. Porque dices, para que vou facer eu seguir sacrificándome polo resto se o resto non quere facer nada, non? É difícil no entorno que vivimos, insisto, unha cultura moi individualista, moi competitiva, que se basa moito no logro individual. Creo que é importante cambiar ese discurso tamén, cambiar o discurso de que solos podemos facer poucas cousas, unidos temos moita máis forza para poder superar estas limitacións ou estas barreiras para actuar. Gustábame acabar con esta cita de Rebecca Solnit de que a esperanza é un acto de resistencia. Entón, en tempos de tantísima polarización, de unha situación política moi complexa que estamos vivindo, eu creo que sí que hai lugar para a esperanza, creo que non recordo agora que non dicía, Galeano, pode ser, pequenas persoas en pequenos lugares poden conseguir grandes cousas. Creo nesa mensaxe, creo que é a mensaxe que temos que trasladar. Temos un problema, témolo identificado, pero tamén hai formas de solucionalo. Traballemos na solución e impliquemos as persoas nesa solución. E pola miña parte nada máis. Gracias. Graciñas, Cristina, pola túa intervención. A verdade é que abordache un montón de cuestións moi paralelas en as que probablemente moitos de nós temos pensado ou temos valorado. Crees, eu vou facer unha pregunta, despois dou paso, o sea, se algún das persoas asistentes quere estar. Crees que hai algún tipo de relación entre esa desconexión da natureza, non? Que quizás sexa o máis preocupante, non? O máis, dende o meu punto de vista, para min, quizás sexa o máis preocupante o desconectarnos totalmente desa natureza, non sentirnos parte dela, coa religión, co cambio de identidade religiosa dos nosos antepasados ao de agora. Crees que hai algún tipo de conexión con respecto a eso? É dicir, antigamente venerábase tiñamos deuses para todo, a terra, o mar, e cultivábase de xeito que a terra era como algo que había que respetar, non? Que había que cuidar. E agora, sin embargo, pois cunhas religións máis monoteístas, máis tal, como que nos desligamos totalmente deso, que ao final sí que en certa forma está a maxia da nosa existencia, non? E se creou, e que pode haber algún tipo de relación, incluso algún tipo de fío conductivo que nos leve a esta sociedade na que estamos. Bueno, Susana, eu polo que levo experimentado fai preguntas moi difíciles. Bueno, isto é moi aberta, moi tal. A ver, a religión surde para dar respostas ás incertezas que temos as persoas. As persoas xestionamos mal a incertidumbre. Entón, intentamos buscar explicacións ao que nos pasa. Cando non temos evidencia empírica, buscamos evidencia máxica. Si eso ten relación, pois non o sei, porque o que estamos vendo é que, polo menos en España, está aumentando o número de persoas que son religiosas, está aumentando de novo o catolicismo que o que temos aquí maiormente. E ata onde eu sei, que eu estou criada no cristianismo, digamos, nunca se asociou ca natureza. Eu creo que a relación ten máis que ver con como se foi movendo demográficamente a xente a concentracións urbanas con máis servicios que responden a unha serie de necesidades que nos foi distanciando ca conexión da naturaleza, non? É dicir, a construcción ou facer volver ao cemento, non? Crear espacios con moito cemento, moi desconectados da terra, donde perdemos
a distancia psicolóxica da que falaba antes tamén do que é o ciclo da vida. É dicir, hai xente que non sabe como é, o sea, o polo non aparece na bandexa ali troceado, é dicir, hai todo un proceso detrás, pero hai tantísima distancia que non eres capaz de ubicar o que eso representa. Non sei se tanto ca religión ou máis concretamente co movimento demográfico de aglutinarse en espacios e de construir cidades para aglutinar recursos. Bueno, non era simplemente unha cuestión tamén máis filosófica, Sí. non máis leválo un pouco máis a ese campo, porque de algún xeito, eu sempre pensei que a religión tamén de alguma maneira nos ordenaba, non? Ou de algún xeito nos conducía, non? Como sociedade en moitos momentos. Non é unha pregunta ni moito menos para tal. Non sei se hai algo... Ui, madre mía. Empezamos. Espero que isto sea bueno. Bueno, eu ademais, como moi vou a ter que marchar para ir a clase, pois xa me disculpo co resto, vos atoparei despois. Bueno, moitísimas grazas pola presentación, a mí me fixeches pensar moito e me fixeches pensar en algo que ademais últimamente un pouco por casualidade, porque parece que só vemos como se aglutina o negativo, non? E claro, ti nos deixas esta esperanza como acto de resistencia e como a importancia que nos aglutinemos en torno ao positivo. Entonces, o que reflexionei últimamente que, claro, matemáticamente a propagación de virus e a propagación de rumores, e canto máis negativos mellor, están moi modelados matemáticamente e iso ten un impacto e ten un impacto en redes. E pensando neso, incluso nos virus nos ordenadores, desto que vives un momento como os que se viven aquí no Consello de atopar un montón de xente moi eficiente, moi positiva, con moitas gañas, como os relatores de hoxe, e empezas a buscar, e entonces matemáticamente isto tamén se modela. E o que pasa que non o partillamos tanto. Entón, eu creo que para a xente nova, é dicir, o empezar a partillar que non son só os virus, non son só os residentes, non é só o efecto de vacinas, sino estas satisfaccións persoais que tamén produce unha adrenalina e unhas hormonas que che fan estar moi ben, que che fan decir o que dixeches ti, que ben que viñen esta mañá ao Consello. Co que me costou preparar todo isto, pero mira que ben estou agora, non? Que vitamina me levo hoxe, non? Eu creo que temos que darlle esta volta, non? Construir esta solución para que a xente vexa que te sintes mellor, que estás mellor e que tes un retorno maior, non? E iso de cambiar o egocéntrico por ecocéntrico e que o eco sexa a natureza, brillante, brillante. Eu creo que sí que lle temos que dar máis voltas a isto e tamén o relato teu é impecable, pero sí que temos que tratar de poñer esos datos e poñer esos parámetros e, sobre todo, motivar a xente nova que, como ben dis, pode parecer vostedes fastidiaron o mundo que me deixa e agora me piden que o arranxe, non? Pero, bueno, o mellor tamén hai que dicirles que tamén fixemos cousas, porque, incluso, como decía antes o conferenciante anterior, parece que baixan certos niveis, pero siguen manténdose a toxicidade, siguen manténdose as mortes. Pero se non se baixasen esos niveis estaríamos moito peor, non? Entón, darlle a volta ao punto de esperanza, vamos, voume encantada e parabéns, Cristina, e eu creo que temos que traballar para consolidar as redes en positivo, porque as redes en negativo se propagan soas, non? E ademais hai expertos en toxicidade, bulos, e parece que se leva moito o martirismo e soltar porquería para ver se dando pena alguén te leva, non? Así que moitísimas grazas. Nada, gracias a ti, Elena. A ti en particular. Gracias, Elena. Bueno, en primeiro lugar, como dixen antes, parabéns á organización e á ponente porque creo que este é un tema fundamental, decisivo. Pero teño dous apuntamentos en relación co que se dixo aquí. O primeiro, en relación coa información climática, porque non se pode tratar todo, pero creo que neste problema, vamos chamarlle psicosocial, a información é clave, non? E hai unha gradación importante desde a información, vamos a chamarlle racional, científica, que podemos localizar nos informes do IPCC, para simplificar, é a última manifestación ao prol do clima. De aí para baixo hai todo un conxunto de informacións de divulgación científica, de xornais, dos móviles, etc. E normalmente, nesa cadencia,
desde o meu punto de vista, hai unha perda dramática de información. Claro, hai unha simplificación que ás veces chega un momento que non se recoñece ni siquiera o que nace no primeiro nivel. E non digamos xa cando os medios ou as manifestacións teñen unha determinada cor política, a que sexa. Porque xa non é perda de información, é desviación ou deturpación da información. Entón, esa sería a primeira cuestión que eu quería plantexar e a ver a túa opinión. A segunda é que vencellar digamos, a resposta psicosocial ás relacións coa natureza pode ter algún problema, concretamente, no caso de Galicia. No caso de Galicia, cando tratamos de ver en que medida o cambio climático influi, por exemplo, sobre a biodiversidade, hai varios procedimentos, pero quizás o único que dá algún dato cuantitativo é a relación co que chamamos os pisos de vegetación. Os pisos de vegetación é a vegetación, a zonificación da vegetación en relación coa altitude. Hai unha vegetación que está adaptada a temperaturas máis altas, outras máis baixas, pero hai claramente definidos por diferentes autores pisos de vegetación. Cando se estuda, e está estudado, e está determinado, como evolucionan os pisos de vegetación en Galicia en relación co clima, vese, o cual é normal que hai un ascenso. Normalmente como uns 100 metros nos últimos 50 anos. Que quere dicir isto? Que a vegetación máis adaptada ao clima frío, dos courel, de tal, pode chegar a desaparecer por ese ascenso. Pero, que ocorre por abaixo? Que a vegetación mediterránea que entra polos vales dos Sil, etc., vai medrando. Por lo tanto, se facemos un índice de biodiversidade, hai un momento que non sabemos se o mellora ou empeora. Cambia. É o único que podemos decir. Pero mellor ou peor? Pois aínda non o sabemos. Entón, quero dicir que vencellar a nivel persoal, a nivel social, sí hai moi eficaz a relación coa natureza. Pero se lle queremos dar unha certa racionalidade á influencia do clima sobre o que é a biodiversidade, aí xa non me quero pronunciar nin sí ou non, pero que polo menos hai dúbidas. Vale, moitas gracias. Intento organizar a resposta. Primeiro, o tema dos medios de comunicación son claves en como se transmite a información. E moitas veces ti podes estar trasladando certa información, é dicir, entre o que un dice, entre o que eu penso que quero decir, o que digo, o que ti escoitas, o que esperas escoitar e o que ti trasladas, hai moitos espacios onde se vai a perder información. Si isto se vai aumentando entre persoas e medios, todavía máis grande a posibilidade de non entenderse. E despois temos outra cuestión que é relacionada un pouco tamén con esa primeira pregunta, que moitas veces os medios de comunicación danlle moito altavoz a opinións minoritarias. E pode dar a impresión de que hai moita xente, o que decía antes da norma social, non? A maioría dos científicos están de acordo en que existe o cambio climático. A maioría. E, sin embargo, nos medios de comunicación, cando hai debates, teñen o mismo peso explicando os que comparten o 98% que ese 2% que é minoritario. Entón, non podemos poñer ao mismo nivel todas as opinións. E isto faise moitas veces nos medios de comunicación. E iso é un problema. Outro problema clave, e non sei se vai por aí a pregunta ou non, pero creo que estaba implícito, é moi peligroso ideoloxizar algunhas problemáticas. Porque se vinculas con ideoloxía política determinadas cuestións que son relevantes a nivel transversais, corres o risco de que haxa moita xente que, porque non o di a persoa da mesma cor política que eu, o desvoto directamente, ou o considero de menor importancia, de menor valor, etc. Entón, creo que aí tamén hai que facer un exercicio de responsabilidade e non ideoloxizar cuestións que non deberían poñerse cunha cor política. E con respecto ao de vincular a natureza coa evolución do... Aquí me refería máis a que tratemos de darlle valor ao que temos máis cerca. Non tanto lanzar mensaxes, como decía, do oso polar que nos queda moi longe, que non podo ubicar, senón de algo que realmente sea importante para min, pero non en vacío. Nos estamos levando a cabo estou acompañando unha estudante colombiana que está facendo unha tese doutoral sobre comunicación de cambio climático e é o que está preguntando a xente que lle importa do seu entorno, para diseñar os mensaxes nese sentido. Queres protexer o que che importa? Que é o que che importa? O primeiro que temos que saber é que lle importa a xente, non? E con respecto a estas variacións do cambio climático, non coñecía o caso este particular que acabas de mencionar, pero sí que coñezo porque traballei nun proxecto.
dos efectos que está tendo o aumento da temperatura nas rías baixas sobre a produción do mexillón, da ameixa, etc. Claro, hai moita xente, aquí pode haber perspectivas distintas. Hai moita xente que isto ve como unha oportunidade, que nos convirtamos en California. Pero iso vai ter consecuencias sobre o teu sector productivo tamén. Entón, estou de acordo, hai que orientalo ben e volvo ao que decía tamén antes. Non o diseñemos de forma paternalista, senón preguntemos á xente que é o que lle importa e traballemos sobre eso. Espera. Si no micro non se escoita. Un segundo. Despois damos o turno de palabra. Jorge. Oi, moi boa conferencia, xa me falaran ben de ti, nunca te vira en acción e moi ben. O sea, Bueno, pois que mo diga el. porque respondes a preguntas de Susana, o profesor Díaz Fierros, o sea, sabes ben das todas. Mira, eu é moito máis sincero. Eu son ecoansioso. Sí. Pero quero saber se estou chalado. Entón, o tema é o grado. Eu, por exemplo, vexo un artigo que fala de que a corrente térmica do Atlántico Norte está caendo e a min iso jode mo día. Estou enfermo, doctora, ou non? É dicir, en que momento hai descritos casos de xente que necesite ir a túa consulta a tratarse ou en que momento un pode considerar que estou. Algún dirá, joder, chaval, que poucos problemas tes, que te preocupas por iso, non? Creo que che quere contestar Ricardo García Mira a pregunta. Ricardo é meu veciño, casa con casa en Baio, o sea, entón xa me coñece de moito tempo, pero O que pasa é que non faledes... Ele é psicólogo social. Non faledes sin micro, senón non se escoita. Non, xa. Pero bueno, non podo quedar a charla, despois xa me dirá. Sí, gracias. Bueno, é que eu escoito falar de ecoansiedade, eu son moi crítico con esa cuestión da ecoansiedade. Me parece moi ben todo o que expuseches desde que eu cheguei, me disculpo por incorporarme tarde, por razóns profesionais. Pero, claro, todo o que comentaches é moi actual, está moi ben, pero o tema, excepto da ecoansiedade. A miña ecoansiedade me parece un fenómeno que trata de particularizar a causa do cambio climático na persoa. Entón, esta é unha cuestión que de aquí a pouco xa lle vamos a poñer unha etiqueta diagnóstica, psiquiátrica, e lle vamos a asignar algún medicamento. É dicir, non podemos caer nesa particularización. A cuestión do cambio climático é unha cuestión de acción climática, de acción global e de acción colectiva. Entón, temos que poñer o foco na colectividade. Esa é unha cuestión que me fai. O que pasa é que, bueno, o modelo de ecoansiedade sigue un pouco a liña da psicoloxía positiva que trata de sempre de particularizar que, bueno, nós non somos máis felices porque non nos poñemos, porque non consumimos máis, porque, bueno, entra dentro do modelo económico consumista que chama por unha acción individual que ten que ser moito máis que individual, para frear a ameaza climática. Por tanto, eu... Sí, bueno, simplemente ten que ver porque non chegache a tempo. Como non chegache a tempo, non escoitaches a primeira parte na que enfaticei que isto implica cambios na forma de actuar, na forma e que non podemos patoloxizar. Remato, pero é a cuestión que plantexa Jorge precisamente, a cuestión de, bueno, eu que fago? É que, claro, non é ti, é a acción colectiva, é a dimensión global do problema. Entón, polo demais, vamos, sabes que teño moito aprecio polo que traballas e polo que estás facendo, Cristina. Gracias. Teñamos un orden de preguntas. Non estás chalado, o que decía antes, é unha resposta natural ante un problema real. É dicir, é adaptativo. Ti estás vivindo unha emoción que é adaptativa. Existe un problema real, hai unha amenaza real. E se te encontras unha serpe e non fas nada e non te sintes ansioso, non estás respondendo adaptativamente. Entonces, non creo que sea bo, ti se experimentas ecoansiedade porque eres unha persona que se está preocupando, e era o que decía, moitas das persoas que sinten esta ecoansiedade son realmente as persoas que se acaban mobilizando, porque este problema lles leva a intentar cambiar esta situación, vale? Si esa ecoansiedade empeza a ter un nivel que te impide desenvolver a túa vida, entón aí habería outras cousas que habería que traballar. Bueno, podo facer a pregunta, xa non sei se facela despois de que non se pode poñer o termo. Bueno, eu vou a facer igual. Moitísimas grazas, Cristina, pola presentación, moi interesante. E vouche lanzar unha pregunta que eu creo que é complicada, pero a ver se te ocurre algunha solución.
Non vou falar de futuro, non vou falar da ansiedade, vou falar como, eu non son médica, de depresión vou falar como máis do pasado. Hai un termo que é como a ecosolstaxia, Sí, que é solstacia, como sí. tristura, depresión, pola perda do teu entorno como consecuencia do cambio climático. Entón, non estamos falando só, por exemplo, os de Kiribati que perderon as súas terras por inundacións do mar, incluso estamos falando de ti mesmo comprobando que a túa paisaxe está cambiando, que de repente hai máis especies mediterráneas que non recoñeces. Eu xa me vexo un pouco nesa liña porque non ten que ver coa xente xove, que está un pouco máis orientada a túa acción para os adolescentes, senón para a xente xa maior, que somos conscientes de que o noso paisaxe está, a nosa paisaxe está modificándose. Entón, a xente que se me desmoviliza porque realmente sufre ese tipo de situación, como a podo mobilizar? Como a podo recuperar? Pregunta difícil. Non, xa sei, pero bueno, é como, que fago con ila? O sea, Sí, este sentimento do que ti falas tamén está recollido tamén como duelo ecolóxico, por exemplo, solastasia, sí. Ese dolor que sintes por unha perda, e neste caso unha perda dun espazo natural que era importante para ti, non? Como podemos traballar para mobilizar as persoas? Bueno, primeiro que nada, volvo ao de antes, non? Sentir que non todo está perdido. É dicir, é como o tema da ratiña que estaba e lle daban descargas e daba igual o que fixera que lle iban a seguir dando descargas. Claro, se chegamos a ese punto de indefensión absoluta, non facemos nada. É unha parálisis total. O sea, estamos xa como que o damos por perdido. Entonces, como podemos activar esa chama de esperanza? Primeiro, facendo obxectivos realistas. Ter claro que non vamos a cambiar o mundo. É dicir, que nós individualmente ou no noso espacio máis cercano non vamos a conseguir que Elon Musk deixe de lanzar cohetes ao espacio. É dicir, hasta que punto eu podo lograr eso. Pero eu sí que podo lograr na miña comunidade pequenos cambios, que era o que decía antes Elena, que produzcan benestar e satisfacción. E que dentro do meu espazo máis cercano impliquen un cambio na emocionalidade que ti estás sentindo e que che permitan ter unha pequena luz da esperanza. É dicir, onde poñemos o foco, non? Entón, moitas veces nos marcamos uns obxectivos que son inalcanzables. É dicir, eu non podo pretender facer unha tese de hoxe para mañán. Pero se eu me centro en que se non consigo facer a tese mañá é un fracaso, non fago nada. Pero, que podo facer eu? Pois ler un artigo. Ler un artigo relacionado co tema da miña tese. Eso son capaz de facelo, verdad? E ao final do día, se o fixen, síntome ben. E iso dame unha motivación a maiores. Entón, despois de ler un artigo, que podo facer? Pois compartilo con outra xente. Vale, pois hoxe compartino con 8 personas. Bueno, non é moito, pero esas 8 personas van a velo de outra maneira. E o próximo día serán 15, e o próximo día serán... É dicir, témolo que axustar, non? E moitas veces queremos grandes cambios en pouco tempo. E iso non é posible porque iso genera moita frustración. Entón, temos que intentar poñerlle a dimensionalizalo dunha forma que a xente sinta que está facendo un cambio que lle dé un pouco de activación ou de dopamina inmediata. Mira, isto conseguino. E entonces que se motiven a facer un pouquiño máis. Non con grandes cambios, sino con pequenas cousiñas que den unha satisfacción inmediata. Temos alguna aquí tamén. Bueno, vamos pasando, porque... Bueno, yo quería hablar de algo, bueno, preguntarte algo que ya mencionaste antes, que pues hay ciertas causas o luchas que no se tienen por qué ideologizar, pero creo que pues el tema del ecologismo y todo eso, cuidar el planeta, sí que ya en plan se asocia a cierta ideología y sumándole a esto, pues que estamos en un momento que yo considero que hay bastante polarización social, ¿no? De pues o eres de un extremo o eres de otro. Y en plan, pensando que esto afecta pues, a la consolidación de valores en plan, que pueden promover esto y así, quería preguntarte qué es, en plan, por dónde empezarías tú o qué se podría hacer como para eso, para unificar más a la gente en esa línea. Oxalá ter a resposta, pero intentar o que decía antes, non preguntarlle a xente que o que lle importa, non? E tratar de vinculalo con valores máis tradicionais, ou mellor, de máis conservadores. É dicir, non tes por que querer facer isto porque vayas a salvar o planeta. Podes facer isto porque vai a revertir pois, no teu concello en que os teus
as túas persoas estén máis a gusto ca súa contorna, non? Entón, non vendelo necesariamente como algo polo cambio climático ou polo medio ambiente, sino aterralo nos valores que podan estar máis cerca con este tipo de ideoloxías. Esa podería ser unha fórmula. Vamos a intentar que todos preguntedes, vamos. Hola. O que sí pido é brevidade para que as preguntas, porque temos ainda outra. Sí, nada, solamente hacer una pequeña, una pregunta, una pequeña reflexión, ¿no? ¿No consideráis que una de las causas más evidentes del cambio climático, porque a veces parece que se está hablando del cambio climático como si estuviese desligado de todo el resto de relaciones sociales, ¿no?, y económicas? Entonces, ¿no consideráis que el tema del cambio climático es consecuencia de esas relaciones, de este sistema económico, de estas relaciones económicas vigentes desde la primera revolución industrial? O sea, cuando ya se empezó aparte de ser egocentristas, androcentristas, ¿no? ¿Qué es el sistema económico y las relaciones económicas, las relaciones de producción, lo que se debería atajar, cambiar? Que eso es lo que precisamente conecta un poco con la gente, porque de una manera u otra el cambio climático afecta a las personas, pero no solamente a nivel climático, sino a nivel social, vivienda, trabajo. Sí, Que a ver, pensáis al respecto? supoño que Ricardo afondará esa cuestión na súa presentación casi con toda a seguridade. É dicir, e o falábamos antes, é un tema holístico. É dicir, aquí o que intentamos é darlle puntos de vista desde distintas disciplinas, con distintas miradas, pero non se pode separar. E o que estou promovendo eu, de que ten que pasar por algo colectivo, de unificación social e demais, vai contra o que se nos está vendendo cada día. Por eso digo que é casi un acto de resistencia, de ir contra o establecido, porque o establishment non lle interesa isto porque está tendo moitos beneficios. Es difícil, ¿no? Cuando hablas, por ejemplo, de la relación de la naturaleza con las personas, de volver a la naturaleza, incluso la pregunta que te hacía Mónica, creo, sí, ¿no?, sobre la religión. Susana, sí. Precisamente la religión va en contra de la naturaleza, porque creo que dijo Dios que el hombre tiene la potestad de cambiar y de hacer lo que quiera con la naturaleza, ¿no? La naturaleza de los animales, ¿no? Dentro tiene el poder, ¿no? do cristianismo, pero hai moitas religións. El cristianismo. ¿No? Entonces, ¿cómo es posible? Además, aquí en Galicia, ¿no?, ¿cómo es posible que conectemos con, por ejemplo, que desliguemos el sistema productivo económico con el sistema con la explotación de la naturaleza? Porque aquí en Galicia tenemos un monocultivo de eucaliptus, de pinos, estamos acabando con la biodiversidad. Y entonces, ¿cuál es el problema? ¿El medio ambiente, el cambio climático o cómo entendemos nosotros las relaciones económicas y productivas? Bueno, está todo relacionado. Está todo relacionado, pero se optamos por este sistema e non por outro é porque hai certo consenso social en asumir e seguir mantendo este sistema. Entendeu? Pero é unha reflexión que creo que non dá para o tempo que temos agora para debatir e me dá pena porque ela leva a cama levantada desde o principio da presentación. Vamos, entonces, ca última Nada pregunta. máis decir que como unha lucecita de esperanza. Eu fun durante 35 anos, hai un mes que me xubilei, profesora de ensino secundario, e me dedicaba, precisamente, unha asignatura tiña que eu diseñara sobre cambio climático. O terceiro trimestre era exactamente isto, solamente que sustanciado en cousas tangibles. É dicir, que lle podes pedir a un adolescente? Que asuma a súa responsabilidade. Asume a súa responsabilidade sempre que ti lle vendas o produto de forma que el o acepte de mellor gana. Entón, como é que o acepte de mellor gana? Dicíndolle, ti eres diferente de teus pais. Teus pais agora xa non teñen intención de cambiar nada, porque eles xa
Ahora ti eres o que tes que loitar por o teu futuro. E a partir de aí empezábamos a diseñar, pois cada un traballo distinto, cada un diseñaba a súa forma de contribuir, porque se a ti te poñen unha visión catastrófica do cambio climático, apagas a televisión volando. Ahora, que podo facer eu? Bueno, pois para que te fagas a idea, remataba o trimestre con un concurso no que eles subían por unha alfombra vermella e a pantalla poñía a frase de Eduardo Galeano. Era a asignatura que máis lle gustaba ao longo dos 4 anos que botaban no instituto, porque era moi participativa e, sobre todo, que eles se comprometían en cada un dos seus proxectos. Os proxectos cada ano iban sobre un tema distinto. O primeiro ano é que podemos facer no instituto por o cambio climático. Entón, eles facían uns vídeos no que poñían a un profesor que en tono, mira, tú os profesores que burros son, mira, isto é on e off no interruptor. É dicir, o profesor, tens que saber encender e apagar. O seguinte ano era, por exemplo, cando foi o confinamiento, que podemos facer na nosa casa por o cambio climático? E entonces, pois, os que tiñan eran labradores, os pais, participaban os pais na elaboración do traballo, pois os tercos facemos así, ou andando. Outro ano era simplemente o patio de recreo e as zonas comunes, como podemos mantelo suficientemente limpio. E entón, cada un presentaba o seu traballo e ao final se facía un concurso, xa te digo, en donde eles pasaban por a alfombra vermella, era como se fora a recollida dos Óscars, o premio eran os Óscars, claro. Para que vexades que dándolle unha visión positiva do asunto e implicando a persona que queres comprometer, se poden conseguir cousas. O que non pode ser é a base de traballos de investigación. Claro, así non. Bueno, moitas gracias porque me encantou. Grazas, pois moitas grazas, Cristina, por a túa ponencia e por responder a preguntas difíciles de todo. Así que, gracias a vos. Sí. Sí, sí. Non pasa nada, xa seguimos. Non te preocupes. Nada, digo o título, non te preocupes. Bueno, pois continuamos ca última presentación desta xornada con Ricardo García Mira, catedrático de Psicoloxía Social na Universidade da Coruña, profesor honorario do Institute for Policy Research da Universidade de Bath, e foi profesor visitante na Universidade de Tokio, tamén na Cornell University, en Nova York. Coordinou recentemente o proxecto europeo en trances, un proxecto europeo H2020, centrados na transición enerxética, nos estilos de vida sustentables, entre 2020 e 2023 e 2014 e 2017, respectivamente, é socio actualmente dos proxectos Trigger, sobre impacto do cambio climático sobre a saúde, e Tiberium, sobre impacto social e ambiental da minería de titanio e berilio, un proxecto tamén de Horizon Europe. Foi deputado no Congreso dos Deputados na 11 e 12 legislatura, exercendo como voceiro de Cambio Climático. Doutor honoris causa tamén pola Alexandre Ioannou University e foi presidente da International Association for People Environmental Studies. É un membro académico da International Association of Applied Psychology dende 2018. Un currículum extensísimo, Ricardo, con experiencia en moitos campos, da propia academia, pero tamén con un bagaxe político que sempre dá unha visión un poquinho diferente a hora tamén de traballar. E, por suposto, especialista en psicoloxía ambiental e social. Ricardo, tes a palabra, graciñas por estar hoxe aquí, que foi así un pouco todo así, last minuto apretado, pero, bueno, graciñas. Moi ben, pois graciñas tamén por esta cordial e amable invitación.
donde teño tamén a ocasión de coñecervos, tamén de saudar a vellos amigos e colegas, como Jorge Mira. Aproveito tamén a ocasión para felicitar ao profesor Díaz Fierros, que recentemente foi condecorado coa medalla deste Consello. E a propia Cristina, que tamén coñezo, e algún de vos, non sei se me escapa, porque hai tempo que non veño por aquí, desde os tempos en que o Consello de Cultura organizaba aqueles debates sobre os incendios forestais, nos que participamos desde o noso laboratorio de Psicoloxía Social na Universidade da Coruña. Pois eu estou traballando no CITEC, que é un centro tecnolóxico tamén adscrito á rede de centros de investigación de Galicia, que ten a sede na Coruña, e ali temos un laboratorio de Psicoloxía Social de transicións cara á sustentabilidade. Vou a dedicar esta charla a comentar un pouco a maneira en que a Unión Europea, tamén a través dos grupos de investigación e do Programa Marco Europeo, responde diante destes desafíos como o cambio climático, coas súas políticas de descarbonización. E, claro, de que maneira desde a psicoloxía social podemos contribuir para introducirnos nestes ámbitos que antes eran tan lonxanos para nós, non só para a psicoloxía, senón tamén para as ciencias sociais en xeral. Todos estes anos temos traballado desde o Grupo de Investigación Persoa Ambiente na Universidade da Coruña con temas que teñen que ver con dimensións psicolóxicas sobre, por exemplo, o que ten que ver coa credibilidade das políticas públicas, a confianza ou as estrategias para implicar a cidadanía en modelos de participación e o que chaman os británicos de citizen engagement, cara non só a definir as políticas públicas, sino tamén a definir as estrategias de acción colectiva. Tamén a resiliencia comunitaria, o que fai a unha comunidade forte ante os desafíos e ante os cambios, como é o do cambio climático, é precisamente iso. Temos unha amplia experiencia desde os últimos 15 anos de participar no Programa Marco Europeo e para nós é unha estrategia de transferencia de coñecemento moi eficiente, moito máis que o é as estrategias de investigación a nivel nacional ou a nivel de comunidade autónoma, porque a estrategia europea garante que os resultados de investigación, se son avaliados correctamente, chegan ao ámbito político, chegan aos órganos da Comisión e acaban incorporándose como unha parte influinte no diseño das normas comunitarias, chegando aos diputados, chegando aos órganos de decisión. Isto, claro, é importante porque por primeira vez ves que como os resultados da investigación social, da investigación psicolóxica se poden traducir ou poden verse reflexados en algunha política pública. Entón, estrategias de reducción de emisións, estrategias para definir cambios, transicións cara a estilos de vida máis sustentables ou definir os aspectos teóricos do que é a innovación social. Foi parte do noso traballo hasta agora. Recentemente rematamos este proxecto que vou expoñer eu agora, pero estamos traballando todavía noutro que ten que ver co impacto do cambio climático sobre a saúde e que está coordinado pola Universidade de Bolonia. Somos un equipo interdisciplinar formado por economistas, sociólogos, psicólogos, educadores, pero tamén arquitectos, urbanistas e xente do ámbito da ciencia política. Non pode ser de outro xeito que traballar así, desde unha estrategia non multidisciplinar, sino transdisciplinar, tratando de xerar coñecemento novo, da mesma maneira que cando xuntamos dúas moléculas de hidróxeno e unha de oxígeno xeneramos agua, que é completamente diferente ao hidróxeno ou ao oxígeno, pois tamén tratamos de, a través da mistura e dos nosos diseños, crear coñecemento novo a partir das disciplinas que cada un representamos. Temos unha forte rede de colaboradores ao longo de máis de 40 países do mundo e iso nos permite reaccionar frente ás convocatorias de Bruselas con rapidez, formando consorcios en cada momento os máis aceitados para responder a un tópico determinado.
ata tal punto que tamén, bueno, chegamos a influir na definición de tópicos, no? Que é algo moi difícil e moi ansiado por parte dos grupos de investigación. Bueno, algúns dos proxectos que estivemos realizando nestes últimos anos e algúns dos programas que os financian, pois son últimamente prácticamente todos da Unión Europea. Algúns libros onde se recollen parte dos resultados de investigación, pois recentes teñen que ver co Urban Sustainability ou bueno, no seu momento, cando foi o desastre do Prestige, tamén analizamos o impacto social, traballamos moi ben todo o tema dos valores e a influencia de como integrar os valores en modelos que predigan cambio conductual e sobre todo como poder traballar con modeladores de inteligencia artificial cara á simulación social de comportamentos colectivos como consecuencia dunha política específica ou unha combinación de políticas. Isto é importante porque a Comisión demanda modelos de simulación social que permitan visualizar isto, ¿no? O sea, hasta que punto esta política ou esta combinación de políticas vai a producir un cambio colectivo na sociedade en termos de probabilidade, ¿no? Entón, isto é importante para nós. Bueno, a investigación sobre a transición enerxética en Europa pois se enmarca dentro dos desenvolvementos do Acordo de París e dos obxectivos da Unión Europea, como digo, de acelerar a transición enerxética a descarbonización no sector enerxético, reducir as emisións, ¿no? Polo menos nun 40% por debaixo dos niveis de 1990 para 2030, pois é un desafío que está aí, incluso debatíndose o seu o sea, adiantar, ¿no? Isto para 2028, que xa está aí, ¿no? Reducir as emisións de gases de efecto invernadoiro para alcanzar a neutralidade de carbono cara a 2050, pois tamén é o norte que se plantexa no programa marco de investigación. E tamén en todas as políticas que emanan da Unión Europea. Entón, nos analizamos un proceso que chamamos de desterritorialización, que é esa desconexión entre as comunidades e o territorio. O sea, cando se produce esa separación, que é o que a modula, que variables son as que a modulan, e como podemos facer invertir ese proceso en un proceso de reterritorialización. Entón, nos analizamos dentro do proxecto globalmente a deslocalización da produción industrial, os impactos locais do cambio climático, a emerxencia de tecnoloxías digitais, o seu impacto, o envellecemento da poboación, e os efectos dos fluxos migratorios, ¿no? Tanto nacionais como internacionais. Hai un componente sociopsicolóxico, ¿no? Que está centrado nos impactos da eliminación gradual das minas de carbón en algunhas rexións europeas, e o peche das unidades industriais, ¿no? Que teñen que ver con elas, coa súa explotación, e no benestar psicolóxico dos habitantes de 13 rexións europeas. Os factores e dinámicas sociopsicolóxicas que se relacionan con este proceso de desterritorialización, reterritorialización das rexións carboíferas e de altas emisións de CO2 en transición. Para que vos fagades unha idea, chamamos rexións de altas emisións, por exemplo, o que era a planta de Endesa nas Pontes, ¿no? Aquí na provincia da Coruña, que pechou pois hai pouco, ¿no? Todavía está en proceso de desmontarse, ¿no? E incluso de polémicas, ¿no? Que foron estudiadas no noso proxecto de investigación relacionadas coa conservación do patrimonio industrial e a participación dos distintos colectivos. A verdade é que cando sacamos os primeiros resultados deso, tuve unha chamada ás 8 da mañá do Ministerio, pues, sorprendidos porque que pasaba, ¿no? O sea, porque se producía esa alarma, ¿no? Con os resultados dese proxecto. Bueno, a alarma non era exactamente iso, ¿no? O que pasa é que había transformacións nos ámbitos da identidade social da poboación, do apego ao territorio, que nos destacamos como novos. Entón, bueno, os medios de comunicación tomaron interés neste aspecto social, ¿no? Que hasta agora non se destacaba e claro, chamaron a atención, pero claro, os ministerios empezaron a moverse, que pasaba, que tal, que les fixeran todo ben, tal, o desmontarse das pontes, tal. E digo, non, se nós non decimos que fagades mal, non? O sea, nos estamos incorporando máis elementos de análise no debate, e claro, bueno, ao final todo fai aguas, porque ao final, non, nos estivemos entrevistando a xente correcta, tal, bueno, evidentemente, claro, foi a xente que recomendou o partido. E digo, hombre, pero é que nos entrevistamos a todo o mundo, independentemente da organización
do partido a que pertencese. Non, o que pasa que era xente seria, non sei que, bueno, sí, non poño en cuestión. Pero, bueno, para que saibades que este tipo de cousas pasan, non? Ás veces as autoridades reaccionan, como pasou tamén no seu momento no desastre do Prestige, non? Que casi nos pechan toda a financiación, non? Cos resultados que sacamos naquel momento. Bueno, a transformación da identidade, non? Territorial, local, das persoas e das rexións en transición, os desafíos individuais, estrategias de afrontamento que se utilizan en cada rexión para xestionar toda esa transición cara a enerxías limpias que exixe novos empregos, nova formación, pero que tamén contempla cambios nas identidades das persoas, cambios nos sentimentos de apego, ás veces emigración, non? A cara a outras empresas que se deslocalizan. É dicir, unha serie de problemas que afectan á sociedade e que nos obligan a facer un análise de todos os aspectos sociais que teñen que ver cos aspectos socioculturais, aspectos socioecolóxicos, sociotécnicos, pero nos centrámonos na parte sociopsicolóxica, e na parte tamén de xénero, incorporando así a perspectiva de xénero na análise da transición. Ben, este é o marco xeral dentro do ámbito dos aspectos sociais e humanitarios que promove a Comisión a través deste tópico para estudiar os desafíos que afrontan as distintas rexións carboíferas e de altas emisións de dióxido de carbono na atmósfera. Procesos de desterritorialización, como dixen, impacto das políticas de descarbonización e aspectos sociais en xeral da transición enerxética. Bueno, as preguntas de investigación que nos fixemos, que isto non pode faltar nunca nunha investigación, pois teñen que ver con cales son as principales tensións sociopsicolóxicas as que se enfrontan as persoas ou grupos de persoas afectadas nas rexións carboíferas en transición. Que factores sociopsicolóxicos son os que máis predictivos de desconexión entre comunidade e territorio? Cal é o papel das ameazas de descarbonización na intensificación dos procesos de separación entre o individuo e o territorio? Cales son as estrategias de afrontamento que utilizan as persoas e os territorios? Cales destas estrategias son as máis efectivas na reterritorialización que outras e que políticas ou combinación de políticas serían as máis aceitadas para desencadear, apoiar ou acelerar todo o proceso de reindustrialización. Bueno, este é o modelo teórico que nos seguimos de todos os aspectos coa súa estrategia respectiva e, por exemplo, no caso de sociopsicoloxía, centrándonos no estrés, en as estrategias de afrontamento a nivel individual, nos aspectos sociopolíticos, se mira pola transición como un medio político, nos aspectos socioeconómicos como o análise do mercado de traballo, o cambio estrutural que se produce no mercado de traballo, as capacidades de transformación no ámbito sociotécnico e o estrés territorial no ámbito sociocultural. Bueno, os obxectivos é producir un coñecemento exhaustivo e detallado sobre os cambios que están a producirse en estas rexións, desenvolver unha mellor comprensión dos desafíos que afrontan, identificar e avaliar as distintas estrategias que están adoptando as rexións. Como específicos, mirando sempre ao coñecemento, as estrategias de afrontamento, as políticas e as oportunidades, de xeito de poder producir un conxunto de recomendacións políticas que a escala europea, nacional e local na que se traballou pois pudera ter sentido os resultados desta investigación. Bueno, partimos dun enfoque ideográfico para explorar e describir as peculiaridades dos territorios en 13 rexións europeas, recollendo datos, informando de estudios de caso, despois comparando os casos. Bueno, no medio do desenvolvemento do problema que empezou en maio de 2020 aparece a pandemia e iso nos dificulta toda a recollida de datos. Sabín naufragar o proxecto desde o principio, digo, bueno, non vamos a poder recoller os datos, vai a ser un problema grave, porque, claro, non é o mesmo traballar online, inda que sexa moi efectivo para unhas cousas, para outras, por exemplo, para reunións, podemos ter as xuntanzas online durante o primeiro ano e parte do segundo, antes de reunirnos presencialmente, pero despois tamén nos afectou a invasión de Ucrania por parte de Rusia, que afectaba a países socios como Polonia e como Rumanía,
viron chegar, bueno, pues, miles e miles de refugiados, no, que fuxían da guerra. E iso tamén, bueno, pues, creaba outra situación moi particular que non estaba prevista. Pero, bueno, tiñamos un plan de risco, no, tamén aproveitamos ao 100% ao máximo ese plan de risco e conseguimos sobrepasar todas. Evidentemente, tuvemos retraso, eso significou que tivemos que ampliar 6 meses máis o proxecto, sin máis cartos, o sea, con moita boa vontade por parte de todos dos 14 socios que éramos. E bueno, saliu finalmente ben, no? Por lo menos así nos felicitaron da Unión Europea. Bueno, as fontes de datos partiron de moitas fontes de datos, no, relacionadas con material publicado, con entrevistas, no, semiestructuradas, con grupos focais e tamén con reunións de cocreación en cada unha das rexións, no, de cocreación de coñecemento. Bueno, como vedes, hai un montón de documentos, de entrevistas, de grupos focais e de xuntanzas, no, para a cocreación de coñecemento, nas que se incluía unha xuntanza. Inicialmente iba a ser en Bruselas con representantes políticos das diferentes direccións xerais que estaban relacionadas con isto, tanto investigación como política regional, como políticas de traballo, non me lembro da cuarta. Bueno, a cuestión é que non pudo celebrarse presencialmente, pero se celebrou online, con tan boa sorte que, bueno, tuvemos hasta representantes da vicepresidencia da Unión Europea, o cal foi moi interesante para describir o interese que tiña estas políticas, non, para a Comisión. E tivemos tamén representación de 4 direccións xerais da Comisión Europea, e, bueno, unha chea de representantes da sociedade, da sociedade civil, da ciencia e de todos os nosos socios, non? Estas son as rexións de minería de carbón que plantexamos como estudios de caso, que eran 7, e tamén estas outras rexións intensivas de carbono que chamamos que son de altas emisións de CO2, non? Entre as que se consideraba as pontes, non, como estudio de caso tamén. E, bueno, para resumir así sobre as dimensións que son así máis relevantes de cara a esta xornada, pois, bueno, os cambios que observamos na dimensión sociopolítica tiñan que ver coa centralización do poder, non? As decisións estaban demasiado centradas, eran demasiado tomadas desde Madrid, no caso de España, para que entendades, con pouca participación das rexións ou das comunidades ou dependendo do tipo de organización de cada país socio. Co cal detectamos tamén unha pérdida de poder político nas rexións carboíferas, detectamos narrativas de transición moi diferentes, no? Dependendo se entrevistabas a parte social ou a parte ambiental, a colectivos ambientais ou a colectivos industriais. Por tanto, isto creaba pois, problemas, no, tamén para a hora de unificar. Bueno, tamén isto nos levaba a un aumento de partidos de ultradereita que tamén facían uso de toda esta cuestión e introducían discursos, no, que alteraban tamén toda esta percepción e facían creer diferentes narrativas. Pero ese é un problema que tamén estamos vivindo noutros ámbitos, non só neste da transición. Os desafíos, no, que se identificaron en todas estas reunións teñen que ver con descentralizar máis a gobernanza, con implicar aos gobernos regionais e tamén locais, eliminar os obstáculos burocráticos para acelerar a instalación de proxectos de enerxía renovable, promover heteroxeneidades regionais, non tanto todo centrado nunha única estrategia industrial, frear a propagación de noticias falsas tamén se considera como moi importante, e se formularon distintas estrategias de afrontamiento que tiñan que ver cos contextos de cocreación e a súa facilidade para empoderar a cidadanía. É dicir, a propia reunión de distintas organizacións científicas, ambientais, sindicais, industriais, representantes dos traballadores, científicos e comunicadores, bueno, pois facilitaron moito pois, un sentimento de empoderamento, no, dos ciudadanos que participaron, unha maior implicación dos gobernos locais e regionais e unha creación de estructuras e mecanismos para involucrar aos residentes locais, no, como proposta. Despois, na parte da dimensión sociocultural, os cambios tiñan que ver coa afectación de todos os ámbitos, tanto etno, tecno como ideolóxico, financiero e mediático, da globalización nas rexións,
o peche de industrias ou minas, non? Creando tensións relacionadas coa identidade individual e territorial das rexións, a fuga de cerebros, non? Que se produce neste contexto. E os desafíos que se plantexan teñen que ver con que, a pesar dos plans de transición en vías de transición territorial, os plans ainda non están moi claros. Necesitan preservar os símbolos do pasado industrial. Isto ten que ver, por exemplo, coa demanda que está xurdindo ahora nas Pontes de conservar as chemeneas, parte das estruturas que forman parte dunha identidade colectiva, da que falaba tamén Cristina na súa intervención. O cambio de industrias intensivas en carbono e outros sectores require un cambio tamén de cultura industrial, e unhas sociedades orientadas aos servicios. E as estrategias formuladas iban pola vía do investimento na creación de novos símbolos de identidade territorial, de preservar o pasado industrial en museos ou centros culturais e de investir no sector servicios para deter a fuga de cerebros. Este foi un pouco o enfoque que desde a psicoloxía abordamos para estudiar unha dimensión importante para nós que era o apego ao lugar, o place attachment, apego territorial, que ten que ver coa dependencia do lugar, dependencia económica, emocional, coa identidade do lugar e tamén cos vínculos sociais que se establecen nun territorio. Evidentemente, non todos os territorios eran iguais na Unión Europea, porque mentras unhas rexións eran rexións que recibían inmigrantes para traballar, que non era xente que vivía nos lugares, nos enfrontamos con diferentes tipos de apegos territoriais, que non é igual que aquí, que nas Pontes, que os traballadores son de Ferrol, ou son de Fene, ou son das mesmas das Pontes, ou de Coruña, de moitos sitios de Galicia. Entón, os conceptos de identidade se manexan diferentes. Isto, claro, ocurre que entre as principais recomendacións que se derivan desta diferenciación é que non se pode diseñar legislación igual, para todos igual, porque as características, as estrategias, os apegos, as dimensións psicolóxicas son moi diferentes, e, por tanto, a reacción social e as vivencias susceptivas se plantexan tamén de maneira diferente. Non vale unha solución única para todos, ten que contemplar esas peculiaridades, de aí a necesidade de descentralizar máis as decisións, de considerar máis a cooperación dos gobernos regionais ou gobernos locais, para abordar tamén, dentro das políticas de descarbonización, o que é a amenaza financiera percibida, o estrés individual, tal como foi definido por teóricos da psicoloxía social, que non ven o caso relacionar aquí, pero que teñen que ver con Volcker ou con Kaplan, os Kaplan, que tamén diseñan estrategias para recoñecer o estrés e os estresores nos territorios. A xusticia percibida tamén é un concepto que ten que incorporarse ás políticas, e o análise da nostalgia tamén ten que contextualizarse. É dicir, a percepción de que antes todo foi mellor antes, a industria, o poder adquisitivo, toda esta percepción que existe, e que invalida tamén ou dificulta o poder transformar as novas tecnoloxías en novos enfoques innovadores que permitan adaptarse nun marco de respeto polo entorno, nun marco de descarbonización das economías, de descarbonización das políticas das rexións, con políticas aceitadas de cambio climático. A resiliencia, o optimismo son variables tamén moduladoras de toda esta, das decisións de emigrar ou das decisións de quedarse e afrontar a situación. Isto foi un pouco a variable criterio que nos plantexamos no noso modelo estrutural, analizando as estrategias de resistencia ao cambio, os grupos de xente que defenden volver ás políticas anteriores, ás políticas dependentes das economías, dos recursos fósiles, e como compaxinar todo eso co respecto ao entorno. O status quo, é dicir, esperar a ver o que pasa,
reinventarse, no? Persoal e colectivamente, someterse ao que veña con esas políticas, ou migrar, no? Migrar todo dependendo de todas esas variables, no? De ameaza percibida, de estrés individual percibido, de nostalgia, que foron avaliadas de acordo aos modelos teóricos que tamén se mostran aquí. Bueno, para iso diseñamos un cuestionario tamén, a parte das entrevistas, como dixen antes, e do análise da documentación, un cuestionario onde se contemplou toda esta cuestión. Perdón. Como dimensións prioritarias o apego ao territorio, o apego ao lugar, a percepción da descarbonización como algo bo, como algo malo, a resiliencia, no? E o optimismo, as estrategias de afrontamento, a satisfacción coa vida, a parte de outras variables sociodemográficas, con escalas tipo Likert, das que son usuais en psicología, e analizando finalmente a dimensión sociopsicolóxica con este cuestionario, no? Que miraba polos cambios e incertidumes, no? Futuras a un alto nivel de apego ao lugar, na medida en que crean estrés psicolóxico, non? Ou como as persoas en todas as rexións teñen un alto nivel de estrés percibido e de nostalgia, ou como as persoas en todas as rexións teñen un alto sentido de identidade territorial e dependencia que aumenta a súa capacidade de resiliencia, o seu potencial de reinvención persoal. Bueno, desafíos como a falta de claridade, a falta de consenso entre diferentes partes interesadas, o apoio psicolóxico limitado para persoas que sofren estrés, a existencia de moita heteroxeneidade, non? Nas rexións seleccionadas, produxo estrategias de afrontamento moi centradas en reducir esa incertidume sobre o futuro, proporcionando plans precisos, investir no sector sanitario tamén para afrontar todos os problemas de saúde e aumentar o apoio comunitario aos grupos máis vulnerables que sempre hai en todas as rexións. No que se refire ao xénero, no? Que tamén era novedoso, incorporou un socio francés que era WEF, Women Engaged for a Common Future, o sea, involucración de las mujeres por un futuro común, ¿no? Analizando cambios en la percepción general de como as transicións como procesos altamente técnicos e económicos teñen pouca relación co xénero e empregan demasiadas persoas que son homes, ¿no? Co cal a muller hai unha falta de impacto total, ¿no? No que é a transición enerxética. Os empregos están tradicionalmente diseñados para homes, de xeito que estas transicións son así moi centradas, no? Na masculinidade e nos traballos masculinos. Sen embargo, en algunhas rexións, como no caso da británica, onde se analizou que o proceso de transición fixo emerxer moito emprego femenino en outras áreas, no? Nas que os homes non eran tan competentes. É dicir, que produxo un fenómeno tamén de reacción no que a muller incorporouse á transición enerxética, facilitando, formándose e entrenándose en temas que teñen que ver coa digitalización da economía, no que cada vez seamos as mulleres, como aquí cando vemos que as mulleres en informática cada vez ocupan máis o espectro laboral de altos postos, medianos e altos postos, pois este fenómeno tamén se produjo no Reino Unido. Entón, os desafíos eran aumentar a participación das mulleres nos plans de estrategias de transición, a representación do interese e a experiencia das mulleres no nexo entre enerxía e xénero, que é limitada, e aumentar a presenza de mulleres no sector máis tecnolóxico. Como estrategias de afrontamento, se plantexa invitar a mulleres a participar na elaboración de implementación de plans de transición. De feito, no proxecto, o grupo francés fixo un estudio a nivel en todas as rexións tamén especificamente centrado en políticas de xénero, que está colgado na página web do noso proxecto. Entón, máis mulleres en postos de traballo do sector enerxético, comunidades enerxéticas dirixidas por mulleres para empoderalas como produtoras e consumidoras de enerxía, algo que non está sendo doado de construir. Recentemente asistín a unha reunión, un seminario que organizou a Xunta de Galicia en Coruña sobre as comunidades enerxéticas. Vin que na mesa estaban sentados representantes da Consellería, da responsable e tal, e representantes da industria, de Repsol, de todas estas petroleras, e onde están as persoas? Onde están os cidadáns? Claro, isto non é
unha comunidade enerxética, a filosofía das comunidades enerxéticas deben de impulsarse a nivel municipal e facer participar as organizacións da sociedade civil, de xeito que sexan os cidadáns os que expresen as súas preferencias e tamén teñen un control da factura tamén da luz, porque senón, claro, todo está controlado desta industria e co visto e prace do goberno, claro, estas dinámicas é necesario poñelas de manifesto para que se saiba que existen aí e que é necesario cambialas. Bueno, neste primeiro cadro, que é unha primeira aproximación así ás relacións que atopamos cos datos, pois vemos como o estrés e o dano económico percibido reduce a satisfacción coa vida e aumenta a interacción das persoas a moverse, a implicarse. O liderazgo transformador da rexión, o crecemento da poboación e o PIB per cápita teñen asociacións tamén positivas, pero un defecto negativo sobre o estrés e o dano económico percibido. O índice de emprego asociado co PIB ten tamén unha asociación positiva coa satisfacción da vida e negativa coa intención a emigrar, mentras que a identidade de lugar e o arraigo ao lugar diminúen a intención de emigrar e o estrés. Estas relacións que temos analizado con modelos de regresión e modelos tamén estadísticos e estruturales, estamos todavía con eles, pero, tratamos de ver o impacto que ten na intención de relocalización, na intención de moverse, de emigrar, como se pode conter esa situación, como podemos ilustrar cos resultados deste proxecto as políticas que se desenvolvan nas distintas rexións. Eu penso que isto está tendo un impacto, a parte económica está sendo modelada polo grupo do Helmholtz Institute en Alemania, e tamén por outro grupo en Eslovaquia que colabora con esta parte económica de análise. E, se están producindo interesantes aproximacións ao apoio ás políticas de descarbonización. Pola parte da psicoloxía, fixemos fincapé na necesidade de considerar máis as persoas, os colectivos, as organizacións da sociedade civil e as mulleres nas dinámicas de estrategias de afrontamento que teñen que ilustrar agora as políticas de descarbonización. Todo isto, claro, desde o ascenso de Trump ao poder, en Estados Unidos está sendo ralentizado, os intereses das petroleras están tamén tratando de retrasar ao máximo, de tirar por terra un pouco todos os pasos que a Unión Europea estaba dando co apoio de todos estes informes, coa incorporación da visión cidadana e da visión estratégica baseada na maior participación das mulleres ou na maior consideración de dimensións subxectivas e persoais, que son tamén colectivas no ámbito da política. E, máis nada, os mensaxes clave que salen deste proxecto teñen que ver con que o éxito das políticas de transición enerxética depende da capacidade de transformación que teñan as distintas rexións. Non se pode legislar con mesma norma para todas, é necesario considerar as distintas particularidades en cada unha e é necesario tamén promover a diversidade industrial, non a excesiva dependencia dun único modelo como ocurría con España, que está cambiando todas estas dinámicas de dependencia enerxética para liderar todo o proceso de enerxías renovables e tal, e romper coa dependencia exterior, é dicir, diversificando non só a industria, sino promovendo empregos alternativos, promovendo formación específica en habilidades digitais. É un proceso de longa duración que require tamén cidadáns empoderados, co cal non é só formar para o emprego, é formar tamén para a cidadanía responsable, que é o que tratan de promover os modelos baseados na predición de comportamento ambiental que expuso a miña colega Cristina. O poder de adopción de decisións debe priorizar tamén unha perspectiva regional e local maior, e a protección ambiental e o desenvolvemento económico teñen que ir un pouco máis da man. Son dúas cuestións que moitas veces van separadas. Pasaba aquí con Ence en Pontevedra, donde os traballadores
os traballadores mantiñan unha opinión, mentras os ambientalistas mantiñan outra. Os ambientalistas pedían o peche, os traballadores pedían unha maior diversificación, unha maior seguridade, pero manter o que é lóxico, os postos de traballo. É dicir, priorizando diferentes cousas. En definitiva, unha maneira de aproximarnos a unha temática que non é doada, como é a transición cara a enerxía limpa, donde en principio un se pregunta, como é que podo aportar aquí como psicólogo, como sociólogo, como... pois son preguntas que ás veces nos facemos, pero que, as dinámicas de interacción interdisciplinar e transdisciplinar pois favorecen moito o traballo conxunto, o traballo transdisciplinar. Traballar con economistas nunca foi doado para nós, porque os economistas entenden por modelar algo que nos consideramos de unha maneira diferente. Se vas a falar cos modeladores de inteligencia artificial, tamén, nos modelar entendemos outra cousa. Entón, claro, para empezar, xa temos que diseñar un glosario de términos para entendernos entre nós. Pero hai esa vontade. Esa vontade existe, esa vontade de cooperación e de producir coñecemento diferente a cada unha disciplina, e innovar, en definitiva, que é tamén parte dos obxectivos xerais. Reitero as miñas grazas a Susana e ao Consello de Cultura Galega pola invitación. Espero que teña interés a charla e fagades preguntas. Moitas gracias. A verdade é que ao final, se nos quedamos con unha frase de hoxe de todas, é que cada solución ten que ser dada localmente, non? Creo que fomos repetindo en todas as charlas que se foron dando hoxe aquí. A min me parece interesantísimo a túa reflexión inicial, sobre todo o facer ver que cando hai un proxecto europeo vai salir de aí unhas ideas, unhos parámetros para tomar as seguintes decisións políticas. Eu creo que nunca debemos perder de vista eso, non? Eu tamén traballo moito por proxectos europeos e nunca hai que perder de vista cal é o objetivo final, non? En este caso, a min interésame moito, pois, estamos no Consello da Cultura de Galicia, o tema das pontes, que seguro que o traballache o viviche moi polo miúdo, porque supoño que houve que poñerse moitas veces nese territorio. A min hai dúas cousas que me chaman moita atención. Unha delas é, igual que nos referíamos a que cando vemos un monte queimado perdemos ese contorno, nas pontes pasa que perder esas chimeneas, non me salía a palabra. Perder esas chimeneas tamén vai facer esa nostalgia de paisaxe, non? É curioso como vivimos as dúas cuestións que son tan diverxentes e ao mesmo tempo perdemos ese paisaxe. E por outra cousa, esa a pregunta, eles sentíanse desasistidos, é dicir, sentíanse como solos nese proxecto, sentíanse mal acompañados, porque ao mellor moitas veces, aínda que sabemos que a transición enerxética debe ser xusta, eles sentíanse nun espacio non xusto. Atopamos diferentes posicionamentos, dependendo cando entrevistabas. Cando entrevistabas a organizacións da sociedade civil ou sindicatos formulaban plantexamentos moi diferentes que os que formulaban persoas máis perto do poder ou máis perto da industria. A industria tivemos que estimular tamén moito, porque desde Endesa tamén eran moi reacios a participar inicialmente, non querían amosar as súas ideas, mentras estamos falando dunha cuestión que é moi cambiante, cada vez, entón, ou se toman unha decisión, mañan toman outra, ou se pechamos, ahora pospoñemos o peche, ahora vamos a quitar as chimeneas, ahora vamos a deixalas, é dicir, todas esas cousas, dan lugar a resistencias que hai a falar do tema. Entón, claro, en outros procesos que desenvolveu o Ministerio, que do que falaba antes, pois, colleron xente un pouco máis homoxénea, que non digo que non sexa xente seria, traballadora, tal, pero a nos gusta precisamente coller un reflexo de toda a pluralidade, que que traballa e que desenvolve a súa actividade alrededor das pontas, alrededor da planta, a planta industrial. Entón, porque é importante, entón recollemos xente de opinións desde Ferrol hasta toda a comarca, incluso a proximidade de Lugo, que está perto das pontes. E claro, así ganamos en pluralidade e ganamos en representatividade tamén da nosa mostra.
que trataba de garantir, bueno, eso somos moi, os psicólogos somos moi quisquillosos, non, con esas cousas da representatividade mostral, para despois, bueno, pois que podamos realizar as nosas afirmacións, as nosas... Entón, bueno, claro que me atopei con opinións moi diferentes, non? Ás veces de desasistimento, esa foi máis expresada máis polo mundo sindical, non? Nos encontramos xente moi ben formada no ámbito sindical, moi ben formada sobre o significado que era esa industria, nos proporcionou información moi relevante. Evidentemente non toda favorable á empresa, non? Información crítica importante que foi discutida nos grupos de discusión con eles, e tamén cos representantes, porque en cada grupo de discusión tivemos un representante do Ministerio que coincidía que era un delegado aquí do goberno, unha persoa empleada na delegación de goberno, un representante local e un representante da comunidade autónoma que viña tamén en nome do conselleiro. Iso, bueno, pues a nos deu tamén certa representatividade institucional da sociedade civil, dos sindicatos, dos grupos ecologistas, tamén do ámbito da formación, porque consideramos que foi un ámbito moi relevante un área onde se vai a precisar reformar a xente, non? Introducir formación, digitalización do coñecemento, non? Hasta porque os empregos son diferentes, non? É necesario formarse aí. Pero, bueno, hubo moita crítica, incluso hubo elaboración de plans alternativos por parte do ámbito sindical para facer fronte ao peche da planta e seguir mantendo o nivel de poder adquisitivo e a capacidade de transformación do territorio para adaptarse ás novas exixencias climáticas, non? Baseadas nas políticas de descarbonización. Entón, bueno, pois... Non sei se iso contesta... Sí, a verdade é que supoño que sería moi diversente, dependendo de cada tipo de persoa, pois como se sentía. Non sei se temos algunha cuestión máis. Temos unha pregunta. Graciñas. É unha pregunta moi específica de algo que saiu na charla e quizáis se fiar moi aí polo miúdo, entón, se non ten senso a pregunta, tamén podesme dicir directamente, vea, mira, paso. Vale, entón, é que hubo algo que me chamou especialmente a atención. Creo que nun momento dado falaches de que a forte identidade territorial faiche máis resiliente e que queiras reinventarte. Ten toda a razón de ser, pero unha frase super profunda. Entendo, gustaríame saber como defines que é esa identidade territorial, porque entendo que non ten que ver co tipo de traballo, ten que ver con ter unha cultura propia. Que fai que teñas máis resiliencia? Defíneme esa identidade territorial. Bueno, sí, a nosa identidade territorial a medimos con escalas de avaliación da identidade e o apego das persoas ao territorio, non? No formato de cuestionarios son declaracións individuais de identificación co territorio, de identificación como galegos, de identificación como aspectos xente culturais, sociais, vinculada ás pontes, non? A súa industria, a súa cultura, a todos os beneficios que tamén que a planta proporcionou no seu momento a todos os veciños de As Pontes, non? Que lle deu estudios a 2 generacións, que lle costearon unha cantidade lle costearon hasta os estudios, non? Hasta os alquileres dos pisos en Santiago, aquí en Santiago. É dicir, moitas ventaxas, non? Para monitorizar a reacción cidadán diante da contaminación da planta. Non podemos esquecer que a planta de As Pontes era das máis contaminantes de Europa. Era, xunto coa de Meirama, que tamén pechou, pois as dúas industrias máis contaminantes de España. Razón pola que España non podía asinar o protocolo de Kioto. É dicir, para que vexades a dimensión de contaminación e a dimensión de poder adquisitivo que tiñan os cidadáns de As Pontes. Que iso, bueno, pues foi moi explotado políticamente, pero penso que desde a ciencia hai que sair desa dominación política, que
que non gustamos nada aos científicos, non? Cando exploramos as representacións sociais da xente, non? Sobre estas cuestións, como explicaba antes, cando inmediatamente de salir na prensa, o sea, que te chamen do ministerio para reñirte. Que fixeche? Ciencia. Si só dixemos cousas que son elementais, non? Entón, vamos, nin siquiera me tiven que disculpar, non? O que sí, a partir da hora, desde aquel momento, me están informando cos newsletters con todas as cousas que fan e tal, por se acaso a mí se me escapa algo do que está facendo o goberno, tal, que, bueno, que eu valoro tamén, é dicir, a ver, que eu fui un diputado do Partido Socialista que está gobernando, non? Este país. Entón, quero dicir, non estou nin distanciándome ni criticando a súa labor de goberno. De feito, participei na elaboración da Lei de Cambio Climático cando estaba Teresa Rivera ainda no Ministerio. Entón, quero dicir, nese sentido, quero ser responsable, non? Pero non podemos falsear, non? Cando falamos de investigación, penso que debemos de ser honestos nese sentido. Non sei se contesto a tua pregunta. Sí, está ben, graciñas. Como curiosidade, indicar tamén, para engadir algo sobre as pontes, que un pouco foi a razón pola que se fundou Meteo Galicia, porque comezou cunha tese de doutoramento na que había que modelizar cara onde ia esa pluma tan contaminante, que normalmente nas situacións máis contaminantes moitas veces encamiñábase cara a Inglaterra. Entón, cando se viu que se podía facer un modelado de alta resolución e trouxemos un modelo de Estados Unidos, bla, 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 pois dixemos, bueno, pois ampliamos e para toda Galicia e despois xa foi rodado. Pero, bueno, que o motivo principal foi xustamente as Pero pontes. a conexión da identidade coa resiliencia ten que ver co sentimento do territorio como propio, é dicir, é un sentimento de pertenza con a identidade, no? Sí, o que pasa é que quería como saber máis se era unha cuestión cultural, unha cuestión que englobaba tamén o traballo, sabes, quería como... xa sabes, os físicos somos moi de catalogar, en plan, caixinhas, somos moi dicotómicos, un cero, entón era como, en plan, cultura, traballo, tic, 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 sabes, pero bueno, está ben. Pero nos pasa o mesmo, que decir, a identidade é ese sentimento de pertenencia co significado que se atribuye, no? A esa pertenencia. E ese significado ten componentes afectivas, ten componentes cognitivas que fan que ao final te apegues ao territorio como algo teu, no? Antes falaba Cristina na súa exposición que cando algo consideras como teu ou proteses máis ou faz máis cousas por elo ou faz máis cousas coherentes ou consistentes con ese sentimento de propiedade. E a resiliencia pois é a capacidade tamén para afrontar riscos e problemas, no? Entón, con unha identidade forte, con algo que sintes como propio, pois tamén desenvolves estrategias de superación de problemas ou de facer frente a problemas con moita máis facilidade que se a identidade é máis baixa. Sí, estás motivado. Graciñas. Gracias. Temos unha pregunta máis ali ao fondo. Susana, te cambio de nombre. Nada, no hai problema, no hai problema. Lo siento mucho. No, me viene a la mente ahora el tema de las pontes, a la que mencionas, Pontenova también, ¿no? ¿Cómo conserva esas tres chimeneas que hay allí a Pontenova, ¿no? Y luego también el tema de la central nuclear de Almaraz, ¿no? En Badajoz, ¿no? Porque ahí también se tiene previsto cerrar, entonces tiene que afrontarse una transición energética, ¿no? De alguna manera, ¿no? Es complejo, ¿no? El tema, porque, claro, fundamentalmente es también un tema económico, ¿no? Aparte del apego, de las cuestiones sociológicas y psicológicas, ¿no? Porque la gente está en su entorno, en su ambiente, no tiene necesidad de salir de allí, entiende, es como Pontevedra, ¿no? Con su papelera, ¿no? Y la problemática, ¿no? Contradictorio, ¿no? Que los trabajadores prefieran conservar sus empleos a costa del medio ambiente, ¿no? ¿Cómo lo afrontáis esto? Bueno, claro, é que a cuestión de preservar as infraestructuras que son simbólicas teñen unha componente simbólica importante, ¿no? Que está vinculada co apego territorial, co
attachment, no? que din os británicos. Ese apego o que facilita os procesos tamén de identidade, no? Que fan que se non podes preservar unha identidade co territorio, tens que definir outra nova, que aglutine, que manteña cohesionada a ese grupo, cohesionada a esa poboación, que permita definir outros apegos, no? Colectivos consensuados e adheridos por todos. No? Porque senón, o que estáse fragmentando, no? Ese sentimento de pertenza, ese sentimento de propiedade, de lucha colectiva. Estou así un pouco pensando cando nos tratamos de escoller a resiliencia como un factor importante e relacionarlo coa identidade, nos chama a atención que as conductas os deseos colectivos de querer preservar a estrutura a chimenea, a industria ou algunha parte, no? Que rememore, no? Esa que construya esa memoria colectiva que contribuye a definir a identidade do lugar, a identidade territorial, que contribuye a reterritorializar, é dicir, volver a conectar a dimensión comunitaria co territorio. Todos esos símbolos, esos signos, no? Que forman a miña personalidade, a miña maneira de ver, a miña maneira de sentir e de experimentar que eu pertenzo a este lugar, porque crecín aquí, porque vin isto crecer, porque vin isto nun certo nivel de benestar. No? Eso é importante para a vida das persoas, no? Sentirse apegada. Necesitas de... Por eso ese análisis sociocultural, ¿no? Que incorporamos tamén ao traballo, ¿no? Para definir a perspectiva cultural, ¿no? Que está relacionada tamén coa perspectiva máis persoal e individual e cos procesos psicosociais de creación e generación de identidade, de apego, establecemento de vínculos. O sea, unha sociedade para vivir, desenvolver estrategias necesita crear vínculos, ¿no? Entre eles. Eses vínculos teñen as componentes subjetivas e obxectivas tamén, que son as estrategias económicas, ¿no? Que son das que se sirven as comunidades para poder acadar certo nivel de benestar. En definitiva, este traballo tiña por obxecto un pouco reflexionar sobre iso e abrir, ¿no? un novo camiño, ¿no? Para explorar, ¿no? Evidentemente, os cuestionarios, esa é unha autocrítica, no? Que fago eu, os cuestionarios, as entrevistas, no? Aportan unha porcentaxe moi pequena de como funciona o cerebro humano, no que os psicólogos, no? Pues estamos interesados, no? Incluso facendo este tipo de avaliacións. Seguimos querendo saber con que criterios os seres humanos actúan, sinten ou expresan as súas preocupacións, necesidades. Moitas gracias. Se non temos máis preguntas, vamos a facer un descansiño de 2 minutos e vamos á mesa redonda cos participantes e agardamos que tamén haxa algunhas preguntas. Vai ser unha mesa redonda un poquinho máis breve, pero porque a verdad que houve moito debate tamén en moito momento e tampouco hai que non se trata de medilo, así que vamos a unha mesa redonda un pouco máis breve, 2 minutiños e seguimos. Pois gracias, Susana. Xa quedou aquí, vale. Pois moi ben. Un baño. Ben. Non sei se aquí vai a... Tenía ganas de aproximarme a la sociedad.
Muchas gracias. Sí, muy amable. Gracias. Y perdón. ¿Cuántos seremos ahora? Aí falta un, aí poñeríamos un e xa está. Ah, vale. Entón eu sigo aquí, Pois entón me alegro de que me recoñeceras e de que... Porque se non, mira, aquela primeira promoción... Despois te quedaches como educadora social ou fixeches algunha outra cosa? Non, sí que empecé aquí a facer o segundo ciclo de pedagogía social. Pero a verdade é que teníamos unha dinámica tan distinta que me cheguei aquí ao día de escollín dúas asignaturas, aproveinas, non deixei a porta pechada. Que agora estaba acordando que vostede fora un tutor no traballo final que teníamos que facer no resto e nada me parecía claro se eu fixera unha enquisa cualitativa con satisfacción nos servizos sociais do meu concello aos usuarios da axuda do domicilio. Donde te tocara? E agora me acordo, sí. E fixera ali o traballo, estaba acordando agora. Eu uso que me romperan a mi cabeza que non quisa. Claro, foi andar, porque despois todos os niños de casa se foi a traballar aquí. Moi ben. Bueno, xa din a miña última clase agora no primeiro cuatrimestre, no segundo non teño docencia. Entón din a miña última clase estaba dando psicología social para educación social. Claro, porque eu tentaba abordar a primeira asignatura, porque a mí psicología social como tal dábano la ainda... Era psicología das organizacións, non? Exacto, algo así, porque social era unha Romero, pode ser? Sí, Romero. Porque estaba intentando recordar así os... Dos. No, pero como hay más sillas que... No, sí, falta Cristina. Falta Cristina, que está falando por teléfono ali. Bueno, prometo no hacer preguntas tan difíciles ahora. No, sí, estuvo muy bien. Sí, estuvo muy bien. A ver, lo de... Claro, claro. Y luego yo te diría... Eu vou comenzar lanzando así unha pregunta, será os ponentes, gracias de novo por estar sentados nesta mesa. A idea é que si no medio vos surxira calquera cuestión, por favor, sentidevos con ánimo de facer uso da palabra. Así que, bueno, a primeira pregunta, e moi relacionado co que falou Ricardo, creo que nesta mesa tuvemos un pouco de todo, dende unha perspectiva moito máis ligada á saúde, probablemente tamén unha perspectiva de datos, de mortandade, logo unha perspectiva moi psicolóxica, para acabar unha perspectiva que quizás iba máis a unha parte, a unha acción
política. Por iso, a pregunta que eu vos fago é no que vos contástedes, non de xeito global, sino gustaríame que vos enfocarades cada un no tema que fostedes tratando. Credes que a política acompaña suficientemente? Eu son das persoas que personalmente creo que podemos cambiar, que podemos preocuparnos de cousas, pero que o marco que nos acompañe ten que ser o axeitado. Credes que ese marco é o axeitado a día de hoxe ou que as persoas van por diante dese marco? É simplemente o que vos quero preguntar e cada un no seu campo. Se queres empezar, Bea, por orden de... Eu casi prefiro non empezar desta, porque eu creo que son como a que menos ten que ver coa política. Entón, No, pero bueno, quero dicir que vamos a ver, non é cuestión de que tú teñas que ver ou non, sino é cuestión de que como ves dentro do que tú falache, como ves ese acompañamento. Sí, a Non é ver, cuestión de falar de sí, política. centrado sobre todo no tema da biometeoroloxía, penso que a política está acompañando, pero que os que nos temos que poñer máis as pilas, quizáis, somos a parte máis científica, a parte máis o mellor que ten que aterrar esas cousas que están aínda no campo científico, pero con certas evidencias levalas e plasmalas en un formato de sistemas de avisos ou que sexa. Creo que a política acompaña, hai moitos movementos nos últimos 6 anos aproximadamente que tratan de que eso saia adiante, pero creo que está a pelota no noso tellado. Neste caso, a política sálvase e creo que está tratando de empurrarnos e acompañarnos. Por continuar con o calquera, que eu non dá o mismo, non quero dicir que se vos apetece que lancedes aí. Yo creo que en general la política va desfasado respecto a lo que es, por ejemplo, las ciencias. Porque en ciencias tenemos evidencias, tenemos ya soluciones de hace tiempo, no es algo que de repente está ahí, sino ya la evidencia, por ejemplo, científica del cambio climático no es algo que viene de hace pocos años. Entonces, es que el sistema político realmente es como, digamos, un tren a alta velocidad que para cambiarle de dirección tarda y necesita tiempo. ¿Qué se puede hacer? Sí, evidentemente. Política justamente es eso, para cambiar las cosas. El problema, creo, y eso es la complejidad que hay intereses cruzados. Y solucionarlo, eso es el reto es este. También lo que yo veo muchas veces es convencer a la gente que muchas de las cosas que podemos hacer para el cambio climático ya tienen beneficios ahora y beneficios para todos. Y que entonces una de las cosas que creo que muchas veces hace mal la política, y yo como soy de Alemania yo lo he vivido ahí, que se hace, por ejemplo, la transición ecológica sin tener en cuenta la gente realmente que está ahí, por ejemplo, que vive, por ejemplo, de las centrales térmicas, por ejemplo, y entonces cierras todas las minas y de repente están ahí y no saben qué hacer. Y las políticas saben que eso va a pasar, pero lo retrasan y de repente cierran. En lugar de decir que tenemos un plan, tenemos que cerrar, vale, tenemos que transformar toda esta gente, tenemos que formarles para que vuelvan a otros trabajos. Y claro, eso hay que hacer. Lo que pasa es que después vienen los problemas. De repente cierras y la gente, claro, se enfada. Sí, eu creo, por seguindo orden de intervención, Só un pequeno apuntamento do meu. No meu caso era moi sinxelo porque eu estaba restringida á biometeoroloxía, que como dixen era unha ciencia de moi recente creación, entón por iso ten moito que avanzar e consolidar antes de que a política, pero bueno, que estalle dando soporte máis do previsto para o pouco tempo que leva. Por iso é moi sinxela a miña resposta, porque é unha ciencia moi nova, punto. Claro, eu creo que aquí, cando falas de política, a que te estás referindo? Porque a resposta sinxela é dicir, non, a culpa é da política, que non fai, non? Pero a política facémola as persoas. E a política non a fan só os partidos políticos, é dicir, hai moitas formas de participación política, falar con políticos para
plantexarlle estas cousas é unha forma de acción política, os movimentos sociais é unha forma de acción política. Entonces, se a política está acompañando ou non, bueno, hai persoas que se dedican profesionalmente á política, que poden escoitar os científicos e acompañar os procesos de forma distinta. O dicía Ricardo, non? Que lle chamou o Ministerio. É dicir, si intentan ver que está pasando porque lles interesa a nivel de votos, non? Pero creo que tamén é moi sinxelo botarlle a culpa á política. Esa é unha forma de externalizar a culpa, facer unha atribución externa. Claro, pero como a atribución externa é dicir, bueno, é que a política non fai suficiente, os partidos políticos non fan suficiente, pero son persoas, quenes fan as políticas somos as persoas e podemos, en maior ou menor medida, implicarnos, non? E a política non se fai solo nos ministerios e nos grandes despachos, non? Sí, eu cando me refería a política referíme á normativa que moitas veces nos acompaña. Vale, Porque vale, as moitas normativas, veces, os regulamentos. Referíame máis ben a esa, non, porque a política é a que fai as leis, é a que fai a normativa, non? Como pasa ahora co tema dos usos das redes sociais. Temos un problema e estamos apurando a buscar unha solución, non? Entonces, bueno, un pouco que era o que plantexaba Dominic, non? Que moitas veces chegamos, tomamos decisións moi apurados porque nos vemos con pouco tempo e moitas veces, bueno, pues, ao mellor non é do mellor xeito posible. Ricardo, non sei se... Sí, hai un par de cousas que quería manifestar, é que, en primeiro lugar, estamos falando dunha ponte entre ciencia e política, non? Como os resultados científicos poden acabar convertidos en políticas públicas que beneficien a ciudadanía e que supoñan pues, a aplicación o resultado do investimento que fan os cidadáns a través dos impostos pagando a investigación e despois exercitando o seu dereito ao retorno desa investigación en forma de políticas que lles beneficien ou que melloren a calidade de vida. Iso por unha parte. Por outra, esa ponte está moi debilitada porque, por unha parte, as universidades teñen unha responsabilidade, non están formando os egresados para traballar con políticos ou traballar con xente que ten que tomar decisións no ámbito público. Entón, aí, é necesaria unha revisión curricular relevante e importante que permita formar aos investigadores non só para publicar nas mellores revistas, sino ademais para facer chegar eso fora, para como conectar, crear unha ponte coa política municipal ou coa política comunitaria ou europea, ou nacional. Pero, ahora, se observamos os políticos, eu vos digo porque estiven dentro, se observamos os políticos, moitas veces o seu comportamento obedece a un comportamento táctico, non? Porque, claro, eles teñen estrategias para tomar iniciativa, non tema, para non tomar a hora, para non dar pé a este grupo ou a este outro, é dicir, hai un montón de intereses que comentaba Dominic, non? Eses intereses, pois hai que lidiar con eles, non? Eu, cando cheguei ao Parlamento e quixen promover un borrador da lei ou de análise do primeiro borrador da lei de cambio climático, pois conversei con todos os grupos ecologistas de representantes e cando aquelo iba empezando a tomar un pouco de empoderamento por parte dos grupos, xa os políticos digo, non se pode avanzar máis aquí, que isto xa é decisión nosa, tal. É dicir, os políticos falan moito da participación da sociedade, pero ao final hai que dar participación real, non a dan. Porque, claro, cando comentaba esta anécdota da chamada do Ministerio, que quere dicir? Que se fixo entón para promover a participación? O que fan os concellos e moitos gobernos, é dicir, vamos a fomentar a participación. Entón, si, invitan a xente, a ciudadanía, a asociacións, a tal. Entón, quen toma as notas de todo iso? De todo o que se fala aí? Quen toma as notas? Unha empresa. Se contrata unha empresa que fai iso. Entón, a empresa, bueno, non digo que utilice métodos malos, non? Seguramente utilizará os métodos correctos, pero esa empresa que se contrata é unha empresa que vai a escribir o que lle diga o que lle está gobernando. É dicir, non hai un reflexo fiel, unha metodoloxía que independente e imparcial, que respete o que xurde de iso. Por exemplo, cando nos acudimos a Bruselas así, alguna que outra reunión onde discutimos sobre tópicos que lles interesa a Comisión, e nós empezamos a intentar meter un tópico relacionado co nosa investigación para tratar de ter un pouco de influencia. E, bueno, pues vas construindo o programa, vas construindo o informe, vas facendo aportacións. Eu, na miña experiencia, pude comprobar que os informes que se fan na Comisión así de temas de investigación son bastante participados, non? Por diferentes grupos de investigación de toda Europa.
organizacións tamén. Pero despois a comisión eu me fijei que tamén reserva algunha persona en cada grupo de discusión que vai moderando un poquinho por donde ten que ir o discurso, por donde non. Isto o fan aquí en España, o fan dunha maneira descarada, non? É dicir, contratas a empresa, mira, me faz un informe que ten que dicir isto, ten que dicir outro. É que iso hai que romper con iso. Unha cousiña. É que eu quería tamén romper unha lanza en favor do que se está facendo, aínda que sexa dende o Goberno Nacional, no senso de que eu sí que sinto, sí que albisco máis iniciativas que tratan de incorporar a cidadanía nesas políticas de xestión medioambiental. E un exemplo foi, por exemplo, a Asamblea Cidadana para o Clima, na que se convocou esa multitude de xente multidisciplinar para que chegasen a certos acordos que poderían terminar derivando en converterse en leis. A min chamáronme para asesorar científicamente algúns deses grupos. Pareceume unha iniciativa cando menos interesante e sí que se dotou de certo poder real a cidadanía. E como isa, eu albisco opcións interesantes, interlocucións moito máis abertas, posturas máis abertas, e eu as agradezo. Sí. Quero dicir, quero romper unha lanza a favor de que... Dominic, sí. Es que quería poner otro ejemplo que creo, no sé, supongo que algunos aquí también han participado o no, que fue, es que no me sale ahora mismo el nombre, pero el reciente plan de cambio climático que se... Sí. No es el plan, Enerxía e clima, sí. Bueno, sí. Estrategia de enerxía e clima. Non. Eu participei, pero non me lembro do nome. Es que ahora mismo ya no me sale exactamente la estrategia el título de que lleva. acción frente al cambio, estrategia de acción frente al cambio climático. Entonces, cuando se empezó esta llamada, sobre todo de participación de este ministerio, de este MITECO, que lo lideró, yo participé también activamente entre los grupos y algo que al ministerio llamó la atención fue el momento de que por parte de la ciencia, los científicos, que sobre todo era una fase donde los científicos estábamos participando, haciendo propuestas respecto a diferentes ejes que eran prioridad para la adaptación, para el cambio climático. Y la cuestión fue que fueron tantos científicos activos que decían, es que si tú llamas a los científicos que dadme algo para solucionar un problema, estamos ahí voluntariamente y da igual que lo que cueste y el tiempo que sea. Sí. Y eso realmente es un ejemplo que estamos ahí y que queremos ayudar. Pero claro, muchas veces los políticos ni siquiera se ponen ahí pero es que ha cambiado, ¿no? En este caso, por ejemplo, no había empresa ninguna, sino era justamente como ha cambiado estos años. Como hay una oficina científica también en el Congreso, que es un papel importante, y además en cada ministerio ahora mismo hay científicos sentados que están ahí y justamente son ellos que habían hecho el vínculo entre ministerios y nosotros como científicos y grupos. Exacto, eu tamén participei e é outro exemplo de como están mudando e eu atopo máis receptividade, máis ganas de traballar e máis ganas de incorporar todos os posibles axentes na xeración de políticas. Eu así, polo que contades, o que eu vexo é que hai tamén eu sempre pensei, e de feito a miña tese doutoral tamén foi por aí, sobre a transferencia de coñecemento, é dicir, como vamos a trasladar toda a parte científica, porque non é o mesmo que eu escriba un artigo científico e que de repente pois eu quera levar eso á sociedade. Claro, ese salto, credes que ainda hai un salto importante nesa transferencia de coñecemento, é dicir, debemos procurar máis esas vías, non só me refiro na parte a nivel político, é dicir, como decías, non? De que estamos aquí para axudar, pero hai que transformar eso en ideas e en propostas concretas para ámbitos concretos. Pero tamén na parte industrial moitas veces pasa, e pasa moitas veces que estamos formando persoal nas universidades que non están preparados para o propio mundo porque está moi cambiante. Entonces, credes que hai aí que moitas veces a culpa de que moitas veces non empurremos ou non vayamos na dirección axeitada, en esa sigue habendo un gap importante aí, un salto importante nesa transferencia de coñecemento? A ver, o decía Ricardo agora, non? Falta ter a competencia. Eu a sensación que a veces teño é que se nos pide que saibamos facer de todo.
E a todas bueno, e horas, non todo o tío. mundo pode facer todo. É dicir, hai científicos que son moi bons aterrizando datos, facendo visualización de datos e demais, e hai outros que teñen moi boas ideas, que son capaces de facer hipótesis, plantear como se chama as fronteiras de coñecemento, non? E ir un pouco máis alá. E despois hai personas que son moi boas tratando de trasladar eso a unha aplicación real. E despois hai xente que é moi boa comunicando e trasladando isto. Entonces, creo que ten que haber perfiles para todo, pero sí que coincido co que decía Ricardo antes, que sí que se deberían dar determinadas ferramentas ou estrategias ou coñecementos para saber como se debería facer de forma correcta. Entón, sí que é verdade que agora se está impulsando moito máis a divulgación, por exemplo, pero tamén hai que ter cuidado con como divulgamos e como trasladamos esa información, porque teño un compañeiro que sempre me dice o mismo: el camino al infierno está pavimentado de buenas intenciones. Entón, ti podes ter unha moi boa intención de facer algo moi ben, pero que a túa boa intención mete la zoca. Entón, creo que ten que haber perfiles específicos adaptados ao que se quere acadar, e creo que ten moito que ver con ter equipos xa non só transdisciplinares, sino distintos perfiles dentro dos equipos de traballo. Está moi ben ter unha persona completa, pero hai moi pouca xente que sea capaz de ser completa. Entón, equipos que combinen cualidades e capacidades. E eu creo que temos que ir nesa dirección. Non tratar de abarcalo todo, porque senón non chegamos ao final, querer abarcar moito, falo moito peor, non? Tampouco creo que sea necesario ser tan específicos que nos olvidemos do xenérico, pero eu creo que sí, que traballar en equipo e ter distintos perfiles no mesmo equipo que sean capaces de investigar ben, outros que sean capaces de recoller eso e trasladalo ben, outros que sean capaces de acercarse aos políticos e facer propostas, etc. E unha cousa relacionada co anterior, está moi ben estes procesos participativos, pero como se vai aterrizar eso despois? Porque senón tamén xeneras moita desafección. Porque se ti, por exemplo, Dominique ou Beatriz, que participastes nestes procesos, agora eso non o vedes reflexado en nada, cando haxa a próxima convocatoria non vades a ir. Entón, é moi importante como se xestiona agora esa información que ti recolliche, porque non se trata só de falar ca xente para decirles moi ben, gracias por darme a tua opinión. Non, é que a xente ten que percibir que o que elas aportaron ten algún tipo de reflexo, non? E iso creo que tamén o teñen que cuidar. É dicir, entón, pode haber unha moi boa intención que mal executada teña consecuencias no longo prazo e que desmobilicen e que frustren a comunidade científica. Evidentemente, concordo plenamente contigo do tema de que ten que haber un reflexo do traballo, non pode ser que se chame a persoas para aportar e despois que ese traballo non o vexas. Para min o problema é que ese traballo, hasta que se ve, tamén pasa tempo, non? Porque a inmediatez, eu non sei que pensades vos, e tamén me gustaría saber moito a vosa opinión. A min pareceme que é todo tan urxente, tan inmediato, que me parece increíble que neste momento no que estamos, por exemplo, teñamos oposición á transición ecolóxica moitas veces, non? Pareceme impresionante que teñamos sendo o problema tan urxente, pareceme que moitas veces as solucións van tarde pola propia xestión da propia solución, e despois tamén nos encontramos con que temos persoas oponentes. Eu levo moitos anos divulgando o cambio climático, e se me din cando empecé que iba ter oposición porque sí, ao avance da transición ecolóxica, diría que non estou neste mundo. O sea, me dirían, non, digo, eso é imposible, non? E estamos encontrando todo ese, por unha parte, un lento avance, e por outra parte, tamén esas cousas que nos vemos de frente, que nos encontramos de frente, que dicimos, pero se o máis urxente ahora mismo é isto, que temos unha urxencia. Somos capaces de ver esa ausencia? Por que temos ese enfrontamento tan radical moitas veces diante? Cal é a vosa opinión sobre este tema que eu sei que é amplo e... Bueno, eu penso que os políticos tamén teñen unha parte de responsabilidade aquí, porque un político vai, antes de falar cun científico, vai a importar un modelo de outra parte do país ou de outro país. É dicir, os políticos prefiren importar, non? Como cando se importou aquí os paseos marítimos, non? Os paseos marítimos mediterráneos, non digo, non? Que aquí, non pintaban moito, non? Na costa galega, pero un momento nos anos 80 en que se encheu todo isto, todo eran proxectos de paseos marítimos, non? A xente non se daba conta que había sitios onde non se podían construir, porque eran sitios con moito vento, a xente non paseaba por ali, non? Ou agora o levo mal, que tamén pasa.
pasa. Ou agora... O levo mal cando... Claro. Entón, claro, isto de importar, o sea, temos que cambiar un pouco tamén esa cultura, ¿no? de importar todo o que nos parece bonito cando vamos por aí, porque probablemente é moi bonito por aí, pero non aquí, ¿no? Entón hai que identificar un pouco o que son as raíces culturais aquí e como chegar ás dinámicas locais, ¿no? Donde se deciden e se toman decisións relacionadas con eso. Nos, como tivemos un proxecto de innovación social transformadora, ¿no? Pois traballamos moito con unhas 24 organizacións así internacionais que a súa vez agrupaban outras organizacións locais para como construir coa cidadanía, ¿no? Isto era moi importante desde o punto de vista da transferencia, porque nos enseñou a aprender como traballan as organizacións a nivel local e como son capaces de innovar e cambiar, ¿no? Dinámicas difíciles de cambiar, relacionadas co clima, pero tamén relacionadas coa economía ou con formas alternativas, ¿no? de afrontar modelos que non sexan ese modelo orientado ao consumo, ¿no? que é o modelo capitalista que vai arrasando por todos os sitios onde pasa, ¿no? E que plantea esa cuestión do crecemento, ¿no? Con produción sustentable ou sin parar, ou o crecemento sostenido, ¿no? Relacionado coas necesidades da comunidade, ¿no? Se non hai necesidades, non hai por que crecer, ¿no? Ou se estas necesidades son cativas, pues vamos a un crecemento lento e responsable. Entón, claro, estas cousas, permiten aprender moito, innovar socialmente, con economías alternativas, con contactos estables con as organizacións da sociedade, pois son moi importantes para cambiar as dinámicas. E estas organizacións deben formar parte tamén de grupos de traballo con xente que adopta, con administradores públicos ou políticos. Moitas veces tamén se traballa mellor con xente que ocupa niveles de administración, sin ser de decisión política, pero que son respetados, non, na administración, cando eles din, non, isto non se pode facer, porque isto vai a producir isto vai a producir outro. Ou moitas veces niveles de asesoramento político, como no caso de teu, que describías agora, que eres unha científica, asesoras nun planteamento político, claro, o teu criterio é un criterio científico, non é un criterio que estás facendo aí a pelota ao político para que che dé algo, non? O sea, ti estás no teu papel e o político está no seu. É dicir, este papel a veces o cumplimos nós, outras veces o cumplen administradores ou persoas da administración, técnicos, que son xente que ten moito coñecemento, pero ese coñecemento a veces hai que sacalo dos laboratorios, porque o coñecemento está moitas veces na sociedade, nas organizacións da sociedade civil, traballar con eles, escoitar, ver o que fan, ver como unha sociedade cambia, con dinámicas. Porque mirade que cando nos observamos que cando a guerra en Ucrania a xente fuxía cara a Polonia e cara a Alemania, e moitos outros países, entón os políticos, o sea, toda a súa preocupación é levantar muros, frear as mareas de xente, é dicir, como canalizar, como mandar para fora, como... É dicir, e a xente común, as organizacións da sociedade civil, que é o que fan? Prestar apoio. Entón, se instalaban se lembrades, se instalaban nas estacións de ferrocarril, ali montaban as tendas de campaña e tal. Bueno, pois ali estaban as organizacións para darles información, apoio para o emprego, apoio sanitario, como sacar o pasaporte. É dicir, os seres humanos, a primeira tendencia que temos é axudar. Entón, agora, como podemos conxugar esa tendencia que temos os seres humanos de axudar a outro cando vemos a necesidade coas tendencias dos gobernos, que é a levantar muros, por aquí non pasan máis que 1000, por aquí non pasan máis que 300, é dicir, todos son limitacións e moitas veces limitacións inhumanas, porque estamos falando de xente que se está movendo, fuxindo da guerra, con toda a desgracia que trae iso, e con todo o que acabamos de ver en Gaza agora, cos ataques de Israel e dos Estados Unidos por detrás, para crear aí un resort que a veces é perverso eso, non? Vamos, que nos estamos desviando un pouco da temática da mesa redonda. Por centrar un pouco o tema de novo, sobre o tema da transición, destos cambios que temos que dar, enfocados un pouco máis tamén na saúde, tanto na psicolóxica como na tal.
Como vedes este enfrontamento que hai unha parte da sociedade a ese cambio? A que responde? Sobre todo máis desde un punto igual de vista psicolóxico, a mellor. A ver, o ser humano naturalmente resiste o cambio. Non nos gusta cambiar. Cando estamos afeitos a facer un hábito, cambiar un hábito é moi difícil. Entonces, non nos gusta que nos saquen da zona de control. E cando ves esa forma de vida amenazada, respondes á defensiva. Vale, entonces, tal e como ti plantexas, de que che costa moito entender como é posible que sabendo que hai, que pode haber Claro, porque temos unha urxencia, non? Claro, pero parte da premisa da psicología social de que a realidade non é obxectiva. A realidade construíse. E ti pensas que estamos vendo todos a mesma realidade que ves ti. E non todos vemos a mesma realidade, porque a túa preocupación che interesa a ti pola túa deformación profesional, polos teus intereses. Entón, toda a información que buscas está relacionada con eso. Pero eu teño outra forma de ver a realidade. Eu estou preocupada por outras cousas e busco información sobre esas outras cousas. Entón, chocamos, porque o que a ti te importa non é o que a mí me importa. E encima non encontramos puntos de acordo porque a mí me fago moito máis intolerante porque non entendo como é posible que vendo isto ti non actúes igual, pero que non estamos vendo o mismo. Porque a túa experiencia pasada, ti preguntas de alguén de Ucrania que tivo que escapar da guerra, canto lle preocupa o cambio climático? E dirás, e ti vas de dicir que é unha emerxencia fundamental, e dirás, sí, pero eu teño que darlle de comer aos meus fillos. Claro, que as nosas urxencias non son necesariamente compartidas, non? Entonces, de algún xeito, as persoas que vivimos con, digamos, con cuestións máis resoltas son os as que nos permitimos enfocarnos neso. Ese podería ser Igual tampouco, porque, bueno, igual non convén sacalo aquí, pero o tema de debate estes 3 últimos días nos medios de comunicación foron os Terian. Xa. Entón, cando temos todas as necesidades resoltas, creamos novas necesidades tamén, non? Sí. Entón, creo que pasa por non invalidar as preocupacións dos demais e non asumir que o noso discurso é o bo, esa autoridade moral que temos a veces. O decía ahora Ricardo, non? Que podemos aprender moito da sociedade civil e demais. A veces nos acontece que, como nos queremos en posesión da verdade, intentamos impoñerlle aos demais. E ao mellor vamos dicindo cousas que a xente xa utilizaba. Por exemplo, todo o tema do compostaxe. E vamos ali, no, porque tes aquí o contenedor da compostaxe e tal. E eu falaba con miña abuela e miña abuela, pois o que vamos facendo aquí toda a vida. Que me ves aquí a contar ti? Si isto levámoslo facendo toda a vida, non? E con esa idea de, no, porque tes que facer, porque se demostrou que non sei que, como, pero isto non xa o sabíamos facer. Non, entón, a veces creo que ese tipo de paternalismos tampouco son positivos, non? Entón, aí que hai varias cousas que entroncan, hai que saber como trasladar a información. E volvendo co tema das normativas, se se fai suficiente, as normativas responden a necesidades. O ideal sería que foran por diante, pero as normativas fanse cando existe unha necesidade, cando non hai esa necesidade sobre a mesa, non hai necesidade de regular. Por que temos que facer agora un regulamento sobre acceso ás redes sociais? Porque saltaron as redes sociais sin ningún tipo de regulamento e o uso sin control pois ten unhas consecuencias que estamos vendo que son moi negativas. Ou vamos a ver que a inteligencia artificial non temos ningún tipo de regulamento, isto vai ter consecuencias. Pero como anticipas? Sería o ideal, pero non podes ir sempre por diante. O regulamento ten que ir respondendo, na medida das súas posibilidades, as necesidades que vai tendo a poboación, non? Non sei se me desviei eu tamén, pero bueno. Bueno, é que o tema é moi amplo. A min gustaríame ahora enfocarme máis no tema da saúde, para Dominique e para Bea. Se tuverades que en Galicia, porque estamos no Consello da Cultura e por vendo un pouco o foco en Galicia, en canto á saúde, decir, hai algo urxente que non está feito e que é urxentísimo facer, é dicir, en tema pois, do que estuvemos vendo, non? De se cadra de avisos á poboación ou hai algo que vos vexades que digades este é o seguinte paso que debemos facer. Porque se algo tamén estamos aquí para contribuir, non? E para dar ideas. Entonces, un pouco que seguinte paso se vos parece o máis esencial ahora en Galicia. Dominique, dalle. A ver, bueno, puedo adelantar ya algo porque en una semana se va a publicar un comentario que hicimos ahora mismo, se va a publicar en Nature Climate Change y se trata sobre los refugios climáticos. Entonces,
Ese comentario lo hicimos en positivo, sobre todo respecto a España, porque España es pionero en las redes de refugios climáticos. El origen de este comentario fue una conversación que tuve yo con Javier Martinui, de uno de los digamos, pops de la climatología española, donde vimos que hay un problema, porque se está empezando a crear redes en todas partes, también en Galicia, pero también de forma más ad hoc, sin pensar muy bien por qué, con qué objetivo y en qué forma. Pero la cuestión es que fue a raíz de, por ejemplo, en Barcelona, donde tienen un número enorme de casi 400 refugios climáticos, externos e internos. ¿Qué pasa? Que hay, por ejemplo, ciertos refugios climáticos que llaman refugios climáticos en el exterior, donde en muchos momentos de temperaturas extremas no se puede garantizar realmente el confort. O sea que no podemos pretender solamente porque hay una sombra y porque la temperatura de aire, porque muchas veces ponen el suelo, el suelo es más bajo, pero el problema es el aire se mueve, no es una cosa ahí como algo estanco que no se comunica con otras zonas cercanas. Entonces la cuestión es que aunque la temperatura baja de 35 a 30 grados son muchos grados, no es confort. Entonces, hay un problema. Entonces, incluso el ayuntamiento lo vio y está empezando a corregir. ¿Qué necesitas ahí? Pues monitorización. Necesitas saber cuándo puedes decir, como un semáforo, si está verde, puedes ir y no hay problema. Pero cuando no, tienes que avisar que no puedes, debes de estar ahí. Pero después vienen las otras cuestiones más sociales, de gobernanza. Digamos, en el comentario también justamente vamos de la perspectiva clima, de la perspectiva social, salud, y después la gobernanza, que es la otra. Horarios. Por ejemplo, lo que a mí me afecta sobre todo en todos mis estudios que hago sobre el calor nocturno. Muchos de esos refugios no están en los interiores, no están abiertos por la noche. Y hay muchísima gente que tiene problemas. ¿Cómo descansa? O sea que ahí empezamos y podemos... Para ti sería unha cuestión abordar os refugios climáticos, é dicir, abordalos pero con sentido, non en plan vamos a poñer sería abordalos con monitorización, é dicir, donde fan falta, como son. Y sobre todo con técnicos, con científicos que saben del tema, no solamente, buscamos unos sitios y a lo mejor tiene un índice de vegetación bajo, muy bueno y ahí está. No, así no se puede hacer. Y claro, es que también son espacios incluso culturales y va más allá de lo que es el refugio climático. Y además hay un problema porque aquí solamente se entiende como refugio realmente ante calor extremo. Pero es que estamos en cambio climático hay más riesgos. ¿Qué pasa con precipitaciones extremas? Y si yo estoy en una casa que yo puedo estar en peligro por inundaciones, entonces ¿dónde me puedo refugiar? Y realmente eso es el sitio más amplio donde deberíamos ir realmente. Vale, pues yo hablaría de como inmediato, aunque bueno, a mí mi mente siempre se me va al medio y a largo plazo, pero como inmediato me gustaría más campañas de concienciación a todos los niveles, pero sobre todo a nivel sociedad, población de Galicia, de que sea consciente de los problemas que supone el calor y de que hay que empezar a tomar medidas en serio. A veces Galicia se considera como el refugio climático del resto de España y aquí las olas de calor también tienen afectación. Evidentemente, para alguien que viene de Sevilla, los 40 grados de Ourense, bueno, sí, le afectan, pero no tanto, le va a afectar más el de Ourense, porque Ourense al final, bueno, quizás no es la mejor comparación, pero los 30 de Coruña para alguien de Sevilla no es importante, pero para el de Coruña sí, y entonces está cundiendo como el concepto de, en Galicia no pasa nada, porque aquí tampoco hace tanto calor. Bueno, pues para el coruñés también va a sentir y no estamos tan preparados porque no estamos asumiendo esa concienciación.
También me gustaría también concienciación en la gestión de recursos hídricos, porque parece que como aquí llueve mucho podemos usar todo el agua que queremos y no es así. Yo toda mi vida he vivido en un pueblo en el que en verano no llegaba el agua para todos, estoy hablando de un pueblo del interior de la provincia de Ourense, y eso pasa en Galicia también, que parece que no pasa nunca, y con el cambio climático vamos a tener más problemas con la gestión de recursos hídricos, entonces hace falta ya un movimiento cultural de vamos a optimizar los recursos también en Galicia. Y también me gustaría que hubiera espacios que fomentasen la interacción, la comunicación y tal entre el personal sanitario, gente sanitaria y a lo mejor pues meteorólogos, biometeorólogos, y para poder establecer sinergias y trabajar juntos y a lo mejor así avanzamos más rápido. Eso así en el corto plazo. Bueno, pues non sei se queredes engadir algo máis respecto desto, Cristina, ou... Yo añadiría una cosa también que me parece de una urgencia inmediata. Hasta ahora, la opinión pública, como se define por los medios de comunicación, ha estado dominada masculinamente, ¿no? Es decir, si tú haces un estudio como yo hago cada año con mis estudiantes de diferentes medios de comunicación, ¿quién escribe la opinión de este país, ¿no? Y ves que el 80% son hombres. Las mujeres tienen poco que decir sobre, no digo sobre cambio climático, sobre cualquier cosa. Hacer la prueba. Mirad los periódicos del día de hoy y mirad cuántos escriben opinión, hombres o mujeres, cuántos invitan. Entonces, ¿por qué no priorizar el discurso femenino, ¿no?, en la acción climática? Porque el discurso masculino está orientado mucho más al beneficio climático, al beneficio económico, priorizando el beneficio sobre el clima. Sin embargo, la mujer ha aportado, y hay muchos defensores de una relevancia social, ¿no?, en el tema del clima y de una presencia, ¿no?, en muchos ámbitos mucho mayor que la del hombre. Entonces, ¿por qué esto no se refleja en la opinión pública? ¿Por qué no se trata de cambiar, ¿no?, a la sociedad en la manera de concienciar que comentabas ahora, ¿no?, con más incorporación de mujeres a la opinión, ¿no? Yo estoy seguro que la mujer tiene más que decir, ¿no?, que lo que sale estoy hablando de diarios conservadores y de diarios progresistas, ¿no?, entre comillas, así, a veces los progresistas, porque tú miras El País, miras El Mundo, miras el ABC, o miras, no sé, cualquier otro, La Vanguardia, tal. Todos pecan de lo mismo, 80%. Haced la prueba hoy, no tenéis más que mirarlo en el móvil. Opinión La Vanguardia, opinión El País, opinión El Mundo. Cuentas y no te sale. Bueno, solo por un apunte, que estou de acordo co que dice Ricardo, pero máis que non escriba un home ou muller que sea discurso feminista, é dicir, pero ten moito máis poder se un home ten ese discurso, porque haberá lectores de El Mundo e La Razón que digan, me va a decir a mí unha mujer lo que tengo que hacer. Pero se dice outro home que a fórmula é esta outra, igual cala mellor o mensaje. Entón, Sí, bueno. pasa que aí se entramos... É outro debate, é outro debate. Sí, sí, que... Especificamente sobre clima. Que aí se entramos noutra cuestión que é a parte do feminismo e da representación que ten neste ámbito do cambio climático o feminismo, que desde logo creo que tamén é un gran impulsor, non, neste. Non sei se temos algunha cuestión ou algunha... Podes achegar o micro, por favor? Esta, mira. Non vou falar máis. No, tranquila. A mí me gustaría decir de entrada que eu viñen aquí a facer un exercicio de autocomplacencia, porque os escoito falar e me parece que veño a reafirmarme en mí mesma. Pero aquí estamos catro personas, é dicir, somos 4 pelagatos. Entonces, a primeira pregunta que fixo a señora Aballo en relación con realmente os políticos están apoyándonos en esta tarefa. En ese sentido, bueno, eu me formei en aquela frase da Organización Mundial da Saúde que era pensar globalmente e actuar localmente, e eu vexo que os políticos teñen esencialmente unha falta moi grande de formación. E me estou referindo, por exemplo, como dicía este señor, a construcións dos paseos marítimos. Madre mía. Que si antes
de poñerse en marcha para facer un paseo marítimo en Villa García, pensaran na cantidad de cursos que estaban obstruindo e as inundacións que se iban a producir despois, pois claro, non o farían. Eu vexo que a nivel político e a nivel tamén periodístico, persoas moi formadas en latín e moi formadas en dereito internacional, pero desde o punto de vista técnico e científico, un analfabetismo moi grande. E entonces é responsabilidade vosa, pois, facer chegar esa información a esa clase política de unha forma máis efectiva, non? Máis efectiva, porque eles son os que realmente despois toman as decisións, e a veces son decisións que son irreversibles e que había que pensalo con máis detenimiento, ou non? Podo, moi rapidamente, perdón, porque estou falando moito, pero que, a ver, o que comentaba antes Dominic, tes razón en que hai que profesionalizarse. Eu noto a profesionalización cada vez máis no noso ministerio e, aparte, iniciativas que van nesa liña. Falábamos antes da ONAC, que é unha institución que axudou a que todos os ministerios teñan, dende hai un ano e medio, asesores científicos asociados. Ademais, penso que queren ampliar, e xa non van ter só un, senón 3 asociados por ministerio, que axudan a entender a complexidade, que todas as semanas reúnense para especificar os temas de interese, pero eu noto a profesionalización, alo menos a nivel ministerio, a nivel ministras, coas que eu tratei, de verdade que sí que saben do que falan e moito. Teresa Rivera non lle tes que dicir o que ten que dicir porque xa o sabe ela. Xa, pero eu te falo a nivel local. E a nivel, por exemplo, de educación. Desapareceron nos 3 últimos anos todas as materias relacionadas bueno, xa non te digo co cambio climático, con todo o que sea medio ambiente. Desapareceu. Xa non existen. O sea, na enseñanza secundaria non existen asignaturas como había antes, asignaturas optativas en relación co medio ambiente. Non existe. E en bachillerato, antes existía unha asignatura de Ciencias da Terra. Bueno, antes había ciencias relacionadas coa saúde e todo eso desapareceu. Hoxe xa o que pretenden é que nadie sepa nada do asunto para que podamos manejar sin que protesten. Bueno, desde logo, a visión de unha profesora é moi amplia e aparte con experiencia de anos. Eu estou de acordo, moitas veces pasa no local, pero tamén hai que pensar moitas veces no local, e non é por facer unha defensa nem moitas veces, pero cando estamos falando o exemplo dos paseos marítimos, pero en local moitas veces hai concellos máis pequenos que ao final que no mellor chega a ser alcalde, o mellor non ten unha formación moi específica ou tal. A cuestión tamén pasaría por preguntarse que é preciso ser para ser alcalde, non? Entonces, a cuestión creo que non é máis ben que é esa persoa, sino que persoas o están acompañando, non? Porque eu non creo que xa que saber de todo para ser alcalde. Eso creo que, ademais, creo que é un erro, non? É un erro, non pode... Eso é un erro. Sí, exacto, estou de acordo, e concordo que hai que ter máis, cada vez somos máis formados, pero hai errores do pasado que seguimos arrastrando, por suposto vamos a seguir arrastrando o tempo, porque as decisións tardan tempo. Non sei se ten alguén máis que decir con respecto a isto. Sí, porque xa vamos, se tedes algunha outra... Sí? Nada, solamente... Perdón, espera polo micro, porque así... Se me oye bien. No, pero é pola grabación, porque está sendo grabado. Me viene a la mente un libro que estoy leyendo que es de Murray Bookchin, que habla sobre las asambleas ciudadanas, pero más centrado en el municipio, el municipalismo libertario. Es muy interesante y entonces aborda prácticamente los temas sociales, económicos y los temas medioambientales, ¿no? Desde la perspectiva del municipio, de los pequeños grupos y de esa confederación posterior de esos municipios, ¿no? Es curioso. Es curioso también el hecho de que
es como un greenwashing, ¿no? El tema de los científicos con la administración, con la política, ¿no? Por una parte, sí, vamos a incorporar científicos como asesores y por otra parte, mira, pasamos totalmente de lo que decís. ¿No? Cuando hablamos de medio ambiente y de cambio climático, de colapso climático, bueno, sí, no es para tanto. Pero, por otra parte, bueno, vamos a tenerlos cerca para que parezca que nos preocupamos por el tema, ¿no? Y parece un tema secular el de la ciencia en España, ¿no? Moitas veces... Que sempre ha estado denostada, ¿no? A pesar de que, sí, los currículums de la enseñanza sí hacen mucho hincapié en que se estudien ciencias, más que ciencias físicas, matemáticas, economía, más que ciencias sociales, ¿no? Por la importancia que tienen para el mercado de trabajo y estas cosas, y luego resulta que está marginada, ¿no? Sí, pero bueno, eu creo que isto xa se escapa un pouco do ámbito agradezco a túa, pero creo que se escapa un pouco do ámbito porque esa é a cuestión de como está o sistema científico en o noso país, que eso xa daría para outro debate. O que pasa é que temos que concluir. Una cosilla nada más. Me resulta un poco... Yo no sé si no habéis podido conseguir en un tema como este de salud y medio ambiente la participación de médicos, del colectivo médico. Foron invitados colectivos médicos, sí. Parece que ¿no? Da la sensación de que no tengan nada que ver con la salud. Vai quedar grabado e vai poder, e agardamos darlle máis difusión tamén. Por iso era unha petición, o de máis espacios compartidos con médicos. Estamos hablando de la atención primaria y medio ambiente y la salud de las personas, entonces la atención primaria que comentabais al principio, la metodología, todo eso está ahí. Ok, gracias. Pois non me queda máis que dar as gracias aos ponentes que estuvestes hoxe aquí, polo voso tempo, polo voso esforzo, por esas asendas apretadísimas e por facervos coincidir a todos nun mesmo día, que moitas veces non é nada fácil. Agradecer ao persoal do Consello polo seu excelentísimo traballo e a verdade a profesionalización impresionante, un luxo poder estar aquí moderando isto e a presenza de todos vos, tanto os que estivestedes aquí como os que virtualmente nos estades vendo en directo e os que nos poidades ver nun futuro. Agardamos que poidera ser de utilidade, poidera esta xornada ampliar ese coñecemento na saúde nun clima que cambia. Graciñas.